Bueno, moi ben. Boa tarde a todos, todas. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de setembro. Está a corporación en pleno, é dicir que non falta ninguén. Así que damos comezo. Boa tarde a todos e ao público que nos estea vendo tamén. Moi boas tardes, secretaria, tes a palabra. Buenas tardes. Punto número 1 del orden del día, asunto 4782, Secretaría, aprobación das actas das sesión anteriores correspondentes á sesión ordinaria do mes de xullo e a sesión extraordinaria realizada o día 25 de agosto de 2020. Ben, hai algo sobre a acta que queira intervir sobre a acta, que levanta a man, e se non pasamos ao seguinte. Bueno, non hai ninguna petición de palabra, así que das aprobada a acta. Punto siguiente. Muy bien. Asunto 4783, expediente 537-2017, ratificación do acordo 18.629 da Xunta de Goberno Local, contratación expediente 537-2017, aprobación prórroga contrato arrendamento de local propiedade municipal destinado a quiosco bar na Seca. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o día 16 de setembro de 2020. Presidente, doy lectura extractada de acordo con el artículo 93 del ROF. Pois ben, non subsitándose debate ninguna, a Comisión Informativa, por unanimidade dos asistentes, física e telemáticamente, dictamina favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a ratificación do devandito acordo 18.629 da Xunta de Goberno Local de 1 de setembro de 2020. Ben, se o presidente da Comisión de Facenda quere aclarar o tema, pois abrimos turno. Sí, se trata de prorrogar durante un ano pois o arrendamento do local que hai na Seca de quiosco. É un procedimento rutinario que todos os anos hai que realizar, se fixo hai uns meses do de Lourido e agora corresponde ao da Seca, non ten máis. Gracias, Xulio. Se algún portavoz quere intervir, que pidan a palabra. Se non entendémolo para aprobado por a corporación, pasamos ao seguinte. Paula, apróbase por unanimidade e pasamos ao seguinte punto. Muy bien. Punto número 3 da orde do día, asunto 4784, expediente 2195-2020, Plan Anual de Control Financeiro 2020-2021. Asunto sometido a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas, no que se adopta o seguinte ditame, do que se dá lectura extractada de conformidade co artigo 93 do ROF. A Comisión Informativa, por unanimidade dos asistentes, física e telemáticamente, dá por realizado o trámite para os efectos de que o expediente sexa incluído na orde do día da vindeira sesión plenaria. Concelleiro de Facenda, si unha aclaración. Sí, se trata de dar de conta dun novo carga que nos impón o Ministerio, que é dar conta do traballo de fiscalización que fai a interventora municipal sobre o gasto fundamentalmente do que é a corporación. Aí se define todo o traballo que foi facendo no último ano e os sistemas que ten de control e que corresponden de acordo coa lei, dar conta deste asunto. Se algún portavoz dos grupos quere declarar algo, se non pasamos ao seguinte. En dar conta, boas tardes. Sí, hola, boas tardes. claro. En dar conta, nos apoiamos totalmente estas medidas, xa que é a única opción de viabilidade económica que para o noso concello. E o que sí, simplemente decir que esperamos que os tres partidos que forman o equipo de goberno, tanto BNG como PSOE como Avante Pollo, cumpran escrupulosamente, de xeito moi estricto, as ordes
que está facendo o Ministerio e todas as recomendacións e todas as directrices que desde os servizos municipais de intervención están a facer, porque é o que ten que facer pollo para poder seguir sendo viable desde o punto de vista económico. Moitas grazas, alcalde. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, Sí, Xulio. vamos a ver, o informe non ten nada que ver coa habilidade económica, ten que ver co traballo que fai a interventora de control do gasto, nada máis. O Concello de Pollo é viable económicamente sin ningún tipo de dudas ao respecto. Ben, se hai alguna intervención, senón pasamos ao seguinte. Estamos de acordo, por unanimidade da corporación, pasamos ao seguinte. Punto número 4 da orde do día, asunto 4785, expediente 2327-2020, modificación de crédito 28-2020, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Asunto e expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas, no que se adoptou ditame, o seguinte ditame do que se dá lectura extractada. Rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria dos membros presentes física e telemáticamente por 6 votos a favor e 5 abstencións ditamina favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola Intervención Municipal con relación á modificación orzamentaria número 28-2020 con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 76, emitida por importe de 33.563,73 euros, que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Segundo, proceder a aprobar a modificación orzamentaria número 28-2020 mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. O importe da modificación ascende a 45.563,73. Terceiro, eliminar para este exercicio 2020 do anexo de subvencións nominativas aprobado para o presente exercicio a relación de subvencións nominativas segundo o contido da proposta do Concelleiro Delegado de Festexos, onde se expón a non celebración das festas e eventos que motivan a concesión das axudas. A relación de subvencións son a Festa Patronal de Samieira, Festa Patronal da Merced, Festa da Renda en Xubiño, por un total de 7.500 euros. Cuarto, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria, tal como se establece na legislación aplicable e con relación á modificación do anexo de subvencións nominativas, proceder aos trámites de publicidade previstos para a aprobación do orzamento nos artigos 168 e seguintes do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Gracias, presidente. Abrimos turno de intervención. O presidente da comisión. Sí, bueno, se trata dunha modificación de crédito. En este caso é un suplemento de crédito. Temos a continuación despois un crédito extraordinario. Debido ao COVID, pois determinadas subvencións, tanto nominativas como por concurrencia competitiva, non se puderon, digamos que, asignar porque non se levaron a cabo pois as actividades para as que estaban previstas e, polo tanto, ese remanente que quedaba aí se lle dá a aplicación, en este caso, mediante este suplemento de crédito, que se destina fundamentalmente pois a servicios de emerxencia 12.000 euros, a vías públicas que comprende pois pavimentación, saneamentos, actividades de alumbrado público, pois uns 8.000 euros, en mobiliario pois 5.000 euros, en pavimentacións de camiños outros 4.000 euros, e en administración xeral compra de mobiliario pois 7.000 euros. En total son 45.000 euros o montante total deste suplemento de crédito. Gracias, Xulio.
Abrimos turno de intervencións. Sí, Silvia. Sí, bueno, xa tratamos algún no pleno do mes pasado e agora vai este expediente e dous máis que irán a continuación. Como é facilmente comprensible a previsión e a consignación de crédito que había para as diferentes partidas por mor do COVID, pois foi un cambio bastante grande e hubo que reorganizar todo o presuposto e estes son os expedientes que veñen hoxe a pleno e seguramente máis que haberá que facer de reorganización desas partidas e deses cartos que había consignados para determinadas actividades e actuacións e que agora hai que darlle outro destino, bueno, tamén por gastos sobrevidos derivados de eso, da crise do COVID. Gracias, Silvia. Gregorio Agís. Sí, perdón. Bueno, como se ten dito, pois é este ano é moi particular por mor do COVID. Hai moitas partidas que quedan sin executar, polo tanto é necesario facer modificacións de crédito para buscar outro destino aos fondos. Mayoritariamente con 12.000 euros cubre a partida de emerxencia social, xa se teñen feito varias aportacións a servizos sociais neste sentido, se seguirán facendo seguramente, porque o noso propósito é seguir axudando as familias, están abordando necesidades de máis de 300 familias, co cual creemos que é fundamental. Se seguirá, sen dúbida, facendo reaxustes do orzamento, porque é un ano particular onde moitas das partidas que estaban previstas non se poden executar. Polo tanto, hai que darlle outro destino e creemos que claramente son cuestións moi xustificadas de inversións concretas, de gastos de obras necesarias, de mellora de equipamentos e demais. Como digo, seguramente no que queda de ano se fará algunha modificación máis para ir buscando un destino apropiado aos fondos que quedan sin uso. Gracias, Gregorio. Portavoz do BNG. Sí. Alcalde, xa cedo a miña intervención a Xulio Barreiro neste punto. Partido Popular, Sergio. Sí, boas tardes de novo, alcalde. Bueno, esta intervención, como se ten falado aquí agora neste punto da orde do día, vale para os dous seguintes puntos deste pleno. Simplemente desde o Partido Popular o que queremos decir, ben alto, ben claro, é que isto xa advertimos no último pleno pasado, que a cantidade destinada a servizos sociais e emerxencia social non ia chegar. Aquí incluso escoitamos o propio Concelleiro de Facenda dicindo que era unha cantidade que chegaba de sobra, que non pasaba nada. Iso dixo na Comisión de Facenda do mes pasado. Nos xa advertíamos que a partida orzamentaria das servizos sociais, da emerxencia social, da Casa Rosada, non era suficiente e tiveron que o equipo de goberno facer unha modificación foi un mes. Agora volven outra vez con outra modificación. Por desgraza, o tempo volve a dar a razón ao PP de Pollo. O tempo volve a decir que non chegaban os cartos para emerxencia social e para servizos sociais. Aquí seguimos vendo que non se está facendo as cousas como se deben, xa que de 45.000 euros que se quitan de festexos, soamente 12.000 van para a emerxencia social. O propio señor Agís acaba de decir agora que esta non será a última. Claro que non será a última, eso xa o saben, que non vai ser a última porque hai moitas familias de Pollo que necesitan destes servizos sociais e a partida que hai a día de hoxe non chega para cubrir as necesidades das familias que necesitan destes servizos. A prioridade, e xa finalizo, alcalde, a prioridade para o PP de Pollo son as persoas, son as familias. Entón, por encima das persoas e por encima das familias non pode haber lombos. Por encima das persoas solamente pode haber axuda para elas, axuda para as familias que o necesitan. E non entendemos, non sabemos o porqué non se destina a totalidade desta modificación presupostaria para a emerxencia social que é tan necesaria neste momento e golpeada pola dura pandemia que estamos a sufrir.
E por iso, polo que vamos a absternos nesta votación, entendemos que non vai ser a última vez que van aquí o equipo de goberno a chegar a presentar, a ampliar a partida. A partida da Casa Rosada está incompleta, non chega para atender as familias de Pollo. Iso é unha falta total, porque a pandemia chegou, pero xa está aquí. Entón, agora todo o que está a suceder é unha falta de previsión total, neste caso dos 3 partidos que forman o equipo de goberno de Pollo. Moitas grazas, alcalde. Gracias. Abrimos un segundo turno. Si é que... Sí, Xulio. Sí, bueno, o Partido Popular anuncia cuestións que algunhas veces acerta e outras veces pois falla. Non é unha cuestión de acerto ou erro, se trata de o uso adecuado dos recursos que ten o Concello. A eficacia consiste en facer cousas e a eficiencia consiste en facelas correctamente, no momento adecuado. Efectivamente, podíamos coller e dotar a partida de emerxencia social con 100.000 euros e se sobraban quedaban aí e se non sobraran, pois se utilizaban en emerxencia social. Sin embargo, o Concello ten centos de partidas que hai que darlle uso e en cada momento, que en eso consiste a eficacia dunha xestión, se destinan cando fan falta. No último pleno se destinaron 6.000 euros, ahora se destinan 12.000 e veremos daqui a que acaba o ano o que se necesita. O orzamento apróbase a principios de ano e é un instrumento vivo que se vai modificando na medida en que é necesario e que as necesidades van variando ao longo do ano. O Partido Popular nos ven criticando normalmente que nos fagamos, pois ao mellor ao longo do ano, pois 20 ou 30 ou 50 modificacións orzamentarias, pero, sin embargo, eso é un signo de xestión da actividade administrativa. Se van modificando as partidas a medida que hai máis recursos ou que se cambia o seu destino. Non ten nada que ver con que se atendan as necesidades que hai, que está garantizado, xa se dixo aquí, e, sobre todo, cando son necesidades en emerxencia social. O propio Partido Popular leva algunha proposta en este pleno para que se fagan determinadas obras ou determinadas actuacións porque consideran que son necesarias. Se destinamos todo o orzamento que é emerxencia social, non vai ser posible atender as súas o que eles consideran necesidades. Hai que adecuar os recursos cos tempos. É dicir, en cada momento se destinan os recursos necesarios para cada unha das partidas. E para iso están as modificacións orzamentarias. Non ten máis que eso. Gracias, Xulio. Seguimos un turno máis de palabra. Silvia. No, simplemente se consignou partida para emerxencia social no pleno do mes pasado, agora neste pleno outros 12.000 euros a través dunha modificación e conforme vayan xurdindo máis necesidades ou se necesite máis partida nos servicios sociais ou na emerxencia, se irá consignando. Claro que no mes de setembro xa non é un imprevisto, claro que non, podíamos ter previsión. Agora, como se está convertindo esta crise sanitaria nunha crise económica, estámoslo vendo no día a día. E claro que cada vez as necesidades son crecentes e se intentan atallar e se intenta dotar a emerxencia social da partida suficiente para atender as necesidades máis dos veciños máis vulnerables. Nada máis. Gracias, Silvia. Gregorio, esa palabra. Bueno, como se ten dito, o importante é dar servizo aos veciños e cubrir as necesidades básicas dos veciños cando así o demanden. Por lo tanto, o importante é que haya dotación económica para poder abordar esos gastos. Se se fai mediante unha modificación 2 ou 20 me parece completamente irrelevante, non sei cal é a diferencia.
O importante é que a partida se manteña con fondos para poder atender esas necesidades concretas. Polo demais, non deixa de ser literatura e máis do mesmo, é dicir, non sei cal é a diferencia entre facer unha modificación ou 4. É unha cuestión de mera gestión e seguramente haya que facer máis modificacións no futuro e non pasa nada. É dicir, non hai ningún problema. Agora podemos facer unha modificación de 30.000, pois poderíamos facer, pero non sei cal é a diferencia. É unha cuestión de traer un punto máis a pleno e aprobalo e demais. Por certo, como decía, o importante é que os veciños sexan atendidos, que sexan atendidos as súas necesidades básicas, como ben decía. No pleno anterior, o que se había comentado era por parte do portavoz do Partido Popular de que había usuarios que lle habían dito, que lle dixeran, que non sei quen lle había dito, que había usuarios que non tiñan axuda porque non había fondos na partida. Eso se lle dixo que era mentira, a propia concejala o interpelou para que lle dixera cales son esas persoas que non habían tido acceso a axuda básica de emerxencia por falta de recursos, e seguimos esperando porque o señor Moldes nos traiga esas familias que son as que quedaron sin recursos. Xa pasou un mes e seguimos esperando. Por lo tanto, o importante é que Servizos Sociais funciona, que Servizos Sociais atenda as necesidades da xente e que hai partida para cubrir esos servizos. Gracias, Gregorio. Sí, polo Partido Popular. Sí, alcalde, por alusións, decía o concelleiro do Partido Socialista que dei de traer un listado. Vamos a ver, a mí me gusta ser un pouco, en este caso, nestes temas, bastante prudente, e o que fixen non foi traer un listado, porque creo que, en este caso, pois hai unha protección de datos e son datos con bastante sensibilidade, pero o que sí que fixen foi poñerme en contacto con esas persoas e que se puxeran en contacto coa concelleira. E creo que, se non falta verdade, a propia concelleira sabe que hubo persoas que, en este caso, lle chamaron e lle preguntaron por esta circunstancia. O que máis me sorprende, incluso, que moitas destas persoas que chamaron a servicios sociais foron preguntadas polos funcionarios, en este caso, si estaban asesoradas polo Partido Popular, que me parece un pouco triste ese tema. Logo, a mí me gustaría que cando unha persoa chama, que non fai falta que se lle pregunte por quen está asesorada. Nos aquí, outro día, se trasladou un problema, hubo un compromiso de transmitir eso, e eu creo que son temas para tratar con sensibilidade para que eu veña aquí un pleno a dar un listado das persoas. Eu o que fixen por responsabilidade foi poñerme en contacto con esas persoas e que en este caso, que se puxeran en contacto directamente coa concelleira. E creo que algunha así o fixo. Logo, creo que en este caso, por parte do concelleiro, creo que non ven a conto o que se veu a decir, e lle sigo dicindo mesmo. A día de hoxe hai moitas persoas en Poio que están necesitadas e que necesitan da nosa axuda e da nosa colaboración. E tamén aproveito para felicitar, en este caso, o traballo que está facendo os servicios sociais, e nós non estamos criticando ese traballo ni moito menos. Nós o único que estamos solicitando como grupo municipal é que se incremente a partida para poder cubrir e dar servicios a cantos máis veciños mellor, e que nadie quedou descoberto. Logo, eu creo que volvo a repetir, eu nunca vou a traer un pleno, un listado de persoas que sean necesitadas, pero sí que vou a seguir facendo o que fixen ata agora. Cando alguén se me poña en contacto, decir yo mismo, ou que se poña en contacto coa concelleira de Servicios Sociais, ou que directamente chame o que o propio centro da Casa Rosada. O que sí me gustaría é que non se volva a repetir que cando unha persoa chama, que se lle pregunte se está asesorada polo Partido Popular. Me parece que non é respetuoso nin elegante. Bueno, como eso tamén son temas que non se poden de alguma maneira comprobar, se iría entrar nun debate entre o funcionario e tal. Eu creo que efectivamente a persona ten que ir e pedir axuda se a necesita e punto, en eso estou totalmente de acordo. Ahora, as maneiras será unha cuestión moi personal de que algunha funcionaria lle preguntara, ou eu creo que aí non deberíamos de entrar tampouco, igual que tamén estou de acordo que a lista me parece ben, que non hai por que pasala, pero sí que usted se comprometeu a pasar unha lista. Eu deixo aí.
pero que está grabado, este se comprometeu a pasar de unha lista, polo menos, a concelleira Rosa, así o entendín eu naquel pleno, non? En calquera caso, creo que compartimos todos a necesidade de ir aportando fondos á emerxencia social. De aquí a final de ano ainda temos como mínimo 3 plenos ordinarios e, como se comproba, pois as modificacións, seguramente ao mellor do próximo pleno, igual teña que vir outra, e non pasa nada. E despois eu tamén quisiera apuntar que a sociedade se funciona e se mantén, é un conxunto de moitas actividades, e os fondos públicos tamén o que fan é mover a economía dun lugar, dun concello como o noso ou calquera outro, e todo o que se invierte é en beneficio da sociedade. Por lo tanto, todo axuda a funcionar. Evidentemente, unha persona vulnerable hai que botarlle a man, pero tamén hai moitas empresas, moitos negocios, moitas tal, que tamén están nun momento delicado e a economía funciona cando se inyecta liquidez e cando se ve no seu conxunto. Por lo menos é como eu entendo que debería ser unha sociedade. E, evidentemente, vendo que non hai xa ninguén que quede no camiño. Pero sí é certo que non só funciona como vou dicir unha palabra, como algo de caridade. Se unha sociedade ten que ser viva e que funcione e que, por tanto, os sectores que están implicados na sociedade, e se digo isto porque cando estamos invertindo nunha obra pública, pois está generando empleo e actividade para empresas e demais. Creo que hai que verlo todo no seu conxunto, é unha opinión que teño, pero poderei estar equivocado, pero me gustaría tamén transmitila e dicila. Bueno, creo que o debate está máis ou menos explicado, non? Sí, Xulio Barreiro, como ponente, pois parece que levanta mal a man, sí, Xulio? Vamos a ver, eu, a conta do que dice Ángel, eu creo que ele fixo o que facemos todos os concelleiros. Cando vemos que alguén necesita de algún servicio municipal, pois se dirixe a esa persona, a ese servicio municipal. En concreto, falei con 2 persoas, non lle dixen que falaran por teléfono, dixenlle que foran a servicios sociales e que ali falaran e contaran a súa. Cunha delas non volvín a ter contacto, co outra sí, me dixeron que estuveran ali, o que non me dixeron é se lle preguntaran que a mandara Xulio Barreiro, o BNG ou o Partido Popular. Igual sí lle preguntaron se a mandara eu. De verdad que... Bueno, esta sí que requere unha votación. Sí, alcalde, solamente simplemente unha cousa, solo un dato, porque o portavoz do Partido Popular, Moldes, falou por alusións. Eu simplemente, para responder aos portavoces que responder a miña intervención, decir que o Concello de Poio ten un presupuesto de 12,5 millóns de euros e solamente levan destinados 50.000 euros a servicios sociais. O que é o mesmo, de cada 100 euros destínanse 38 céntimos a servicios sociais. De cada 100 euros, 38 céntimos van a servicios sociais. Non é suficiente para o PP de Poio. Moitas gracias. Bueno, por alusión, creo que Xulio Barreiro levanta a man. Este turno sobraba, Sí, vamos a ver. O señor Sergio é un mentiroso. Servicios Sociales ten unha partida de 500.000 euros. Vale. É un mentiroso compulsivo. Sí, hai que dicilo así. Un se cabrea. Un se ten que cabrear con eses datos que dice. Sí, señor. Antes de que remato o pleno, me ausentarei un momento para coller os datos e os presentar aquí. Porque Servicios Sociales ten unha partida que roza os 500.000 euros. Entonces é mentira o que está dicindo este señor. 50.000 euros. 50.000 euros, seguramente emerxencia social é bastante máis de 50.000 euros. Emerxencia social. Pero eso non é servicios sociais. Por favor, que forma de mentir. Nada máis. Bueno, aclarado. Eu creo que sí que é bastante manipulado eses 50.000 euros, porque él mesmo sabe que non é así. Os servicios sociales de Poio contan unha plantilla de traballadores importante, contan uns servicios que... Foi o goberno local quen dixo iso na propia prensa. Vos... Bueno, damos por rematado, se me permites, vamos a proceder á votación e, polo tanto, votos...
secretaria, cando vamos a votar nominalmente, como sempre, a secretaria irá chamando a cada un e procedemos á votación. Gracias, alcalde. Empezamos. Agis Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Marga. A favor. Cochón Castro Rocío. Sí, Rocío, por favor. A favor. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Manuel. Manuel, abre o micro. Manuel, tes que abrir o micro. Yo creo que está en ello. Ahora. Ahora sí. Sí, ahora sí. Bueno, pues a favor. No, a ver. quería puntualizar, confundime co anterior, é abstención o meu voto. Bien. Presidente, se recoge entonces el cambio del sentido de... Cambio de sentido a votar de Rocío. Pasamos Y el mío también, Manolo. secretaria. Domínguez Álvarez Manuel vota. Abstención. Abstención. Hay un ruido ahí. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. Abstención. González López Mariche. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Sobral Fernández, Torres Balea Natividad. Abstención. Y cerrando, el presidente Sobral Fernández Luciano. A favor. Pues bien. 9-8. 9 votos a favor y 8 abstenciones. Pasamos ao siguiente punto. Gracias, alcalde. Punto número 5 da orde do día, asunto 4786, expediente 2334-2020, modificación de crédito 29-2020, crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións. Expediente formado e elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o día 16 de setembro de 2020, no que se adopta o seguinte ditame do que se dá lectura extractada. A Comisión en votación ordinaria dos membros presentes física e telemáticamente por 5 votos a favor e 6 abstencións ditaminou favorablemente o asunto propoñendo pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola Intervención Municipal con relación á modificación orzamentaria número 29 de 2020 con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 77 por importe de 8.153,16 euros que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario e financiada con baixas noutras aplicacións. Segundo, proceder a aprobar a modificación orzamentaria número 29 de 2020 mediante crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións nos conceptos e contías que se sinalan a continuación.
Servicios sociais mobiliarios, salubridade pública maquinaria, salubridade pública mobiliario, órganos de goberno, transferencias de capital a familias e institucións sen ánimo de lucro e Administración Xeral, investimentos novos en edificios e noutras construccións por importe de 8.153,16 e baixa nas aplicacións correspondentes a festexos, transferencias correntes, familias e institucións sen ánimo de lucro polo mesmo importe de 8.153,16 euros. E terceiro, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Gracias, Paula. Abrimos turno. Concelleiro de Facenda. Sí, é un expediente moi parecido ao anterior. En este caso, veñen separados polo simple feito de que este se trata dun crédito extraordinario. Son partidas que non estaban no orzamento que se había aprobado inicialmente e que agora se contemplan. No anterior caso eran partidas que xa existían e que se incrementan. O financiamento é exactamente igual, son baixas en subvencións que estaban previstas en festexos que non se realizaron durante este ano a causa do COVID. E o destino son basicamente mamparas en máquinas de ozono, son cuestión de salubridade pública, mobiliario para salubridade pública, son 1.200 euros, en subvencións para entidades sin ánimo de lucro son 5.300 euros e arranxo de centros municipais 1.072 euros basicamente. En total son 8.153 euros. Nada máis. Intervención, Silvia. Sí, alcalde, pois o que decíamos antes, que son tres expedientes moi similares de modificación e un pouco o mesmo argumentario que antes, son as modificacións necesarias para acomodar o orzamento á nova realidade que temos que xestionar, nada máis. Moi ben, gracias. Gregorio. Sí, bueno, xa se ten falado dabondo. Creo que está claro. Se trata de cubrir novas necesidades e se cubren con partidas que non se executan do orzamento definido a principios de ano. Moi ben, gracias. Portador do Partido Popular. Sí, nos reiteramos o argumento do punto anterior, é o mesmo tipo de modificación que o anterior, e reiteramos tamén, teño aquí a propia noticia do Concello de Pollo, noticia enviada polo propio equipo de goberno. Servicios Sociais de Pollo presta auxilio a cerca de 300 familias en situación de risco, este de agosto de 2020, e Servicios Sociais leva invertidos a finais de agosto cerca de 35.000 euros. Perdón, quedeime fun bastante generoso con vos, que dixen 50.000, levaban invertidos 35.000 euros. Isto é unha nota de prensa do propio equipo de goberno, temos tamén as propios na conta xeral, na que podese ver que para as familias de Pollo, Servicios Sociais, leva destinados 35.000 euros de 12,5 millóns de euros. Entonces, gustaríame que polo menos, se sei que non o vas facer, retirar o de mentiroso, pero sí que polo menos recoñecer estes datos, que son vosos, do equipo de goberno. Grazas. Sí, algunha intervención máis? Segundo turno. Sí, hai diferencia, moita diferencia, entre que o Concello de Pollo, a Concellería de Servicios Sociais, leve destinados 35 ou 50.000 euros para familias con necesidades, o que chamamos emerxencia social. É moi diferente eso que o que dixo vostede, que dixo que Servicios Sociais tiña unha partida de 50.000 euros. Moi diferente, entende? Moi diferente. Evidentemente, Servicios Sociais non só fai emerxencia social. Pero vou a dar un dato. O Concello de Pollo leva destinado 35.000 euros, máis 12.000 que se acaban de incrementar agora, máis o que se incremente, e, sin embargo, a Xunta de Galicia leva cero. As axudas da Xunta de Galicia son cero. Entende? Entonces,
vostede non usa os datos con coa legitimidade que se lle espera. Os retorce e os distorsiona para xenerar estas noticias así espectaculares, que creen que son espectaculares, pero que non deixan de ser mentiras. Ben, neste segundo turno que estaríamos ahora, pois, eses 3 minutos, se algunha portavoz quere facer uso deles, se non pasamos á votación. Sí, Gregorio. Unha breve. Cando se fala esos datos que salen na prensa son axudas directas a familias. Os servizos sociais ten moitos mecanismos de axuda, pero o mecanismo este que se financia con fondo de emerxencia para axuda directa para cousas concretas. Logo, servizos sociais ten unha estrutura enorme, ten moitos sistemas de axuda, ten asistencia a domicilio, hai moitos programas, incluso cofinanciados con outras administracións. Por lo tanto, non é que os veciños de Pollo só reciban axuda por esta vía. Digamos que esta é a vía excepcional da axuda directa. En calquer caso, decir que Servizos Sociais é un servizo que debería prestar a Xunta de Galicia e que o Concello tenga que suplementar con fondos propios. Ademais, debemos decir que Servizos Sociais de Pollo é un referente na provincia, é un dos servizos sociais que mellor funcionan a nivel municipal. Isto está recoñecido por todo o mundo. De feito, a Xunta de Galicia non deixa de remitirnos casos de violencia de xénero e outros casos complexos a apoio de outros concellos precisamente por a capacidade de xestión que ten Servizos Sociais de Pollo. Isto non é algo que sorprenda, é algo que leva tempo sendo así. Por lo tanto, bueno, eu creo que hai que ter cuidado cando se fala, se dan cifras así ao aire, porque, en fin, corremos o risco de facer o ridículo. Ben, vamos a proceder á votación. Alcalde, que queda a mí un turno, non? Falou o portavoz 2 veces do Partido Socialista, queda un turno a min. A min tamén. Sí. Claro, que alcalde. Sí, no, perdona, pero como hai interviches nese momento, creín que xa, con esa intervención que había rematado, pero bueno. Non tiña pensado intervir porque creo que xa quedou todo bastante claro. Pero despois da calamidade que acaba de decir o señor Barreiro, o sea, decir que a Xunta de Galicia non destina un só euro a servizos sociais é para que mañán mismo dimita. Pero dimita o señor Concelleiro de Facenda, pero entonces que non ten nin puñetera idea ou que é un mentiroso compulsivo. Mira, para comezar, a Xunta de Galicia é a que paga o Risga. O Risga que tramita a Casa Rosada, que se tramita no Concello de Pollo, o paga a Xunta de Galicia, íntegramente. É unha das poucas comunidades autónomas que paga este Risga. E máis, ainda estamos esperando polo salario mínimo vital, este que vendía tanto Podemos e o PSOE, que a xente está sin cobrar. E a Xunta de Galicia leva pagando mes a mes durante máis de 25 anos desde o señor Fraga o Risga. Entonces, xa empezamos por aí. Empezamos por igualdade. A Secretaría Xeral de Igualdade, que pertence á vicepresidencia da Xunta de Galicia, está destinando mensualmente cartos e máis cartos, e a concelleira, a señora Díaz o sabe, porque é a súa concellería, está destinando cartos e axudas para fomentar actividades de todo tipo, e tamén que teñen que ver tanto coa igualdade con servizos sociais. E así un sinfín de cousas. Pero non se preocupe, señor concelleiro, porque vamos a facer un listado de todos os ingresos que recibimos da Xunta de Galicia. E por outro lado, tamén vamos a facer un listado dos ingresos que recibimos directos, non plan concellos, nin cousas, da Deputación de Pontevedra. E a ver cantos dá a Xunta de Galicia e a ver canto dá deste xeito a Deputación de Pontevedra. E o propio Ministerio tamén. E a ver que a Administración inviste máis en servizos sociais, en igualdade, en todos os campos que queiramos ver. Pero decir que a Xunta de Galicia non inviste un só euro en Pollo, eso que é para que mañán mesmo dimita, señor Barreiro. Dimita. Xa non vamos a falar das beirarrúas da P308, xa non vamos a falar de un montón de obras e de investimentos. Xa falamos de servizos sociais solamente, falamos de igualdade, falamos do que queirades. Pero, hombre, que me digades que non, ni un só euro, e que de verdade, señor Barreiro, o seu non ten límites, non ten límites, de verdade que non ten límites. Moitas grazas, alcalde. Sí, gracias. Bueno,
Si me permites, para rematar a intervención, vamos a ver, eu vou a falar despacio, porque vexo que o señor Sergio Pereira ten un problema de comprensión importante. Eu falaba, e creo que o dixen claro, falaba de 50.000 euros, os que mencionou el, que eran para emerxencia social, para que determinadas familias poidan pagar o aluguer, pagar a luz ou comprar lentejas, para que se me entendan. Esas partidas están para esa cousa, 50.000 euros, que o Concello financia totalmente. Evidentemente, a partida de servicios sociais, que anda perto dos 500.000 euros, non dos 50.000 que dicía el, porque, aparte de entender mal, fala peor, porque confunde servicios sociais con emerxencia social e non sei se é un problema de capacidade intelectual ou un problema de mala intención. Pola cara que lle vexo, pareceme que é un problema de mala intención, que capacidade ten, mala capacidade. Pero para a súa información, desos 500.000 euros que o Concello de Pollo gasta en servicios sociais, aproximadamente o 30% ven en vía subvención da Diputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia. Evidentemente, a Xunta de Galicia pon cartos aí como non pode ser de outra maneira. Entre outras cousas, porque servicios sociais non é unha competencia de obrigación para o Concello de Pollo porque ten menos de 20.000 habitantes. Evidentemente, eu sei de que falo, e falo sempre con propiedade e sin dicir mentiras. Non falaba de que a Xunta non fixera investimentos en Pollo, como non pode ser de outra maneira. Tamén somos galegos os de Pollo, entende? Tamén temos ese dereito a que a Xunta faga investimentos. Nós creemos que máis dos que fai a Xunta. E que, ademais, vou a dicir outra cousa que creo eu, para que non se me entenda mal. Creo que a Xunta inviste menos en Pollo a consecuencia do tipo de xestións que fan ustedes en contra de que en Pollo se fagan investimentos. O digo así de claro, para que quede claro e conciso. Nada máis. Gracias, pasamos á votación. Gracias, alcalde. Bien, procedemos entonces a la votación por llamamiento nominal. Agis Gómez Gregorio, vota. A favor. Barreiro Lubián Xulio, vota. A favor. Pesada Lores Chelo, vota. A favor. Caldas Moreira Marga, vota. A favor. Perdón. Disculpa. Cochón Castro Rocío, vota. Rocío non oi. Rocío, escoitarnos. Rocío, por favor. No, algo lle pasa aí no micro. Rocío, estamos procediendo a la votación. Rocío, non nos escoitas? Rocío. Aí hai algún ruido, algún fallo aí. Rocío, escoitarnos? No. Os demais escoitades todos, sí. Escoitades todos? Aí pasou algo. Silvia, escoitas? Es que non oigo nada. Ahora sí. Rocío, escoitas? Non, é que non... Vale. Sí, non estamos escoitando de vos. Vale. Pensei que... Non é o son do salón de plenos, é como unha especie de interferencia que se escoita por detrás, pero non. Vale. Eu tampouco distingo, Rocío? Non sei. Vale, que dicíanme que tiña que votar, eu non oía nada. Non escoitades? Tengo o micro pechado. Sí. Alguén ten unha radio encendida. Non nos escoitades, non? É que están entrando ruidos ou ter os micros abertos.
bueno, eu vou non pechar. Escoitades de nos hora ou non? No. Facede... Sí. Está a luz encendida. La luz rojita. Ay, no. Ay, perdón. Discúlpame, alcalde. Perdóname. Es que la mía sí que está encendida. Hola. Escoitades ahora, a ver se... Escoitades, no? Hola. Sí, escoitamos, Tenito, pero Hola. non hai... Hola. Ahora sí, Bien, ahora pues, sí. ahora tocaba Sí, a votación Anito non. a votación a Rocío e os outros, mentres tanto, ide tendo apagados os micros, sí? Abstención. Rocío es abstención. Gracias, Rocío. Ahora Bien. siguiente. Sí. Es que, un momentito, por favor. Tranquila. Con calma. Sí. Proseguimos entonces, alcalde. Díaz Iglesias Silvia, vota. A favor. Domínguez Álvarez Manuel, vota. Abstención. Fernández González Rosa, vota. A favor. García Freijeiro Marcial, vota. Abstención. González López Mariche, vota. Abstención. Martínez Blanco José Luis, vota. A favor. Moldes Martínez Ángel, vota. Abstención. Muiños Balea Cándido, vota. Abstención. Pereira Martínez Sergio, vota. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel, vota. A favor. Torres Balea Natividad, vota. Nati. Abstención. Y Sobral Fernández Luciano, vota. A favor. Por lo tanto, se obtienen 9 votos a favor y 8 abstenciones. Bien, pasamos al siguiente. Otro reconocimiento. Punto número 6 da orde do día. Asunto 4787, expediente 2158-2020, recoñecemento extrajudicial de créditos 4-2020. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o 16 de setembro de 2020, adoptándose o seguinte ditame do cal dase lectura extractada. A Comisión Informativa, en votación ordinaria, por 5 votos a favor e 6 abstencións, acordou ditaminar favorablemente o asunto e así propoñer o Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo interposto pola intervención municipal con relación a unha das facturas da mencionada Relación 54 emitida por importe de 313 euros en virtude do artigo 217 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, que establece que cando o órgano ao que afecta o reparo non estea de acordo con este, corresponderá ao presidente da entidade local resolver a discrepancia sendo a súa resolución executiva. Non obstante, corresponderá ao Pleno a resolución das discrepancias cando os reparos A se baseen en suficiencia ou inadecuación de créditos ou B se refiren a obrigas ou gastos cuxa aprobación sexa da súa competencia. Segundo, prestar aprobación a todas as facturas comprensivas da relación de facturas número 54 emitida por importe total de 2015 con 0,1 euros. Terceiro, que se elaboren por parte dos servicios de intervención os documentos contables de recoñecemento das obrigas. E cuarto, que os documentos de recoñecemento de obrigas se pasen aos servicios de tesourería para que se abonen de conformidade coa normativa de aplicación e as disponibilidades da corporación. Gracias, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos turno. Presidente da Comisión.
Sí, en este caso se trata de un recoñecemento extrajudicial de facturas. Son facturas por importe de 2.015 euros, facturas presentadas no ano 2020, pero que corresponden a actividades realizadas no ano 2019 e que, polo tanto, para poder pagalas hai que recoñecelas previamente en pleno. Gracias, Xulio. Abrimos un turno de intervencións. Silvia. Silvia, abra o micro. Silvia, abra o micro. Gracias. Que decía que efectivamente que é un recoñecemento extrajudicial para facturas que foron presentadas neste exercicio deste ano, pero corresponden ao ano anterior. Moi ben. Alguna intervención, Gregorio? Gregorio? Nada. Está Vale. todo dito. Partido Popular, o portavoz? Nós simplemente anunciamos o voto, que vai ser unha abstención. Unha abstención, entendo. Sí, que... Bueno, Sí, procedemos á votación. A secretaria irá chamando de novo. Disculpad. Agis Gómez Gregorio vota sí. A favor. A favor. Barreiro Lubián Xulio vota. A favor. Besada Lores Chelo vota. A favor. Caldas Moreira Marga vota. A favor. Cochón Castro Rocío vota. Abstención. Díaz Iglesias Silvia vota. A favor. Domínguez Álvarez Manuel vota. Abstención. Fernández González Rosa vota. A favor. García Freijeiro Marcial vota. Abstención. González López Mariche vota. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis vota. A favor. Boldes Martínez Ángel vota. Abstención. Muñoz Balea Cándido vota. Abstención. Pereira Martínez Sergio vota. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel vota. A favor. Torres Balea Natividad vota. Abstención. Y Sobral Fernández Luciano vota. A favor. Se producen, por tanto, presidente. Queda aprobada por 9 votos a favor, 8 abstencións. Pasamos ao siguiente punto. Punto número 7 da orde do día, asunto 4788, expediente 805-2017, solicitude de restablecemento de equilibrio económico do contrato de xestión do servicio de abastecemento de auga do Concello de Poio, Viacua e Gestión Integral de Aguas de Galicia S.A.U. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o 16 de setembro de 2020, no que se adopta o seguinte ditame, do que se dá lectura extractada. A Comisión de Votación Ordinaria, polo voto favorable dos 10 membros presentes física e telematicamente, o abeiro do informe técnico emitido, adoptou o seguinte ditame. Primeiro, desestimar a solicitude realizada pola Sociedade Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia S.A.U., de restablecemento de reequilibrio económico do contrato de xestión do servicio de abastecemento de auga do Concello de Poio de conformidade co informe conxunto do Servicio de Contratación e Intervención Municipal que consta no expediente.
Sí, abrimos turno de intervención. Sí, bueno, se trata de resolver a solicitude realizada por Viacua, amparándose nun dos decretos que o Goberno aprobou con motivo do COVID, o Real Decreto Lei 8/2020, que permitía que aquelas concesións que tuveran a actividade parada, pois que puderan restablecer, digamos que o equilibrio económico xenerado por ese parón. Sin embargo, o Servicio Municipal de Auga e Saneamento pois estuvo funcionando, era un dos servicios esenciais que non podía deixarse de dar e que, polo tanto, pois non queda amparado polo Real Decreto Lei que mencionei. Os informes tanto de contratación como de intervención son claros nese sentido e o que corresponde é rexeitar a solicitude feita por Viacua. Ben, algunha intervención máis? Silvia? Non tratámoslo na comisión, acaba de explicarlo Xulio, pois efectivamente esa solicitude de Viacua por posibles ou hipotéticas perdas derivadas da pandemia e acollémonos aos informes feitos polos técnicos, polo cal se denega esa solicitude. Gracias. Gregorio? Sí, estamos a favor de que se deneguen en cumprimento dos informes dos técnicos municipales que entenden que non é oportuna esa reclamación, polo tanto, estamos perfectamente de acordo co que propoñen os técnicos municipales. A voz do Partido Popular? Sí, non sei, igualmente estamos de acuerdo con ese rexeitamento. Ben, entonces entendemos que se aproba por unanimidade, así o recolle a secretaria na acta e pasamos ao seguinte punto. Punto número 8 da orde do día, asunto 4789, expediente 2130-2020, disposicións normativas, proxecto de regulamento orgánico municipal. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o día 16 de setembro de 2020 pola Comisión Informativa de Facenda, no que se adopta o seguinte ditame do que se dá lectura extractada. A Comisión en votación ordinaria, polo voto favorable dos 10 membros presentes física e telemáticamente, ditamina favorablemente o asunto e propón ao Pleno a aprobación inicial do proxecto de Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Poio, segundo o texto incorporado e diligenciado con data 7 de setembro de 2020. Gracias, alcalde. Ben, abrimos turno de intervencións. Foi a Comisión de Facenda, non? Facenda foi. Sí, o presidente da Comisión de Facenda, Xulio. Sí, Marga. Non se escoita, outra vez? Sí, escoitas, alcalde. Comezo eu, entón? Sí, sí, portavoz. Sí. Ben, vale. Seguimos esta orden. Nada, simplemente decir que, bueno, que foi un texto, eu creo que aberto, consensuado, onde podemos participar todos os grupos políticos nas diferentes sesións. Eu creo que, bueno, pois que é unha maneira tamén de transmitir pois neste momento o que é o Concello de Poio, que é un concello aberto, un concello transparente, un concello participativo, donde evidentemente pois a oposición xunto con todos os grupos de goberno somos quen de poñernos a traballar e facer un regulamento que nos vai a axudar pois de alguna maneira a axilizar e a dinamizar pois todos os mecanismos e os órganos pertinentes onde tomamos os diferentes acordos. Entón, bueno, eu espero que a partir de agora
pois sexa o noso documento de referencia, que entre todos, bueno, pois axudemos a poñer un pouco de sentido común e orden nos plenos, porque ao final temos que ser exemplos de todos os veciños que nos están vendo dende as súas casas agora, mentras sexan telemáticos. Pouco máis que engadir. Creo que isto forma parte de un traballo conxunto e unha vez máis pois demostramos que temos un concello aberto e participativo e tamén, evidentemente, coa oposición. Non sei se neste momento ou no seguinte turno de palabra, pero sí que era importante, no regulamento creo que falamos nalgúna das sesións, non se recolleu como tal, pero sí que falábamos da importancia de solicitar un informe donde se limite o aforo do salón de plenos. Creo lembrar que cando falábamos todos os portavoces decíamos que non íamos limitar un lugar concreto no regulamento, porque ao mellor igual nun futuro se cambiaba o lugar de celebración dos plenos, pero sí sería importante que xa quedara solicitado un informe pertinente, neste caso a técnica de aperturas, para que se delimitase o que ven sendo o aforo do pleno, e iso tamén que tamén sirva en algún caso un pouco para complementar este documento. Pero, bueno, o digo porque creo que era algo que quedaba pendente de solicitar. Lembro, creo que tamén na comisión, non sei se fixo mención, creo que sí, e, bueno, é algo tamén que debemos ter en conta e, sobre todo, xa pensando no momento en que poidamos facer plenos presenciais. Nada máis. Gracias. Silvia. Sí, alcalde. Bueno, como xa o temos falado noutras ocasións, o ánimo que había detrás da aprobación deste regulamento era revisar as normas e actualizar o desenvolvemento tanto do pleno como dos órganos colexiados. O procedimento que seguimos para chegar a este texto foi a través dunha mesa de traballo coa participación de todos os grupos políticos que formamos parte da corporación en nome do seu portavoz e ir alcanzando eses acordos e avanzando na redacción por consenso e limando aquelas posturas onde ao mellor tiñamos algunha discrepancia e ir achegando posturas, porque sí que nos parecía unha prioridade ser un regulamento co que todos estuéramos de acordo, porque vai a ser co que nos rixamos todos, o comportamento de todos os grupos políticos no pleno municipal. Non serviría de nada se non pasamos por acatar todos as reglas que nos impoñemos a nos mesmos, para que as sesións sexan máis eficaces, máis fluídas. E me parecía importante tamén simplemente mencionar 4 cousas que se recollen nese limiar no prólogo do propio regulamento, que fai fincapé en que quere ser un regulamento que reflicta o pluralismo político, que se fai fincapé tamén en fomentar a participación da veciñanza nos asuntos públicos. Marga facía mención ás dimensións do salón do pleno. Supoño que pola cuestión das limitacións do número de persoas en determinadas restriccións que poida haber na nova normalidade, pero tamén para incluir os medios telemáticos e a retransmisión por streaming, e tamén no especial coidado que se puxo en cumplir co terceiro plan de igualdade e en que na propia redacción do texto se tuvera un especial cuidado na facer un uso da linguaxe non sexista e da linguaxe inclusiva, e estes puntos me parecían de interese destacalos tamén. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, este regulamento o que pretende é establecer unhas normas básicas que nos damos entre todos para o funcionamento basicamente dos plenos. É importante na medida en que os plenos representa a imaxe que damos da institución ante a cidadanía. Polo tanto, é importante que haya unhas normas claras e que estas se fagan cumplir, de tal maneira que todos teñamos a posibilidade de participar en igualdade de condicións. O reglamento, a verdad que é un exemplo de colaboración, e instamos a todos os grupos a seguir traballando neste sentido para consensuar actitudes e consensuar o propio funcionamento de moitos
do traballo que realizamos aquí neste Concello, porque creemos que esa é a función dos grupos políticos e a función da oposición, non? Traballar man a man co goberno para conseguir mellores obxectivos e, en definitiva, un ben para toda a veciñanza de Pollo. É un modelo, a verdad, que se colaborou a través dunha mesa de participación onde participaron todos os grupos, foi un exemplo de funcionamento e, como digo, é importante que se saque un documento desta importancia por consenso. Por lo tanto, tíamos claro que tiña que ser así e tamén, neste caso, felicitar ao Partido Popular pola vontade de sacar adiante este documento. E pouco máis. O importante é que entre todos o fagamos cumplir e demos dignidade á nosa institución. Gracias, Gregorio. Portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, un pouco o que dixeron todos os compañeiros, eu creo que ese é un día importante para o noso Concello como institución, porque entendemos que un reglamento que sexa aprobado por consenso e coa participación de todos, pois non deixa un pouco de ser un reflexo de toda a corporación. Eu facendo un repaso cando preparaba este pleno, os últimos reglamentos que se aprobaron nos últimos anos en varios concellos da provincia, incluso de todo Galicia, casi ningún, por decir a verdade, non atopei ningún que fora aprobado de forma unánime. Quere decir que a oposición e o goberno deses concellos chegaran a un acuerdo. Eu creo que cando falamos de posturas constructivas, tanto por goberno como por parte da oposición, ao final se demostra con feitos. Eu creo que isto é un feito da labor de todos os grupos que forman a Corporación de Pollo e creo que é un día importante para a nosa corporación e para outras que poidan vir. Creemos que é un instrumento, un documento que se van a utilizar pois distintos concelleiros. Nos vamos a ser que en este caso os que o elaboramos e os primeiros en utilizalo, pero seguro que van a ser moitas máis as corporacións que van a utilizar este documento. Tamén quero aproveitar para agradecer o traballo, en este caso da secretaria, que nos acompañou en todas as mesas, e ao final pois foi a persoa que fixo ese traballo que non luce, pero que é moi necesario, e tamén transmitir pois a outros funcionarios que puderon participar tamén neste traballo, que para todos é importante. Ahora, desde aquí, pois eso, que sea un instrumento útil, como ben decía a compañeira Silvia, tanto para a corporación como para distintos colectivos, e desde aquí tamén facer un chamamento que este documento e este instrumento, como é o novo reglamento, permite que tanto particulares como colectivos pois poidan participar pois no que é o pleno. Logo, nada, desde o Partido Popular, pois eso, felicitar a todos os membros da corporación e agradecer pois o traballo de todos os funcionarios, en este caso pois representado pola propia secretaria desta corporación, que tamén traballou arreo para que puidéramos chegar con este documento a tempo e que sirva pois de exemplo para moitos concellos onde se aprobou de forma unánime pois ao mellor un documento complexo e complicado. Gracias a todos. Entonces entendemos que aprobado por a corporación, é un documento válido para toda a corporación e evidente, como xa se dixo aquí, pois o importante é que nos sirva de guía para o funcionamento do propio Concello, non só no pleno, sino tamén no resto da Comisión de Goberno e de outros. Efectivamente, hai que agradecer a esa labor constante, ese mimo que a secretaria prestou a este documento, igual que a todos os restos dos funcionarios, pero tamén a labor neste caso dos membros da corporación, dos concelleiros e concelleiras, por o interés por sacar este documento adiante, co cual, unha vez que pase o período de exposición pública, que entendo os ciudadanos tamén poden ter a oportunidade de velo, de estudialo, de tamén se abre un prazo de información pública e unha vez que estea aprobado definitivamente será un documento válido para o funcionamento orgánico deste Concello, cando menos durante estes anos de mandato desta corporación. Nada máis, gracias e entendo que queda aprobado por unanimidade e así se recolle na acta e continuamos cos asuntos do pleno. Gracias. Punto número 9 da orde do día, asunto 4790, expediente 2302-2020, adhesión por parte do Concello de Pollo e protocolo de actuación relativo á rede de concellos Ágora polo espazo público.
Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión realizada o día 22 de setembro de 2020, no que se adoptou dictame do que se dá lectura extractada. Unha vez reflectidos os informes técnicos municipais, a Comisión Informativa de Urbanismo, por unanimidade, informa favorablemente a adhesión do Concello á Rede Ágora. Abrimos un turno de intervención. Si empezamos, neste caso, por Silvia, si facemos un turno, ainda que entendo que a Corporación está de acordo na súa totalidade, pero se algún compañeiro quere engadir algo. Sí. Home, vimos de aprobarlo esta mañán en urbanismo e a adhesión, non? Sí, foi a semana pasada, non? Pero creo que igual o concelleiro de urbanismo pode explicar mellor en que consiste. Bueno, unha rede a que se adira o Concello, unha rede da Diputación para concellos de menos de 50.000 habitantes e que ten como obxectivo, pois eso, mellorar sobre todo os espazos cidadáns, a calidade do espazo público, pero bueno, entendo que Gregorio pode explicar con máis detalle. Silvia. Sí, Gregorio. Bueno, pois, como se ten dito na Comisión de Urbanismo desta mañán, estamos a falar de a Rede Ágora, que é un programa da Diputación de Pontevedra en materia de mobilidade, o que pretende facer acompañamento, seguimento, asesoramento aos concellos de menos de 50.000 habitantes para o desenvolvemento do espazo público. Ademais de asesoramento, a hora de redactar proxectos e propoñer solucións, tamén plantexan acompañamento no sentido de tramitacións, axudas e demais. Para o Concello de Pollo é importante estar neste programa. Nós xa temos xestionado fondos europeos, por lo tanto temos experiencia nese sentido, e queremos en materia de mobilidade, e por eso consideramos que é importante tamén dispoñer dos instrumentos que poña a Diputación a favor dos concellos para desenvolver esta iniciativa. Ademais, dentro do noso plan de mobilidade se prevé moitas actuacións, queremos leválo a cabo con criterios de calidade e con criterios que, neste caso, veñen referidos perfectamente nos programas da Diputación. Eu quero facer referencia a 10 puntos clave que ten o programa Ágora, porque indica cal é a súa trascendencia e o que pretende este programa. O espazo público é un dereito, ese é o primeiro principio, as persoas primeiro, mobilidade inclusiva, autonomía infantil, mobilidade de alternativas, espazos seguros, hábitat saudable, espazos amables e de calidade, actividade económica de proximidade e mobilidade sustentable. Estos son os 10 principios que rigen esta iniciativa. Creemos que concordan perfectamente co plantexamento que ten o Concello de Pollo, e por iso consideramos importantes adherirnos a esta rede para ir da man na resolución destes problemas que se van plantexando. Sí, gracias, Gregorio. Seguimos por o BNG, dado que Silvia interviu xa nese momento. Despois, no segundo turno, pois hai máis intervencións, pero por o BNG, Marga. Sí, alcalde, un pouco na mesma liña que as intervencións que me precederon, que xa pasou por Comisión de Urbanismo. Evidentemente, bueno, este é un plan, como ben explicaba Gregorio, un plan de mobilidade con un espírito claro, que recuperar os espazos públicos, facer espazos dirixidos ás persoas, priorizar as persoas por diante do tráfico, dos vehículos e, sobre todo, pois un pouco establecer criterios de lugares seguros. Tamén está moi vinculado a camiños escolares dentro do que ven sendo xa en máis cidades que camiñan. Eu creo que o futuro da mobilidade e o futuro dos espazos públicos pois pasan por plans como estes que xa a Diputación leva posto en marcha os últimos anos e que agora se ven a adherir pois a este novo plan que creo que non solamente se vai a levar a cabo en Pontevedra, senón que está a cabo en todo o territorio español. E, bueno, pouco máis que decir. Creo que estes proxectos son moi necesarios, a súa adhesión, e creo que bueno, temos que ir nese camiño.
Gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí, nada, desde o Partido Popular estamos de acordo en este caso, adherirnos a este plan, todo que sea, en este caso, que permita a posibilidade de conseguir recursos para o noso Concello e de mellorar infraestructuras, pois vamos a estar de acordo. Esperemos que sean utilizados da mellor forma posible e nada, desde aquí, pois noso voto a favor para incluirnos dentro deste plan. Sí, hola. No, dicía que foi acordado por unanimidade tanto na comisión como aquí no pleno e a secretaria recolle en acta ese acordo e continuamos co orden do día do pleno. O seguinte punto son as mocións presentadas polos grupos. Sí, alcalde. Sí. Nos aí, non sei se, bueno, en este caso, o que opinen o resto dos compañeiros, inda que a votación sea independente, como eu creo que son dúas mocións bastante similares, eu non sei se están de acordo ou non, pero o mellor o debate igual nos pode o mellor servir para as dúas. Nos anticipamos que vamos a votar a favor tanto dunha como doutra, e como son temas similares, o mellor para non repetir argumentos, inda que a votación sea independente, non sei se existe a posibilidade de que o debate o mellor se poida utilizar nas dúas mocións, que non hai ningún problema, Sí, Paula, bueno, non sei se podo intervir, alcalde. Sí, eu tamén quería entendo que... Non se escoita. No, entendo que hai unha moción, digamos... Quera preguntarlle ao Partido Popular se non recibeu o texto dunha moción consensuada. Non. Silvia, disculpa. Bueno, o que quero disculpad, decir... sí, el texto no se ha compartido, lo comparto ahora. Disculpad, ha sido, bueno, pues un despiste, ha sido un error humano. Y bueno, pues os pido disculpas, en especial a los miembros del grupo municipal. Tranquila. Bueno, o que quería decir é que hai un texto, digamos, refundido ou acordado entre os tres grupos de goberno e entendo que o que se debate ese novo texto, a cuestión técnica é se retiran estas dúas, se debate ahora mismo ou se pasaría a integrarse como unha moción no turno de mocións urxentes. Sí, alcalde, retíranse as dúas mocións e pasamos solamente a proposta dunha única moción. Na que estamos os tres grupos políticos. Sí, eso teño claro, pero quedaría para tratar no punto de mocións urxentes. O sea, agora estas dúas mocións entendo que se retiran e pasaríamos ao seguinte punto do orden do día. A secretaria, se o quere aclarar desde o punto de vista máis técnico, pois lle pediría a súa intervención. Sí. Gracias, alcalde. Efectivamente, tras la presentación de esta moción consensuada en la medida en que cambia el sentido, por lo menos se consensúa un texto distinto, no se trata de una enmienda a ninguna de las dos presentadas, parece que lo lógico sea retirar, tal como acabas de indicar, esas dos del orden del día y que se presente esta nueva como moción urgente. Quedou claro, non? E despois tamén, repito, pedirle tamén no noso nombre desculpas por non enviar o texto. A secretaria, se pode, desde aquí, compartir para que o Partido Popular teña aí copia do texto, poida compartir o texto. Un momento, por favor. Sí. Espera, non me abráis todavía, vale? Un momento. Ay, porras.
Pois un momento. Ui. Ya casi está. Compartir pantalla. Yo creo que ahora ya se va a poder, se puede ya. Insisto, disculpad. Os pido disculpas nuevamente. Ha sido un error Paula. del día a día. Paula, pero si va a pasar a mociones urgentes, me imagino que el documento lo compartiremos después cuando debatamos la moción. Vale. Se queda aquí, bueno, sí, no, tienes toda la razón, Ángel. Vale. Seguimos entonces. Entonces seguiríamos con, dado que esas dúas mocións decaen, pasaríamos á seguinte, que é unha moción tamén do Partido Popular. Espera, voy a hacer una cosa. Que sería o seguinte punto, as dúas mocións que se retiran. No sé si... tan solo un instante, por favor, Sí. alcalde. Sí. Sí. Eso es lo que voy a hacer ahora mismo. Pero no sé si se verá. Perdón. Espérate. Tú deja de compartir pantalla. Sí, ahora mismo. Vale, y ahora lo que hagas, Y ahora- lo que van a ver. Un momentito, espera. Descargar. Lo voy a poner en escritorio. Y ahora, si te la mando ahora se va... Espérate, ahora te la puedo mandar. No sé si te lo puedo mandar así. No. Espérate. Nada, disculpad, estamos intentando remitírsela cuanto menos al portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular, en tanto no se eleva por urgencia, así que disculpad estos instantes y la suspensión. Tan solo un instante, por favor. Espérate. ¿Cómo podemos hacer? Ah, espera. Espera, Suso. De la signa no puedes mandar desde ahí. Vale, ya va. Pues entonces, un momento. Compruébalo a ver si ahora te puedes tú ya. Sí. Gracias, alcalde, y disculpad. Esta ya volvemos, retomamos. Si os parece, si se la van a enviar ya ahora mismo por correo electrónico al portavoz Ángel, la recibirás en unos instantes. Pues bien. Seguimos entonces. Bien. Continuamos o pleno, este pequeno paréntese para reenviarlle a Ángela o texto da nova moción que se che envía ahora, non sei se xo terás aí no correo electrónico, se non, pero Se le envía ahora en un se che instante envía por ahora correo electrónico, sí. e continuamos co pleno. Muy bien. O seguinte punto é unha moción, as mocións que se retiraron eran esas e agora hai unha moción do Partido Popular. A secretaria da lectura. Bien, se trata del punto número 12 del orden del día, asunto 4793, o expediente 2683-2020, moción do Partido Popular para garantir servicio de Internet e cobertura móvil en todo Poio. Se trata de una moción que fue elevada a consideración de la Comisión Informativa de Urbanismo en sesión realizada o día 22 de setembro de 2020, do que se dá pois lectura extractada
sometida a votación, resulta que por 4 votos a favor, 6 votos en contra, a Comisión Informativa de Urbanismo ditaminou desfavorablemente a moción para que pasase a consideración de pleno. Ten entrada con día de hoxe tamén, alcalde, bueno, pues unha enmienda de la que me imagino que querrán dar cuenta. Una enmienda a la moción. Disculpad, no sé si ya por parte de alguna de los grupos quieren presentar la enmienda. Presentouse unha emenda dos grupos de goberno. Se se dá conta, se un portavoz que dé a conta de esa emenda. Sí, algún portavoz do goberno que dé a conta da emenda. Sí, alcalde. Sí. Damos conta da emenda antes Sí, de que claro. sigamos con acción. Sí. Rocío quiere después tomar la palabra. Lo digo para presentar, antes de que se iniciase el debate, que se presenta la enmienda tal como se indica en el reglamento. Yo creo que la debería de tener. Y si no, la puedo compartir. ¿Queréis que la comparta? Puedo compartirla en... ¿Quién tenga palabra? Sí, a secretaria está intentando compartir para que os grupos poidades compartir a emenda. E depois... Se me permitides, E depois abriremos... boa tarde a todos. Quería decir que xa estrenamos mal o reglamento. Xa empezamos co reglamento estrenando mal. Porque con canta antelación se presentan as enmendas. Non está en vigor o regulamento, Pero en xunta de portavoces, na que ti non estás, pero que eu me informo, porque eu tampouco estou, acordouse que as enmendas presentábanse con 24 horas de antelación. E se non é así, que os portavoces me corrixan. Sí, eso é certo. Eso é certo. Entón, Tamén é certo que o non reglamento... hai emenda posible. Habería que tela presentado con 24 horas de antelación. Eu a eso que teño que dicir que efectivamente non lle quito razón porque eso é algo que se recolle no reglamento, pero tamén teño que dicir que o reglamento de momento non está en vigor. E a nos, un momentiño solo, a nos o que eu son dos que digo, e vou dicir aquí de maneira pública, e xa o dixo moitas veces, que é algo que temos que correxir e que estou de acordo. As emendas deben se presentar coa antelación que recolle o pleno. O reglamento de participación, porque desa maneira, evidentemente, sobre todo, máis que nada, para que todos os grupos teñan esas 24 horas para que poidan estudiar ou consensuar ou alegar a esas emendas. En calquer caso, ahora mesmo estamos nun pleno donde a emenda si se pode presentar e eu vou dicir algo que non sei se é correcto, pero si vou dicir. Hai unha posibilidade, hai unha posibilidade de que se retire todo a respecto deste punto concreto, todas as mocións, e que se debata nun novo pleno. Pero dada a urxencia, entendo, que os grupos entenden a urxencia, pois o que procede é debatir a emenda e debatir tamén a moción, claro. No. Debatir a emenda e a moción. No. Eu que recorde nos 20 moitos anos que estou aquí nesta corporación, ou casi 40, por dicirlo, porque tamén estuve na oposición, pois sempre foi así. É dicir, cando se presenta... Vamos a ver, alcalde. Perdón,
vamos a ver, Perdón, alcalde. Rocío, eu non che quero Acabamos cortar. de aprobar un reglamento. Sí. Acabamos de aprobalo con anterioridade á aprobación en xunta de portavoces, acordouse polos portavoces municipais antes da aprobación do reglamento que de facer unha emenda presentaríase con 24 horas de antelación. Nós presentamos a nosa moción en tempo e forma. Bueno, e máis, presentámola no mes de agosto. Por casualidades, cousas extrañas que non se poden explicar, non figuraba nunca no orde do día. É dicir, eu non sei que pasa porque isto non é normal. Isto non é normal, que ata a semana pasada non se incluíse no orde do día para ser dictaminado en comisión, sendo presentado no mes de agosto. E agora resulta que acabamos de aprobar un reglamento. Previamente a ese reglamento acórdase polos portavoces dos grupos municipais a presentación de enmendas con 24 horas de antelación, xa para ir adaptándonos a ese reglamento. E agora chegamos a moción, repito, presentada en tempo e forma e resulta que non vale nada do acordado. Señores, por favor, un pouco de seriedade. Vamos a ver, Rocío, quixera... Alcalde, eu entendo que antes non había. Vamos a ver, eu que dixen creo que está moi claro. Isto é unha vergonza. A min pareceme correcto que se recolla no reglamento, pero o reglamento acabamos de aprobar agora para que sea publicado e sea aprobado definitivamente. Primeiro tema. Segundo, sempre se presentaron emendas incluso no transcurso do propio pleno. Ahora, perdona, Rocío, estuvemos escoitando, Rocío. Sempre, e vos tamén, se presentaron emendas a mocións presentadas por o grupo que fora, vos tamén as tedes presentado, e incluso na celebración do mismo pleno que se estuvera celebrando nese momento. Por lo tanto, vamos a cerrar a cuestión, debatimos a moción. Eu repito, non sei se os portavoces o que dixen entenderon, se é posible, se é viable. É unha proposta primeira de retirar todo e tratar en seguinte pleno ou ben unha moción conxunta ou as mocións individuales. Porque aquí eu tamén teño claro unha cousa. O consenso é estupendo, pero tampouco é que todos teñamos que vestir traxe a corbata. Non sei se me explico. É dicir, o consenso é bo, pero tamén... Perdona, Rocío, que eu... Perdona, Rocío, que eu mentes ti estou falando non te interrumpín. Eu, ahora mesmo, co reglamento actual e como está as cousas, hai que admitir ou a moción, tratar a moción e tratar a emenda. E chegado o momento, votar a moción e a emenda. Co cual... Creo que é un debate que ou somos buenos e dicimos o reglamento que acabamos de acordar, ou senón, seguimos o pleno con esa, como se fixou hasta ahora. Porque ustedes tamén presentaron mocións no mesmo pleno, emendas a mocións dos outros grupos no mesmo pleno. Co cual, vamos a cerrar, eu creo que é bo que cerremos este debate, tratamos a moción e tratamos a emenda, e chegado o momento, se non hai acordo ou se non hai consenso para xuntar unha mesma proposta, se votarán as dúas. Eu creo que non me equivoco o no que estou dicindo. Vale, entonces, abrimos o turno, compartimos se comparte a moción. Se comparte a moción e se comparte a emenda para que todos os grupos se teñades aí que podades compartir. E abrimos o... Alcalde, quería falar. Sí, claro, pero usted xa falou, señor Rocío. Pero quero contestar o que acaba de dicir. E yo pido, por favor, con educación e sen interrumpir. Vale, de acordo. Este grupo municipal quere formular unha protesta por non cumplir o reglamento no seu primeiro día de aprobación e anterior a esta aprobación as reglas establecidas polos portavoces municipais en relación ás enmendas.
porque este foi un tema moi debatido, e que xerou moita polémica. E resulta que na primeira sesión xa se incumple absolutamente o reglamento e previo ao reglamento, porque xa tiñamos unhas normas establecidas de boa fe entre os portavoces municipais para ir adaptándonos a este reglamento. E no primeiro día de aprobación do reglamento incúmplense rotundamente. Claro que antes presentábamos as enmendas así como directamente, no mesmo momento, no acto, por suposto, pero é que agora temos un regulamento que para que o fixemos? É que non sei para que estivemos traballando, porque esta é a demostración palpable, real e á vista de toda a cidadanía de que o reglamento en Poio xa dende o minuto 1 non se respeta. Esa é a realidade. Entón, a emenda en comisión, repito, votaron en contra a esta moción. Non se presentaron enmendas 24 horas antes porque queríamos sabelo. Non se presentou nada. E agora, cal é a nosa sorpresa de que nin en comisión esta mañán dixeron nada, nin pola tarde deron traslado de nada, e agora, ás 9:15 da noite, despois de ter aprobado o reglamento, despois de ter aprobadas unhas normas de boa fe entre os portavoces para regular o pleno, mentras non se aprobara definitivamente o reglamento, e vemos que para que sirve? Para nada. Isto é unha vergonza. E como grupo queremos formular unha protesta rotunda. Vale, se recolle a protesta, a secretaria está recollendo a protesta, para en calquera caso, e repito, que aquí se presenta unha emenda e efectivamente podemos, non sei, culpabilizarnos algúns, outros non, de que debíamos de respetar esos reglamentos, pero eu repito, o reglamento está sin... Pola nosa parte, desde logo. Sí, e pola nosa tamén, está claro. Hai unha moción, En calquera non hai caso, emendas. a discusión... Podemos facer un... Perdona, Rocío, aquí ninguén se che nada te interrompiu mentre estou falando. Usted acaba de acabar a palabra, por menos escoite, depois volva a pedila se antes non hai ningún portavoz que queira falar. Mentre usted estuvo falando, aquí nada lle interrompiu, así que, por favor, tamén... Eu levo esperando a miña quenda. É o que quero dicir é que só un puntiño aí no que a discusión que levou tempo con respecto ás enmendas, se isto é por introducir algo, non é debate, non foi a cuestión de ser a 24 horas ou non, eso estaba claro que todo o mundo estaba de acordo. En todo caso, era se as enmendas era motivo, se o portavoz da moción aceptaba ou non aceptaba as enmendas. Eso foi que realmente tuvo discusión, non o outro. No outro estamos de acordo. Eu fixen a miña proposta, que eu creo que é a correcta, é dicir, hai a posibilidade de que os grupos retiren son os grupos que teñen que decidir se retiran as enmendas ou as mocións, e hai a posibilidade de que se debata e se vote, tanto unha cousa como a outra. Entón, os portavoces, algúns por lo menos levantaron a man, algunhas, neste caso Marga levantou a man para intervir, Silvia tamén, e se Gregorio tamén, pois vamos a empezar. Se non me equivoco, a primeira que levantou a man foi Marga Caldas, ten a palabra, pois sería Silvia, e Gregorio neste momento non vexo. Sí, Gregorio. Entón, empezamos ese turno de 2 minutos ou 3 minutos para poder aclarar as posturas. Marga? Sí, alcalde, nada, que xa me pasaron 3 quendas. Bueno, nada, simplemente que é curioso, non? Que por parte da oposición non se nos permita nin expresar, nin explicar o que vamos a decir na emenda, nin sequer, o sea, o obxectivo é simplemente que o goberno non fale nin expoña, ni sequera sabedes o que a proposta que ven a emenda. É dicir, o único que se pretende con esta emenda de adición é simplemente
engadir unha disposición máis, dúas concretamente, as vosas solicitudes, e non está cambiando o sentido da moción. Pero é curioso que se fale, que falamos de un regulamento que vai a ser un instrumento de participación, un instrumento democrático, e parece que vamos a usar o reglamento para non podernos expresar. Evidentemente que foi un reglamento feito por todos os grupos políticos para mellorar o funcionamento, pero o regulamento a día de hoxe ainda non está en vigor. De todas maneiras, creo que o que lle debería de interesar, en primer lugar, o Partido Popular é escoitar o que nós temos que expoñer coa nosa emenda, antes da exposición que se está facendo, que parece que o que se pretende é non deixar falar, nin deixarnos expresar, nin deixar explicar. Parece que non importa a solicitude de que vostedes están pedindo na moción, senón que parece que o que realmente importa é que os grupos do goberno non poidamos expresarnos nin falar. Eu creo que iso non é o que buscamos con o regulamento, Rocío. Eu creo que deberíamos de escoitar, cando menos, o que queremos expoñer coa emenda e saber vostedes se queren aceptar os puntos ou non. Eu lembro, non sei se foi neste pleno ou no anterior, vostedes instaron a que a unha das mocións que viñamos presentando neste pleno, creo que a proposta que facían era que se instara tamén ao Estado porque facíamos unha instancia xunta. E aquí se aceptou, non veu por unha emenda por escrito, pero se foi, ao final, unha emenda de engádega, porque tivemos que engadir esa parte dispositiva, aquí non pasou nada, porque ao final o que queríamos todos era que déramos cumplimento que se estaba pedindo na moción. Vostedes ni sequera escoita o que nos traemos aquí, que o mellor igual non está cambiando para nada, e feito é o sentido da súa moción. Eu creo que deberíamos de ser todos un pouco máis flexibles e creo que aquí sempre houve total flexibilidade cando ustedes trouxeron as súas propostas, de verdad. Non entendo, Rocío, cal é o enfado para non deixar que o goberno, e, bueno, neste caso, os grupos, poidamos expoñer a nosa proposta de emenda. Non debería de ser iso un problema, se precisamente queremos facer os plenos máis democráticos e participativos. Gracias, Marga. Sí, Silvia. alcalde. Sí, Silvia. Bueno, durounos pouco, non? As felicitacións e os parabéns. Rocío, vamos a ver, acabamos de aprobar o regulamento, non entra en vigor automáticamente, entrará en vigor unha vez que se levante o acordo e para o pleno do mes seguinte. Agora, quero decir tamén, vimos dende hai uns meses traballando a través da mesa de portavoces nun regulamento transitorio para as sesións telemáticas para, por respeto aos veciños e as veciñas que nos están mirando, ordenar un pouco máis os debates e xa aí se decideu, bueno, que pola imposibilidade de, o mellor, achegarvos en papel antes do inicio da sesión plenaria unha copia da emenda e a dificultade de compartírvola ou de que a poidades ler e falala como grupo, pois facelo con un pouquiño máis de antelación. Eu, tanto polo que sucedeu coa retirada e a moción conxunta de sanidade do punto anterior, que non se vos trasladou en tempo e forma, igual que con esta enmenda, pois esas desculpas, porque efectivamente nos comprometemos a nós mesmos a traballar con máis antelación. Eu entendo que non sei, a postura do Partido Popular non será un non polo non. Eu entendo que é por non ter o tempo suficiente para ver ese contido. Quero entendelo así. Eu falarán agora o resto dos portavoces dos grupos. Pola miña banda tampouco teño problema en retirar a nosa enmenda e deixala para tratar en outra ocasión, en forma de moción, ou como sexa. Eu xa digo, estou aberta ás dúas opcións, calquera delas me parecería ben. Silvia, Gregorio. Sí, bueno, no sentido do que di Silvia, é certo, pasa que tamén na moción anterior non hubo ningún problema en unificalas e demais, pero bueno, é dicir, pola nosa parte tampouco hai ningún problema. O que pasa que a emenda é unha emenda constructiva, que o que pretende é mellorar a emenda anterior, porque vemos que vos facedes referencia sistemáticamente e instades só ao goberno local, non? Que digamos que o que menos pinta neste tema. E precisamente as outras administracións, que son as que pintan,
pois non lle instades nada, non? E nos parecía constructivo e interesante instar verdadeiramente a aquelas institucións que teñen que velar polo despliegue da fibra e pola instalación da infraestructura pertinente, non? Entón, a emenda iba neste sentido. Podémosla traer con forma de moción no próximo pleno, podemos facer mil alternativas, o que pasa que tampouco é moi razonable debatir hoxe un tema e para o mes o mesmo tema. Creemos que o razonable é no desarrollo do debate que se permitiran estos puntos de tal maneira que quede unha moción realmente razonable. O que non nos parece razonable é que desde o Partido Popular se inste precisamente aquela institución que non ten, que pouco pode pintar nesta problemática concreta, non? Nos sorprende que desde o Partido Popular se mire sempre na mesma dirección, non? Cando é evidente que a Xunta ten instrumentos e ten programas precisamente porque ten a obriga de potenciar e instalar a mellora das infraestructuras de rede de banda ancha, o Goberno Central, que tamén ten competencias na materia, pero vostedes miran precisamente para o Concello e non miran para as outras institucións que son as que sí poden facer algo. Gracias, Gregorio. Para ordenar un pouco o debate, despois de todo esta... damos a palabra. Gustaríame que isto servira para recoller o reglamento e ver eses tempos que fomos tratando. Viron os grupos, ahora te tocaría a palabra ao Partido Popular dentro deste turno de intervencións. No, alcalde, vamos a ver, eu creo que de momento ni empezamos coa moción. O que estamos aclarando un pouco o problemática que existe aquí. O primeiro que quero decir é que Rocío, todo o que dixo, todos sabemos, os que somos portavoces, os que tuvemos nesa xunta de portavoces, todo o que dixo é verdad, porque incluso está recollido nunha acta. Como ben dixo Xulio, este reglamento hoxe non está en vigor, pero que, sin embargo, tiñamos un acuerdo previo ao reglamento que, mentras non se puxera en vigor, eso está recollido nun acta, cales iban a ser as directrices, os tempos e incluso que as enmendas deberían de ser presentadas cunha antelación. Todo o que dixo Marga me parece todo moi ben, pero lle recordamos que cando se presentou nunha comisión vostedes exerceron o voto, e o voto non foi unha abstención, foi votar en contra daquelo que propuso o Partido Popular. Logo, como xa votaron en contra, nos o que lle propoñemos, e xa lle anticipamos o voto, é que nos queremos que se debata, por un lado, hoxe a nosa moción, e se vostedes despois queren metela de forma urxente ou para o seguinte pleno, que poñan a súa emenda, que xa lle anticipamos que nos vamos a votar a favor. Pero o que non nos parece serio é que, habendo un acuerdo recollado nun acta, donde se acordou presentar as enmiendas, en este caso 24 horas antes como mínimo, que ahora se chega aquí neste momento. Que parece isto? Que vostedes están intentando xustificar o voto en contra da comisión, porque vostedes na comisión non se abstuveron, xa votaron en contra da moción do Partido Popular. Logo, ahora vir con boas palabras que veñen a mellorar, nos parece moi ben. Pero eu creo que vostedes realmente o que veñen é a correxir un erro que foi votar en contra da nosa moción na comisión, como así o fixeron. Por eso, polo tanto, como xa votaron en contra, nos o que lle pedimos é que hoxe se debata a nosa moción cos nosos puntos, despois, se queren por urxencia, introducen a súa, que nos vamos a votar a favor a que introduzcan a súa moción, e incluso lle anticipamos que incluso vamos a votar a favor. Pero, como vostedes xa votaron en contra na comisión da nosa moción, preferimos non introducir esas enmendas dentro da nosa moción. Ben, abrimos un segundo turno de aclaracións ou de... Creo que xa estamos debatindo as dúas cousas, polo que vexo todos compartides o texto, seguramente xa. Entonces abrimos un segundo turno e empezamos neste segundo turno como recolle o reglamento, o futuro reglamento de menor a maior, non? Sería, neste caso, Silvia, e continuamos co resto do... Pois mira, eu aproveito o turno para decir que non lle vexo moito sentido en alongar este prolegómeno a debater a moción, é dicir, ou entramos na materia, entramos no texto da moción, ou acordamos que debatemos a enmenda, ou algo teremos que chegar a un acordo. É dicir, decidimos que facer con esa enmenda e a partir de aí entramos na materia da moción.
me parece, porque estar dando turnos de palabra unha e outra vez, pois... Sí, algún portavoz máis? Eu só quería decir que nós temos presentada a moción Sí. en tempo e forma hai máis de un mes. Ninguén o de que o contrario. o que está claro que hai que debatir é a nosa moción. O outro... Eu creo que xa o dixen. En este Pero momento o que está claro é que a nosa moción aquí, neste momento, se pode debatir, como se fixo hasta agora, a moción e a emenda, e se votan as dúas. Isto hasta fai pleno pasado se fixo así, se mal non recordo, algunha emenda, non sei se nese, se no anterior, tamén hubo. Eu dixo no antes. Se debata a moción e se debata a emenda e se votan as dúas. E os grupos votarán en función da súa postura. Creo que é evidente. Se vota a moción e se vota a emenda, claro. Bueno, pois primeiro debatimos. Se vai a facer así, primeiro é a nosa moción e despois, de forma separada, as emendas. E o que quero deixar claro é que empezamos cunhas normas e empezades incumplíndoas. Así de claro. Non é correcto. Eu sinto, pero esa é a realidade. Sei que non vos gusta, pero é así. Non nos gusta ni nos deixa gustar. Eu creo que non é así. O reglamento, repito de novo, o sea, sempre se presentaron emendas e o tratamento é o que creo que vamos a facer agora, o que creo que parece que estamos de acordo. Se debate a moción, e se debate a emenda e se votan as dúas. E cada grupo votará con arreglo ao seu pensamento ou a súa postura. Bien, entonces, o proceso sería... É que, ademais, no reglamento tamén deixa claro que o proponente é o que decide se aceptan as emendas ou non. Eso para que estivemos traballando. A verdade é que non o sei. Eu creo que o que dice Rocío, ao final, era unha emenda que quixo introducir ao regulamento que non se fixo. Esa emenda, ao final, non prosperou. Como? No regulamento, as emendas... Na comisión non son todos caladiños, verdad? É que vamos, é que de verdade... Ata agora as 9:30 da noite. Por favor. A ver, por favor, non podemos estar falando o que lle apetezca, ten que haber un mínimo de control. A min dame igual votar a emenda que non votala. É dicir, temos que salir deste atolladero porque levamos con este punto 20 minutos. Hasta ahora, ao final, perdona, Gregorio, hasta ahora si hubo... Vamos a ver. Si hubo control. Eu creo que está cortado o debate. Perdón, aquí o que se trata é que vamos a tratar, polo que vexo, vais a tratar a moción ou a emenda. Bien. Entonces, hai unha moción presentada e o ponente da moción ten o seu tempo para explicala. E depois se debatirá tamén a emenda. E se votarán, como se fixo sempre, se votarán cada unha das cousas. Non? É como se estuvo facendo hasta ahora. Así que, cando non tiñamos un reglamento. Sí que, sin máis, o Partido Popular, se quere facer uso do seu tempo... Alcalde, non me dá... Sí, perdón, Marga, sí. Sí. Creo que me toca a min. Pois, pola nosa parte, empezamos coa moción. A ver, é unha cousiña. Eu son bastante respetuosa coas palabras de todos e intento agardar a que o alcalde me dé o meu turno para falar, pero eu pediría o mesmo, porque se todos empezamos a falar uns por encima dos outros, pois creo que non nos vai a valer nin se aprobamos o seu regulamento, aprobamos no pleno que ven. É dicir, se trata de un pouco de sentido común, entendernos e decir, que queremos? Primeiro vamos a debatir a emenda, o Partido Popular escoita os puntos que traemos da emenda, porque creo que decía, perdón, Rocío, non te interrumpín, é que é imposible así, de verdad. Vamos a ver, Ángel Moldes decía na súa intervención
bueno, que eles iban a votar a favor, pero que non entendían que presentáramos a emenda, e que viñamos aquí con unha emenda para justificar un voto en contra. Pois mira, Ángel, non, vimos aquí non para justificar un voto en contra, vimos aquí con unha emenda porque consideramos que é unha problemática que os veciños teñen que resolver, que entre todos temos que ir da man para resolvela e que consta que tamén teñamos que instar a outras administracións. E vimos aquí para que se engada nos puntos da vosa moción 2 puntos máis que inste as administracións competentes tamén para que vayamos todos da man e, evidentemente, pois, o contido da vosa moción e o espírito e, sobre todo, o motivo pola que traedes aquí, porque creo que o motivo é que se agilice canto antes por parte das administracións competentes, se leva adiante. E o que se trata aquí é vir, pois, intentar buscar un consenso e ir todos da man. Isto é unhas palabras moi utilizadas por vostede. Esa é o espírito de traeros aquí esta emenda á moción. Ademais, é unha emenda onde o único que se pretende é unha adición na exposición de motivos, que non cambia o espírito da súa moción. Pero se vostedes non queren, pois, bueno, pois damos lectura ao texto da emenda e logo que se debata. Non, para nada, para nada. Primeiro é a moción presentada hai máis dun mes, en tempo e forma. E o que fan vostedes é atacar no primeiro momento unhas normas e unhas reglas nas que levamos traballando moito tempo. Entón, primeiro, a moción. Despois, o que vostedes queiran. Visto o visto, da igual que teñamos normas, que teñamos reglamento, da igual o que sexa. Porque a vostedes dalles todo igual. Eso é o que me queda claro. Eu creo que quedou claro as posturas, polo tanto, hai unha moción presentada, se debate o portavoz da moción presentada e os portavoces da emenda, unha vez que a portavoz presenta... Alcalde, tamén, perdón, cabe outra posibilidade, vendo un pouco, pois... podo falar? Sí, claro, pero un minuto. Hai outra posibilidade, vendo un pouco, pois, a tesitura que está collendo o debate. Como a compañeira Rocío Cochón di, pois que defenda a súa moción, que nós os puntos da emenda as presentemos no debate da súa moción e correspondemos a esta situación. Tampouco, pero iso forma parte do debate do pleno. Pero, por favor, pero ti non estuveches traballando no reglamento, eso está clarísimo. Madre mía, está claro. Perdón, aquí... Nin atendeches na xunta de portavoces, na que ti asistiches. Dende logo, o que está claro, creo que vamos a cortar os micros. A educación e o respeto non vai da man do regulamento. Vamos a ver. Iso para empezar. Alcalde. Eu agora quería cortar xa este debate neste sentido. Vamos a abrir os debates como se fixo sempre, se debate a moción de primeiro e se debate ao mesmo, unha vez acabado o debate da moción, debatimos a emenda e se votaría a emenda, a moción e mala emenda. De acordo? Xa que non hai unha postura común a todos os grupos, pois terá que ser así, porque así se ven facendo ata da hora. É dicir, e tamén adianto, que creo que sería realmente razonable, que unha vez que o pleno o reglamento estea definitivamente acordado, eu entendo e deixo recollido un ata de que aquelas mocións ou emendas que non cumplan cos tempos que marca o reglamento non serán incluídas na xunta de portavoces para o seu tratamento. É dicir, eu creo que aí sí que temos que ser xa inflexibles e serios nese tema. É dicir, no momento que o reglamento estea definitivamente aprobado, non se admitirán por parte nin de Secretaría nin de Alcaldía puntos, tanto mocións como enmendas que estean presentados fora dos plazos que establecemos para ser tratadas. E tras ser tratadas, como está recollido no reglamento, es primeiro xunta de portavoces e despois ordenar a orde do día do pleno e convocar o pleno. Así é como nos demos e como estamos funcionando. Entón, chegado a este momento, a portavoz ou portavoz do Partido Popular pode expoñer
o turno de intervencións da moción e haberá un turno de intervencións de explicación das enmendas e votaremos por separado cada unha das dúas. Se non hai un acordo de inclusión nesa moción dos puntos que se propoñen na emenda. Eu creo que é o correcto. Por lo tanto, dito isto, abrimos o turno de intervención para que o portavoz ou portavoza do Partido Popular expoña a moción que ten presentada na orde do día. Eu sinto comezar esta moción que leva presentada máis dun mes, máis de 20 minutos despois de ser anunciada. Debatindo sobre unhas normas que dende o minuto 1 non se cumplen. Pero ben, comenzamos coa moción e votaremos a moción, o cal agradezo que así sexa. Entón, gustaríame dar a boa tarde a toda a veciñanza que lle gustaría estar físicamente no salón de plenos para defender esta iniciativa, porque esta é unha moción que directamente trasladamos a petición de moita xente, de moitos lugares do noso concello, e que seguramente estarán moi pendentes do que aquí se diga. Desafortunadamente, empezamos deste xeito, pero, bueno, é importante que todo chegue á ciudadanía e que todo se poida observar e estar presente do mesmo. Estarán seguindo este pleno, pois, dende as súas casas, dende o seu traballo ou dende onde se atopen, porque gustaríame tamén recordar que gracias á iniciativa deste grupo, do PP de Poio, recordo tamén que contra os desexos da maior parte do goberno, agora estamos aquí retransmitindo este pleno municipal para todos os veciños de Poio, para que teñan un servicio de calidade e para poder seguirnos e facer outras cousas imprescindibles do día a día, do seu día a día. Porque, como todos sabemos, hoxe en día unha boa conexión a internet e unha cobertura adecuada de móvil xa non é un luxo, é prácticamente, podemos dicir, un ben de primeira necesidade. Porque isto xa o sabíamos dende hai tempo, pero coa chegada do coronavirus xa se puxo ao descoberto ata que punto era necesario a conexión a internet. En apenas uns días pasamos moitísimos veciños de Poio, de toda Galicia, a depender por completo do teléfono, da tablet, do ordenador para estar en contacto coa nosa propia familia, mesmo se vivían a uns metros. E para eso tivemos que aprender a teletraballar, a seguir as clases dos nosos fillos, a facer xestións ou simplemente a informarnos das medidas que tiñamos que tomar. E todo eso a través de internet. E non só os veciños, e non só os nosos veciños, tamén os autónomos e as pemes de Poio necesitaban de unha boa conexión para poder cobrar con tarxeta, para facer pedidos, para tantas outras cousas que antes non tiñan tanta necesidade. De feito, este grupo municipal fomos os primeiros en pedir reanudar a propia actividade municipal. Primeiro coas xuntas de portavoces e despois cos plenos e as comisións. Todo telemático, eso sí. E as nosas propostas saíron adiante, pois, todas relacionadas con este tema, pois, por exemplo, o servicio de axudas escolares ou as bases de datos dos comercios que estaban abertos en funcionamento para que a xente tivese conexión a internet. Entón, unha das primeiras iniciativas que tiñamos que traer ao pleno era esta. E levamos, repito, máis dun mes esperando a que se debata. Tardamos en prolegómenos máis de aquí, de 25 minutos. É unha pena, pero bueno, xa estamos aí. Entón, o que quero decir é que a verdade é que, mentres nalgúns sitios hai internet moi rápido, no noso concello, ultra rápido, hai zonas onde os nosos veciños a súa velocidade non chega a 3 megas. E tamén hai zonas de sombra de cobertura, co que resulta moi imposible, casi imposible, teletraballar e facer outras moitas necesidades e xestións, como, por exemplo, atender reservas de aloxamento.
mentre se fala de 5G, en moitas zonas do noso concello apenas teñen cobertura normal de voz. Cobertura normal. Entón, hai moitos veciños do noso concello, como xa sabemos, sen auga corrente, sen saneamento, sen outros servicios básicos, e que tamén sofren esta fenda digital, que produce unha desigualdade evidente e que o concello ten que axudar a solucionar. Ten que axudar a solucionar, por un lado, porque o di a lei. E o di a lei na Constitución, no artículo 149.1, donde di que o Estado o que ten competencia exclusiva nas seguintes materias. Entre elas, o 149.1, no seu apartado 21, vaya rematando, por favor. Nas telecomunicacións e en radiocomunicación. O Estado. Pero, ademais, a Lei de Bases do Réxime Local regula que os concellos teñen a competencia, no seu artículo 25.2ñ, de promocionar a participación dos cidadáns no uso das tecnoloxías. É dicir, axudar a que todos os veciños teñan acceso a estas tecnoloxías. Entón, por un lado, os propios veciños o exixen. Sabemos, por exemplo, que en Samieira, os veciños de Samieira, por favor, os empresarios presentaron solicitudes e firmas. ¿Canto tempo máis vas a intervir? Levamos 6 minutos, por favor. Vai rematando. Un minuto. Vale, gracias. E que pedimos? O que pedimos é que o Concello se poña a traballar, que axude, que colabore, que sexa o altavoz e representante dos veciños, tanto ante outras administracións como ante as empresas, outras empresas, porque non cabe dúda que se o Concello ten poder de negociación e presión, vai a ser moito maior que o que teñen os veciños, os autónomos de apoio que non teñen. Por eso, pedimos que dentro das competencias o Pleno faga todo o posible para garantizar o acceso da veciñanza ás novas tecnoloxías, que traballe conxuntamente coas empresas de telecomunicacións e as institucións para mellorar o acceso a Internet. Gracias. E que o Concello participe das convocatorias das axudas e, finalmente, que faga todas as xestións necesarias para que as empresas de telecomunicacións e demais administracións garanticen o acceso de todos os veciños de Samieira e de todo o Poio a fibra óptica e que se comprometa a eliminar as zonas de sombra de cobertura móvil e de Internet. Gracias. Gracias. Eu creo que entendín aí que era competencia do Estado, non sei en que artículo, e dá a impresión de que o Concello e da Xunta, perdón, ahora estaba, creo que tamén parece que os señores, esta moción vai dirixida un pouco a que os concellos, neste caso o nosa, que era outro, e resolva os problemas dos consellos de administración das compañías telefónicas e demais, parece. Nós somos, os concellos ao final parece que somos o trasto onde nos caen todo, pero hai aí uns señores que son os que realmente terían que poñer encima da mesa o que teñen que poñer. Pero, bueno, está mellor nos maletíns de algúns outros por aí. Bueno, ten a palabra, vamos a abrir ese turno de intervencións, de baixo para arriba, como está no reglamento. Silvia Díaz, ten a palabra, se quere intervir. Sí, bueno, como falábamos antes de empezar co debate deste asunto, esta moción foi ditaminada desfavorable na comisión na que se tratou. Se foi o motivo de que elaboráramos unha emenda para a moción, porque o sentido do noso voto en contra na comisión é porque entendemos que é unha moción que é tendenciosa, porque non busca en realidade solucións ni desentrancar un problema e que o fin único da moción é buscar un titular ou buscar a polémica, non? Senón non podemos entender que ten que ver ese encabezado da moción, garantizar o servizo de Internet e a cobertura móvil en todo o Poio, cando na exposición de motivos o propio Partido Popular recoñece que é o Estado o que ten a competencia exclusiva en materia de telecomunicacións. E, ademais, bueno, é flagrante que o PP evita en todo momento facer referencia ningunha, nin mencionar a Xunta de Galicia, que seguramente algunha competencia ten que ter tamén nesta materia, non? E tamén algunha responsabilidade ha de ter, porque a propia Xunta de Galicia, a través da Axencia de Modernización
Antega, a que concede as liñas de axudas e subvencións e, por certo, bastante cuantiosas. Foron case €500.000 no ano 2017, máis de €500.000 no ano 2019, 14.200.000 € no período 2018-2020. E é esta axencia da Xunta de Galicia a que pon en riba da mesa estes cartos e me imagino que o fai porque será a administración que ten as competencias para o despregamento da fibra por todo Galicia. E, ademais, a propia Xunta, no seu plan de banda larga de Galicia, asegura que a Xunta terá como misión asegurar o acceso equitativo á banda ancha de velocidade para toda a poboación galega. Entonces, é clamorosa toda referencia á ausencia que fai o PP de mencionar tan siquera a Xunta de Galicia como administración competente na materia. Despois, voto en contra viña tamén porque en todos os puntos que o PP propón para a súa aprobación, que é o que realmente se vota, non votamos o titular da moción, nin votamos a exposición de motivos, sino que votamos os acordos que se establecen. Son bastante inconcretos, están cheos de imprecisións. Instar ao Goberno local a garantir o acceso a internet de toda a veciñanza. Pois é un instar ou un solicitar bastante pouco preciso, sobre todo, repito, cando o Concello non ten as competencias nin a capacidade para poder facelo. Sabedes de sobra que o Concello colabora constantemente e en todo momento cando unha operadora de servicios telefónicos solicita permiso ao Concello para facer as instalacións. Inda esta mañán na Comisión de Urbanismo se aprobou, se dou conta de un permiso para unha instalación. E, ademais, no caso concreto, porque vos centrades a moción, facedes referencia a todo o apoio, pero a moción fai referencia ao caso concreto de Samieira, tedes que saber perfectamente que en ese caso concreto esa instalación está bloqueada pola propia Xunta de Galicia, que é a titular da estrada donde hai que facer a instalación e, polo tanto, é a Xunta de Galicia que tería que dar os permisos para facer esa instalación. O PEDA 308 a quen lle corresponde é a Xunta e non a nós, e, de feito, quen denegou esa instalación de fibra nesa zona da PO 308 paso por Samieira foi a propia Xunta de Galicia. Non sei, é unha moción que ven outra vez co estilo propio do PP de facer oposición, un estilo tendencioso que, ademais, é unha mágoa, pero desaproveita unha oportunidade para facer unha aportación útil para contribuir a resolver un problema real que existe e que o hai e que moitos veciños de Poio sí que estamos a sufrir esa falta de fibra óptica e con todas as limitacións do satélite ou do ASL, que aí sí que lle dou a razón a Rocío cando falaba que, sacou a luz o que foi o estado de alarma rapidamente canta necesidade temos en Galicia e en moitas poblacións de contar con unhas conexións de calidade e con capacidade suficiente para teletraballar, para estudar dende a casa ou para poder ter un negocio. Pero, en fin, esta moción que presentábamos nese sentido, os acordos que propón o PP, de acordo, que o Concello continúe colaborando como ven facendo hasta ahora, sempre que se necesitan permisos do Concello para facer unha instalación, pero tamén instar a Xunta de Galicia que de cumplimento a ese plan de desenvolvemento da banda ancha e, sobre todo, tamén a Antega de que supervise e mire cal é o cumprimento por parte de Telefónica ou de outras compañías telefónicas en levar a cabo esas actuacións para as cales reciben esas subvencións tan cuantiosas. Gracias, Silvia. Siguiente turno de palabra, neste caso Gregorio Gis. Sí. Bueno, non vamos a descubrir aquí, señora Cochón, a importancia de Internet. É evidente que Internet é tremendamente importante porque hoxe todo se fai de maneira telemática e moitos servizos se fan a través de Internet. Por tanto, ese chamamento que fai a relevancia de Internet creo que é coñecido por todos, que Internet é fundamental para o desenvolvemento económico e vital
calquer persoa. O que nos sorprende moitísimo é a súa moción, porque é verdadeiramente vergoñenta, é dicir, fai unha defensa a señora Cochón da moción e non lee os puntos, é sorprendente, os puntos que se someten a aprobación. E todos os puntos, absolutamente, vou nos a ler eu, instar ao goberno local a garantir o acceso a toda a veciñanza de apoio ás novas tecnoloxías. Instar ao goberno local a traballar conjuntamente coas empresas de comunicación, institucións, axendas públicas, tal. Instar ao goberno local a participar nas convocatorias de axudas. Instar ao goberno local a facer xestións necesarias para as empresas de telecomunicacións e demais administradores. Insta exactamente a administración que non ten ninguna competencia. Non plantea instar ao Goberno Central e non plantexa instar a Xunta de Galicia, que son os que teñen competencias e programas concretos para o desenvolvemento do desplegue da fibra, que é verdadeiramente sorprendente, é dicir, só miran o Concello, é unha verdadeira tomadura de pelo aos veciños. Vostedes lle fan ver aos veciños unha realidade que é completamente falsa. Desde o Concello levamos negociado con R no seu momento para que facer instalación, de feito chegou a solicitalo no seu momento, estou falando de hai moito tempo, no momento que Telefónica se enterou, Movistar se enterou de que R o iba a facer, empezaron eles a desplegar fibra, pero non hubo un programa concreto e definido hasta que o Goberno Central estableceu un programa que se denomina Preban 2019, donde chega un acordo con Movistar para que no 2021 ten que estar desplegada a fibra. 2021. E se fai mediante subvencións, porque son empresas públicas, empresas privadas, que se rige por intereses económicos. Isto tiñan que haber pensado o Partido Popular cando privatizaron Telefónica e aquela toda polémica de que yo regalaron un amigo, todo aquel debate que hubera, nos estaría dando isto agora se isto fora unha empresa pública responder ao interés xeral e non responder a intereses económicos. Por lo tanto, o Concello está traballando con todas as empresas instaladoras que son precontratas, que veñen por aquí para que negociemos cos veciños, para que lle deixen pasar os cables, para que instalar postes. Hoxe mesmo foi a Comisión de Urbanismo unha autorización precisamente para ese fin, e veñen prácticamente en todas hai autorizacións, e moitas delas están negociadas con nós e nós falamos cos veciños para que desenvolvan. En calquer caso, vostede aquí fai referencia aos veciños de Samieira. Non é un problema dos veciños de Samieira, é un problema dos veciños de Samieira, dos veciños de Raxó, dos veciños de Combarro, dos veciños de San Xoán e dos veciños de San Salvador. Pero xa que menciona Samieira, me tomei a preocupación de ver cal é o problema en Samieira. En Samieira, igual que en outros puntos do Concello, o problema é que a Xunta lle denegou a autorización. Resposta da Xunta de Galicia. De acordo co indicado, este servizo resolve denegar a solicitude de instalación de postes e tendido aéreo presentada por María Isabel, tal, en representación de tal. Esta é a realidade do problema e como vostedes engañan e lle toman o pelo aos veciños. Xunta de Galicia denega autorización para pasar a rede para que se dé servizo a esa zona de Samieira que tanto lles preocupa. Por certo, fixeron algunha xestión coa Xunta de Galicia? Por que a Xunta de Galicia non figura nesta moción súa? Por que? Hai un programa da Antega donde dan subvencións millonarias a Telefónica para desenvolvemento da rede. Programa 2018-2020, 14.200.000 euros para o despregue nos núcleos de población da fibra, como eles chaman, de banda ancha ultra rápida. Sabe cantos destos acordos que firmou a Xunta de Galicia supón instalación de fibra en pollo? Cero. Se fixo en centos de concellos de Galicia. En pollo, cero. Donde estaban vostedes? Donde estaba a moción que presentaron? Que fixeron vostedes cando a Xunta de Galicia deixou fora do seu programa apoio? Que fixeron vostedes? Nada. Nada, igual que non fan nada coas autorizacións que lle denega a Xunta do Partido Popular. E os veciños que están mirando isto deberían saber que todos os problemas que hai de conexións na PO 308 se producen porque se denega desde a Xunta de Galicia a conexión. Vale? E non me dirá vostede de ningunha conexión que se denega ou que se non se lle busca solución
desde a parte municipal. Polo tanto, deberían ser un pouquiño máis razonables, en vez de mirar só para o Concello, que a moción se inste a Xunta de Galicia, que ten programas concretos, porque ten competencias e ten orzamento para eso, e ao propio Goberno Central, que tamén o ten, e de feito desplegou un programa para que no 2021 este todo o territorio coberto con fibra. Polo tanto, a súa preocupación é ridícula e absurda, porque o que busca non é unha solución concreta. O que buscan é facer ruído e engañar os veciños, que é o que fan, porque non fixeron nunha sola xestión. Isto sabían vostedes. Isto que a Xunta de Galicia denega as autorizacións para o despliegue da fibra, e que é un problema en Pollo, non só en Samieira, en Combarro pasou o mismo, en San Salvador pasou o mismo, en San Xoán pasou o mismo, en Raxó pasou o mismo, en todos. Podía traer centos destas. Que fixeron vostedes? Fixeron algo? Nada, porque todo pamplina para engañar aos veciños e botarlle o problema ao lombo do Concello, que é o que fan sempre. Gregorio. Gracias. Turno do BNG, Marga Caldas. Alcalde. Sí. Bueno, eu creo que coa intervención que acaba de facer o portavoz do Partido Socialista, Gregorio, creo que quedou moi claro cal é o motivo de que nós hoxe traíamos aquí unha emenda complementando a parte dispositiva da moción que presenta o Partido Popular. Eu creo que coa intervención que acaba de ter Gregorio, cando menos lle sairían os colores, porque queda bastante claro que aos veciños non se lle poden contar as verdades a medias, hai que contarlle as verdades enteiras. Entón, é unha cousa, porque vimos aquí e alardeamos de regulamento, de cumplimento, que hai que cumplir as normas. Mire, vostede, Rocío Cochón, nin cumpliu as normas, nin os tempos de intervención non foron os acordados no regulamento, nin nas quendas de palabra. Entonces, se vimos a falar aquí que hai que cumplir os regulamentos que ainda non están en vigor, o primeiro que temos que facer é dar exemplo do mesmo. E creo que hoxe usted nos acusa a nós de non cumplir o regulamento e a primeira en incumplilo foi vostede. E o mellor, se estivera na sesión, sabría que isto tamén se regulou, porque precisamente unha das motivacións de traer aquí e de facer este regulamento era porque vostedes viñan convertindo os plenos, e, bueno, o señor Moldes o saberá porque lle pasou na Diputación, que por iso tiveron que facer un regulamento, eu o dixen antes e o volvo a decir agora, para por sentido común, para por educación e para saber respetar, sobre todo, o órgano no que estamos e a quen nos debemos, e saber respetar tamén as persoas que estamos aquí, non é necesario un regulamento. O que hai que saber é comportarse. Entonces, dito isto, non falemos e non apelemos aos demais a que cumplan as normas cando somos os primeiros en incumplilas. O decía Gregorio, e eu volvo a repetir, a importancia de instar a Xunta de Galiza. Dai viña a importancia da nosa emenda. E aproveito para dicila neste punto, instar a Xunta de Galiza a traballar conxuntamente co Concello de Poio para que na execución das obras da PO 308 contemplen a canalización subterránea para o despregue do cableado de fibra óptica, así como a obriga de autorizar as obras necesarias para a iniciación da execución, que ata agora non o fixeron. No caso das parroquias de Samieira e de Raxó, non contemplaron iso no proxecto de execución. É moi importante que o escoiten os veciños, que vostede apelaba, Rocío, que o escoiten, porque hai que contar todas as verdades. Non se pode vir aquí con unha moción oportunista e non contar a verdade enteira aos veciños. Pero non solamente iso, tamén é importante decir que hai que instar a Xunta de Galiza que, cumprindo co plan sectorial de despregue de banda ancha, requira de maneira inmediata e urxente a multinacional de Telefónica, que seguramente que a Xunta seguramente que terá máis competencia que a nós, a garantir o 100% da fibra óptica en todo o termo municipal de Poio antes do 2021, evitando que se ralentice o plan de despregue deseñado para o Concello de Poio, que dende logo non será por trámites administrativos e por outro tipo de xestións deste Concello de Poio que a día de hoxe os veciños non teñen esa fibra óptica. E decir tamén unha cousa que tamén é interesante, se vamos á hemeroteca
tamén hai que coñecer o pasado para falar do presente e, sobre todo, para ir de cara ao futuro. No Concello de Poio existe unha ordenanza do ano 2004, esa ordenanza era unha ordenanza que o que pretendía era implantar, e así se fixo, toda a telefonía móvil mediante antenas, e a que vostedes non saben quen foron os primeiros en opoñerse precisamente a esa ordenanza de telefonía móvil. Pois foron os do Partido Popular. E a que non saben tamén que por unha oposición do Partido Popular a colocación dunha antena en Raxó, iso provocou ata día de hoxe moitos problemas pola cobertura. Non o sabía. Bueno, pois agora xa o saben, poden ir á hemeroteca, poden consultar nas comisións, poden consultar nas sesións plenarias e seguramente que atoparán información. Pero tamén non solamente Raxó, senón que tamén aconteceu en Fontela, donde aquí o Partido Popular rexeitou esa colocación de antena para telefonía móvil en Fontela. O fixeron en Raxó, o fixeron en Fontela. Entonces non veñan a dar leccións de que este goberno non se preocupa polas tecnoloxías e non se preocupan por dar ese servizo aos veciños, consulten as hemerotecas antes e vexan tamén o que viñan facendo o Partido Popular. Dito isto, tamén para nós é tan importante que a Xunta poña en funcionamento ese plan que vamos a levar esta iniciativa e vamos a facer unha proposición de lei no Parlamento precisamente para instar a Xunta de Galiza a que se poña a traballar nunha vez co tema da fibra óptica e, sobre todo, que asuma as súas consecuencias. E xa lle anuncio dende hoxe que o vamos a levar ao Parlamento galego. A ver se así nos escoita, porque está claro que a vostedes non nos escoita. Entonces, bueno, pues vamos a ver se cando menos nos escoitan a nosotros. E tamén anuncio, de adianto, que o noso voto a esta moción vai a ser a favor, porque a vamos a complementar coa emenda que vamos a presentar a posteriori. Non se ría, señor Moldes, que non é unha risa. Estamos falando de servizos moi importantes para os veciños e a súa compañeira ven o decir. Ben, rematado este turno de intervencións, un segundo turno, que sería en 3 minutos, ponente da moción, Rocío Cochón. É un de regalo ao alcalde. Como? Penso que aquí... perdón, retire esa palabra porque usted creo que debe votar como 20 minutos en total. Penso que aquí... Sí, vale, gracias. Gracias, no hai de que. Seguimos, alcalde. Penso que aquí están confundidos, porque nós non vimos como Partido Popular de Poio ao pleno de Poio a traer porque nós vimos eso, a traer demandas dos veciños trasladadas por eles. Non é calquera cousa, porque o pleno de Poio é o órgano do goberno do noso concello, xunto ao alcalde. E nos vimos a pedir aquí que se tomen as decisións para os veciños de Poio. Xa sabemos que para vostedes o único que pode facer este pleno é pedirlle cousas á Xunta. Eso eu teño claro desde que son concelleira, que é para que se utiliza este pleno, como se o Concello non tivese competencias nin recursos propios, nin goberno, porque a verdade é que a veces parece que non, porque solamente o pleno sirve para pedirlle cousas á Xunta, porque temos 3 partidos no goberno, pero non se lles pode pedir que fagan nada. Aquí, nada, só se lle pode pedir cousas á Xunta. Non responden aos escritos, non dan información, non axudan aos veciños. Por certo, o escrito que presentaron a plataforma de Samieira solicitando axuda e aportando máis de 800 firmas, tampouco lle contestaron. Digo por aquel pleno no que se decía que se contestaban a todos os escritos do Concello. O que se pedimos é que algún de vostedes descolgue o teléfono e axude a xente que o pide, porque non decimos que vostedes sexan os culpables de que non cheguen a algún sitio a fibra óptica de Poio. Nós non dixemos que sexan os culpables de que non chegue ou de que non haxa cobertura, pero se cando os veciños lles piden que intercedan ante unha empresa e non o fan, pois sí que son uns irresponsables. Ou como aquí, como tanto utilizamos o tema da competencia e a súa excusa preferida, pois incompetentes. Porque se un veciño fala coa empresa e a empresa lle di que non ten pensado chegar á súa zona co servicio, vostedes, ao saber o problema, a súa obriga é
coller o teléfono, concertar unha reunión, como podemos axudar a este veciño? Porque o Concello non ten forza para falar cunha empresa. Voulles a ler unha noticia da semana pasada, do xoves pasado. Unha noticia de que o Concello de Lalín, o alcalde destacou que vai a implantar o 70% da población da súa zona rural terá fibra óptica de internet de alta velocidade. O alcalde de Lalín dixo que esa conectividade de internet é fundamental e para eso mantivo reunión cos directivos das 4 grandes operadoras do sector, Vodafone, R, pono no artigo do 24 da semana pasada, R, Orange, Telefónica, xestionando os distintos núcleos rurais e os servicios a toda a zona. Un alcalde dun concello que ten poucos veciños máis que Poio. Reuniuse con 4 empresas. E nós... Bien, pasamos á seguinte persona que ten a palabra. Silvia, tes a palabra. Silvia, encendo o micro. Sí, alcalde. Que como vexo que Rocío sigue falando, pois en fin. A ver, eu creo que xa o explicamos o suficiente todos. O motivo de presentar a enmenda é para complementar a presentada polo Partido Popular e darlle un pouquiño de efectividade. Non de golpe de efecto na prensa a base de un titular disparando cara a donde non vas a resolver nada. E o Partido Popular sabeo perfectamente. Eles mismos o decían, quen ten as competencias, e saben que o Concello, a pesar de que intentan, nesa zona de sombra, decir que o Concello ten competencias en fomentar o uso das tecnoloxías, e eles interpretan que significa que o Concello é a administración responsable de facer as instalacións da fibra. Eso faino unha empresa privada. O Concello colabora coa empresa en dar canto permiso poida dar, se non pode dalo, e quen ten as competencias para facer o despliegue, pois sabeno perfectamente que repetimos, a Xunta de Galicia. Entón, é que perde todo sentido e perde toda a lógica presentar esta moción sin dirixirse nunca á Xunta de Galicia, Rocío, que vamos a ver, a quen te vas a dirixir máis que a administración competente e que pode facer algo por resolver un problema? Ao respecto de outras cousas que comentaba tamén o Partido Popular, aos veciños que tiñan o problema estiveron en varias ocasións, varios deles, aquí no Concello, e falaron con todos nós, falaron sobre todo coa concelleira delegada da área correspondente, que estivo en persona coa Xunta de Galicia, co responsable da Axencia Galega de Infraestructuras, estudiando o caso concreto, que denegou, que foi o que denegou esa instalación, ese permiso, e claro que se mira e se atende todas as peticións que hai dos veciños dentro das limitacións que teñen as competencias propias dunha administración local. Iso é así, dicir, non, por moito que se poida decir máis alto ou con máis énfase, pois non hai outra maneira de entendelo. Hai que pedirlle responsabilidades a quen ten as responsabilidades. Non pode ser de outra forma. E con isto termino, alcalde. Vale, gracias, Silvia. Siguiente grupo. Gregorio Gil. Sí, vamos a ver. Faz referencia a Lalín. Lalín di que vai conseguir o 70%, nós xa temos o 70%. De feito, cando no programa este que vos digo da Xunta, onde se gastaron 14.200.000, en Lalín lle fan varios núcleos. Mira, lle fan Laxe, Cercio, Xesta, Paraíso, Carragoso de Arriba, Muimenta e Vilatuxe. E os fai a Xunta de Galicia. Cando sacaron este programa, nos lle chamamos a ver por que Pollo non figura en ese programa, e o que nos din é que Pollo ten un nivel de implantación moi alto. Ese nivel de implantación que a vos tede a nos tamén nos parece lamentable, a Xunta lle parece moi alto. E por eso Lalín entra nese programa que fai a Xunta de Galicia para alcanzar o 70%, que nós xa temos. Polo tanto, reunións que temos tido, miles e millóns, pregúntelle aos servicios técnicos, ao ingeniero, cantas
si hai algunha semana onde non se trate este tema, pregúnteo. E como ben decía Silvia, porque a nos non nos gusta comentar estas cousas, porque forma parte do funcionamento interno e demais, si estuvimos reunidos cos técnicos, e máis estuvo aquí un responsable para buscar unha solución. E a solución que plantexou era unha solución de meter un topo por debaixo da carretera, co coste que ten, que é un coste brutal, por lo tanto inoperativo, porque suporía unha verdadeira locura. Por lo tanto, xestión toda, capacidade de xestión toda, interlocución toda, atención aos veciños toda, traballo, moito traballo. En canto á moción, que é o que nos trae aquí, a súa milonga de moción que nos presenta, só pedindo o Concello, porque usted di que son, señora Cochón, que son os veciños, que non é o Partido Popular. Pois para non ser o Partido Popular, ben se asegurou a quen disparar, exactamente o que non ten competencias. Pero as persoas que poden facer algo, dicir, as persoas que poden resolver o problema, esos non lle piden. Lle pido ao Concello de Poio a ver se metemos algo de cizaña. E o que lle digo é que se vostede ten afán constructivo, se realmente lle interesa os veciños, se lle interesa resolver a problemática real, que temos que incluir, e a nós non nos importa que nos inste, que nos diga que fagamos sin problemas, se deixe. Pero hai que instarlle a Xunta que a que ten os instrumentos e incluso o Goberno do Estado, que tamén ten mecanismos. Vale? E outro problema que considero moi importante. Este problema de autorizacións, cando decía que o Estado ten un programa que obliga que no 2021 este toda a fibra desplegada, eso ten un problema. Cando se denega as autorizacións, isto habilita a empresa para justificar ante o Estado que non cumpliu determinadas zonas, non están cubertas con fibra porque non ten autorización pertinente do órgano sectorial competente. Por lo tanto, é moi importante que a Xunta autorice esas instalacións porque é un argumento que lle estamos dando a Telefónica S.A.U., que é a empresa privada que fai este traballo, para que non cumpla co programa que ten comprometido e mediante o cal recibe unha subvención. Por lo tanto, é importante que vostedes se preocupen polo problema, se preocupen polos veciños e pola solución e falen cos seus coleguitas de la Xunta para que non bloqueen aquelas líneas que dependen deles, que son moitas e están paradas. Sí, bueno, según se nos temos ao reglamento, a ponente da moción tería os últimos 2 minutos para aclarar. 2 minutos e procedemos... Perdón, Marga, sí. No, Marga, perdón. Perdón por... Nada, alcalde, vou a ser moi breve. Vaime sobrar tempo. Simplemente nada, decirlle ao Partido Popular que cando eles piden que se solucione un problema, pois o que fai este Concello é intentar solucionalo. En este caso, pois temos que instar a administración competente para que o solucione. Evidentemente, se dependera solamente do Concello de Poio resolver o problema, teñan ben seguro que xa estaría resolto. Nada máis. Vale, moitas gracias. Entonces, eses últimos 2 minutos para a ponente da moción e pasaríamos á votación. Eu entendo que xa da moción e máis da emenda posteriormente, non? Vale, estamos de acordo? No, primeiro a moción. Sí, no, eu dixen votar a moción e a emenda. Sí, cierra Rocío como ponente, 2 minutos. Sí. Podo falar? Decir de Antega. De Antega, decir que dende o Concello de Poio, preguntamos se dende o Concello de Poio a Antega, a empresa da Xunta de Galicia encargada da modernización tecnolóxica de Galicia, se había realizada algún tipo de colaboración, de proxecto, de estudio de cobertura, se lle pediu por parte do Concello a Antega. E a Antega contestou que non consta no departamento que haya realizado ningún tipo de estudio ni proxecto relacionado con cobertura, ni fija ni móvil. Entonces, o primeiro que hai que facer é pedir as cousas. Entón, o que lles pedimos é que se poñen a traballar. O pedimos onde o temos que pedir, aquí no Pleno de Poio. O que pedimos, e o pedimos a quen o temos que pedir, que é a quen o leva pedindo a nosos veciños. É dicir, vamos a ver, quen foi o primeiro portavoz que visitou a zona
a zona, en este caso de Samieira? O noso portavoz, cos técnicos da Xunta. Volvo a reiterarlles que a máxima competencia, xa o dixemos, sobre as telecomunicacións é do Estado. Tanto o Goberno como a Administración Autonómica teñen instrumentos, que é a Antega, a que vostedes non lle pediron absolutamente nada. Entón, a lei de bases, como lles decía, dalles competencia, axuden os veciños. É que é moi sinxela a decisión. É dicir, vamos a ver, hai poucos días como é posible que se a Xunta denegou a colocación da fibra en Samieira, como é posible que hai unha vivenda que se poña e se cruce o cable da carretera? Porque isto é unha cousa, hai moi poucos días. Os veciños da zona saben a que nos referimos, porque se denégase para todos. É moi simple, é moi sinxelo. Se están dispostos a traballar, a colaborar coas demais administracións, coas empresas e con quen faga falta para que os veciños estén conectados, teñen que votar que sí a esta moción. E se votan que non, é porque non queren facelo. Xa anunciaron o voto que sí, pero en comisión dixeron todo o contrario. Por eso, non nos digan que nós non facemos as cousas ben e facemos mocións oportunistas porque se lle chaman a esperar máis de 18 meses a un autónomo para que se instale a fibra óptica e poder traballar de forma eficiente no seu negocio. Se a ese lle chaman moción oportunista, nos chamamos a atender os veciños e faremos todo o posible sempre. Retírase a palabra. E a mí non me gusta, porque todo o mundo respeta os plazos, incluso nos agota, e usted é a única aquí, polo que se ve esta noite, que pretende acabar os plazos. Eu non estou mirando o reloj, alcalde, cando vostede... Pois terá que miralo. Cando vostede regula os tempos, vale, é cando deixamos de falar. Sí, córtase a palabra. Vale, moi ben. Entón non se moleste que retiremos a palabra. Gracias, señora Rocío, se lle corta a palabra. Entón, eu creo que o debate está cerrado e simplemente me gustaría tamén añadir, eu collín aquí unhas cuantas notas. É curioso, porque eu tamén recibín a eses veciños de aí, saben que falei con eles no despacho. E notei, por exemplo, que os señores do PP visitaron co señor da Xunta a obra, nese caso concreto. A pregunta que me fago é, visitaron para despois de negalo, para redactar ese informe de denegación para resolver ese problema? Posiblemente. A mellor foron ali para que se denegara. Tamén anotei que a colaboración, eu lle podo dicir que este Concello fixo obras de infraestructura en Combarro e en varios sitios, en Almirante Regalado concretamente, o Concello asumiu a apertura de zanja, canalizacións para poder dar servicio a unha zona. E na zona interior exactamente igual. E é curioso que eso non se valore cando o Concello efectivamente está facendo un esforzo para que cheguemos aos máis sitios posibles para favorecer ao final a unhas multinacionales. É vergonzoso, de verdade. É vergonzoso que estea así, pero é así. E a Xunta, polo que vexo, pois nada de nada. Nada de nada. Pero bueno, nós seguiremos traballando para que o Concello chegue ao 100%. Antes se poñía de referencia como Lalín, que eu non teño nada en contra de Lalín, ojalá teña antes que nós, pero por os datos que eu teño, o Pollo está, por sorte, e en colaboración con este Concello, co traballo que leva feito o Concello, moi por encima dos ratios que pode ter Lalín en canto a conexión e internet. Pero bueno, se apagou, creo, se cortou. Debe ser... Bueno, vamos a proceder á votación. Escoitas. Sí, perdonade que marchou a pantalla. Sí, e entonces eu creo que para dar xa centrar o debate, eu creo que todo o mundo expuxo a súa postura. É evidente que hai un trasfondo político nesta moción, porque o Concello sí ou sí vai seguir traballando para aumentar e para chegar ao 100% deste sistema para todo o mundo. Sabemos que hai dificultades, sabemos, e entre todos, pois, estou seguro que vamos ir vencendo, como estuvemos facendo hasta ahora, que como vamos a seguir facendo. Dito isto, eu creo que procede a votación. Entón, o sistema de votación
vai ser sinxelo, votaríase a moción e posteriormente votaríase a emenda. Así que a secretaria vai chamar a votación e así é como eu creo que se debe plantear. De outra maneira, evidentemente, estamos abertos a se hai outra indicación ou se unha corrección ao que dixen, pois, por favor, que se aclare. Sí. Disculpa, alcalde, que non hai posibilidade de incluir os puntos na moción e facer unha moción en condicións. É que non hai resposta, Rocío. Non hai posibilidade de facer unha moción con... Primeiro votamos a moción, a nosa moción. Pero xa votamos, non se inclúen os puntos. E despois as emendas. Ben, Gregorio. entendo que se vota, entendo que se vota a primeira moción e despois a moción coa emenda de engádega. Claro. Exacto. Claro. Votaríase primeiro a moción e despois as A non emendas. ser que eu se dixe no principio, se os 4 grupos da corporación recollen o texto da emenda e se refunde eso... Alcalde, votamos a moción e a enmienda, non lle dar máis voltas. É que Vale, levamos non lle demos o mismo voltas, 50 moi ben. veces. Pero non será por culpa miña que levemos tempo, de verdad que non. Bueno, vamos a proceder á votación. Se vota a moción e a emenda. Gracias, alcalde. Se inicia la votación nominal de la moción. Agis Gómez Gregorio. Abstención. Barreiro Lubián Xulio. Abstención. Besada Lores Chelo. Abstención. Caldas Moreira Amarga. Abstención. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. Abstención. Domínguez Álvarez Manuel. A favor. Fernández González Rosa. Fernández González Rosa. Rosa, por favor, abra o micro. Rosa, abra. Abstención. Gracias. García Freijeiro Marcial. González López Mariche. A favor. Por favor. Martínez Blanco Xosé Luis. Abstención. Moldes Martínez Ángel. A favor. Muiños Balea Cándido. A favor. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. Abstención. Torres Balea Natividad. A favor. Y Sobral Fernández Luciano. Abstención. Pues por 8 votos a favor y 9 abstenciones, la moción queda aprobada. Muy bien. Ahora votaríamos a enmenda. Habrá que plantear as propostas concretas, non? Dou lectura. Sí, sería dar un portavoz que dé lectura. Eu senón, porque dou por entendido que pode dar a secretaria, pode dar un portavoz aquí. A moción, a emenda, entendo que atendes todos os grupos porque se estuvo compartindo. No. Damos lectura aos acordos? Sí. Serían para engadir ao que a moción que se vende a aprobar. Es que ya está aprobada. Bien. Quen dá lectura? Disculpad, doy lectura entonces Sí, al dá a alcalde secretaria a de la lectura, dá o texto da emenda. Bien. Sí, Paula. Gracias, alcalde. Pois ben, como pronunciamento primeiro,
Recóllese instar a Xunta de Galiza a traballar conxuntamente co Concello de Pollo para que na execución das obras da APO 308 contemplen a canalización subterránea para o despregue do cableado de fibra óptica, así como a obriga de autorizar as obras necesarias para iniciar a execución. No caso das parroquias de San Miguel e Raxón non se contemplaba no proxecto de execución. E segundo, instar a Xunta de Galiza que, cumprindo con plan sectorial de despregue de banda ancha, requira de maneira inmediata e urxente a multinacional de Telefónica a garantir o 100% da fibra óptica en todo o termo municipal de Pollo antes do 2021, evitando que non se ralentice o plan de despregue deseñado para o Concello de Pollo. Ben, eu creo que podemos abrir un debate corto ou votamos a emenda. Creo que o debate xa se produciu, o texto está claro, compartídelo todos e... Votamos. Si a mí me gustaría, si é posible, facer unha pequena referencia a estes dous puntos e a un comentario de Rocío que fixo na súa intervención. Bueno, todo é posible, claro que sí. Esta emenda se pode tratar e debatir como un punto máis, é dicir, podemos ir ao reglamento ou ao tempo que nos demos e tratala como unha proposta que ten que ser votada, evidentemente. Entonces, abrimos un turno de intervencións, se vos parece, un pequeno turno de menor a maior. Neste caso, Silvia, tiría a palabra. Silvia. Ben, pois o motivo de presentar esta emenda é porque a moción que presentaba o Partido Popular era unha moción efectivamente oportunista que só buscaba o titular e só buscaba a polémica en vez de querer facer algo por solucionar un problema real que ten a nosa veciñanza, que é o da falta de un acceso a internet, en moitos casos falta de acceso e en outros casos unha falta de acceso de calidade a través da fibra óptica. Por eso nos propoñíamos engadir á moción e os acordos do Partido Popular, engadirlle estes dous puntos instando a Administración que é a competente na materia, que é a Xunta de Galicia, e esa foi a motivación que hai detrás da presentación desta emenda e nada máis. Gregorio. Vale, aquí van dous puntos que consideramos fundamentais. O primeiro punto ten que ver coa cando se fagan os proxectos e se leven a cabo as obras na APO 308, que estes proxectos estén consensuados con Telefónica para que respondan ás necesidades concretas do despliegue da red. Isto é fundamental, é dicir, unha vez que se está traballando na carretera, o razonable é prever esas canalizacións que van dar lugar a esas conexións. O que non ten sentido é facer obras que logo son incompatibles co despliegue da rede. Por exemplo, en Diputación, os proxectos se remiten a Telefónica para que estableza as modificacións oportunas para que responda ao despliegue concreto de por onde se traza a rede. Isto o pode facer a Xunta perfectamente, debería facelo, e o razonable que o faga. E logo outro tema que nos preocupa é cando se desautoriza unha conexión, o que se está habilitando a Telefónica para que non despliegue o 100% da rede aquí e lle sirva como excusa para os incumplimentos do 2021. Polo cal, si non lle demos argumentos nese sentido, e o que pedimos é que a Xunta evite esa ralentización do plan e autorice as diferentes conexións da forma que lle estimen oportunas, pero que se facilite na APO 308 esas conexións. E logo me gustaría aclarar un punto, porque antes facía Rocío referencia a Antega, que non figuraba ningunha solicitude do Concello de Pollo. Se ve que non sabe como funciona Antega, nin sabe o que se subvenciona por parte da Antega. Lle vou a explicar. Hai varios programas. Hai un programa que é subvencións para empresas ailladas en núcleos rurales. Hai dúas convocatorias, 2018 e 2017. É para empresas que están ubicadas no rural. Por lo tanto, só os pode solicitar as empresas. Hai outro programa que é subvencións para extensión de banda ancha ultrarrápida en período 2018-2020. Esta subvención é para Telefónica, é só para Telefónica, non participan as institucións. E supostamente se desplega en función do grado de implantación que ten no territorio.
non poden participar os concellos, nin poden candidatar os concellos. E logo hai outra terceira vía que banda ancha nos polígonos industriales, onde poden candidatar a esta subvención aquelas empresas que necesitan banda ancha no polígono industrial. Por lo tanto, ningunha destas está aberta ás institucións, ningunha destas admite, señora Rocío, entérese, convocatorias do Concello de Poio. Por eso, esa milonga de que vostede chamou e lle dixeron que non hai ningunha solicitude de Poio, non hai nin a pode haber, vale? Nin a hai, nin a pode haber. Por lo tanto, non conte milongas. Non está pensado para que os concellos e as institucións soliciten despliegue no seu territorio. Está pensado para negociar con Telefónica e subvencionar con 14 millóns de euros directamente a Telefónica e para empresas en polígonos industriais en núcleos rurales aillados. Gracias, Gregorio. Ten ahora a palabra a portavoz do BNG, Marga. Sí, alcalde, moi brevemente. Nos considerábamos moi ben intencionada a moción do Partido Popular, pero estaba incompleta. Entonces, bueno, con esta engádega que fixemos, coido que a moción queda completa, todas as institucións competentes se reflicten na mesma e eu creo que, bueno, pues entre todos pues damos un chanzo máis de camiño de garantizar pois o servicio de internet fibra óptica ao 100% da nosa veciñanza. Nada máis. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Rocío Cochón. Sí, encendo o micro, Rocío. Sí, sobre Antega. Vostedes chamaron para realizar algún estudio para Sameira? Vostedes pediron algunha xestión Antega? Porque por suposto que se poden pedir estudios sobre zonas de sombra, de cobertura, etc. Pero dende o Concello de Poio non se fixo absolutamente nada. Non se fixo ningunha solicitude que fan outros concellos. E como non vamos a podernos? Por suposto que sí. Esta emenda ven únicamente polas críticas que recibiron ante o seu voto en contra na comisión. A diferencia entre este goberno municipal e o grupo municipal do Partido Popular é que nós votamos a favor e non temos problema. E vostedes anuncian o voto a favor e despois abstéñense ou votan en contra. Nós o único que queremos é traballar para os veciños, nin máis nin menos. E o que queda claro é que vostedes non cumplen os seus propios acordos e que temos este debate porque non fixeron as cousas como había que facelas, porque, dende logo, non habería problema se esta emenda se presenta como se acordou por todos os portavoces. O que se debate é que os veciños teñen a fibra óptica, por suposto. Claro que vamos a votar a favor, faltaría máis, pero é que isto é como a Illa de Tambo, como a Praza da Chousa, que anuncian e despois non hai ningún solo papel. Esa é a realidade. Repito, nós votamos a favor. E de oportunista, nada. Vamos a proceder á votación da emenda. Muy bien. Agís Gómez Gregorio, vota. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lórez Chelo. A favor. Caldas Moreira Marga. A favor. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. A favor. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. A favor. González López Mariche. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor.
Moldes Martínez Ángel. A favor. Muñoz Balea Cándido. A favor. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea Natividad. A favor. Sobral Fernández Luciano. A favor. Ben, se non me equivoco, queda aprobada por o conxunto da corporación. A secretaria recolle en ata o resultado e pasamos ao seguinte punto. Punto número 13 da orde do día, asunto 4794, expediente 2723-2020, moción do Partido Popular para a instalación dunha marquesiña acondicionamento na zona de Casaldito. Se trata de una moción que está incluida en el orden del día sin haber pasado previamente por una comisión informativa y, por lo tanto, hay que ratificar su inclusión en el orden del día, presidente. Bueno, hai que votar a ausencia, bueno, a inclusión. Votos a favor da inclusión, recóllese toda a corporación, entende? Para poder tratar, entendemos que todos están na orden do día, así foi como se incluiu na mesa de portavoces, e, por tanto, dáselle entrada na orden do día e pasamos ao seu tratamento no horario, a partir da hora. Entón, doy lectura al alcalde. Sí, a secretaria dará a lectura e, a continuación, a portavoz do Partido Popular ten os 5 minutos para expoñer. Sí, Paula. Desde o Partido Popular de Pollo solicitamos a instalación dunha marquesiña para o transporte escolar que foi retirada coa promesa de volvela a reinstalar, feito que nunca tivo lugar. Nos últimos anos téñense realizado peticións formais da veciñanza, así como peticións verbais aos membros do Goberno local. Este grupo municipal tamén realizou a petición en varias ocasións, aínda que, lamentablemente, ata a actualidade as peticións nunca foron atendidas. Por isto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Pollo insta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, instalación dunha marquesiña en Casalbito para que poda dar servizo aos nenos e nenas do lugar. E segundo, mellora da pavimentación, acondicionamento e limpeza da zona. Ben, abrimos en turno de intervencións. Sí, esta moción é un exemplo de que ás veces o máis sinxelo en Pollo co goberno que temos pois pode convertirse no máis complicado do mundo. A moción ten unha exposición de motivos moi curta e 2 acordos moi sinxelos. Instalar unha marquesiña en Casalbito e arranxar os viais da zona, acondicionar e limpieza da zona. Unha actuación pois básica en calquer veciñanza de calquera concello. Pero o importante é que esta actuación básica e sinxela para os 300 veciños de Casalbito, pola mobilidade, pola seguridade peonil, especialmente para os pais dos rapaces que dependen do transporte escolar, é máis importante. Pois ben, algo tan sinxelo como importante, repito, resulta que é unha misión imposible. É unha misión imposible porque dende xaneiro de 2018 levan presentado escritos, falado personalmente no Concello, reiterado por este grupo municipal a petición da veciñanza, realizada tamén unha actuación de protesta o ano pasado, e o único que querían era dicir que non había marquesina para os rapaces de primaria e do IES da parada de Casalbito. E cales eran os motivos? Pois ben, dende hai 2 anos e medio non se contestou o escrito, isto en relación a aquel pleno onde se dicía que se contestaban todos os escritos da veciñanza. Ben, pois en 2 anos e medio non se contestou aos veciños, nin se puxo a marquesiña, e nós tamén o pedimos en comisión.
en pleno, e nada. Entón, pois, no momento non que empeza este curso, que é máis complexo a nivel sanitario, cos alumnos que se resfríen, que teñen que tomar a temperatura todos os días antes de salir da casa, que se teñen tos ou congestión todos os días, pois ben, pois os rapaces de Casalbito van ter que coller o autobús escolar a intemperie. E por iso traemos esta moción a este pleno, para que cada grupo se posicione e que diga o que se os rapaces de Casalbito poden ter unha marquesiña ou non. Tan sinxelo como eso. Gracias. Abrimos un turno. Silvia Díaz. Nada, a propia poñente da moción acaba de dicilo, son dous acordos moi sinxelos. A verdade é que pouco debate entendo que pode haber. É un rogo que formulan solicitando unha marquesiña en Casalbito e o acondicionamento da zona. Eu, como portavoz do Grupo Municipal de Avante Pollo, xa anticipo o voto a favor deste, moción, rogo ou como se lle queira chamar. Gracias, Silvia. Siguiente grupo, Gregorio. Bueno, pois como se ten dito, clarísimos puntos, nos estamos a favor, o Partido Socialista vai a votar a favor desta moción, logo falarei disto, sin problema veremos que posibilidades hai, cal é a ubicación idónea e buscar as solucións a este problema. Con respecto ao que comento, a ver, xa o dixen na anterior pleno, isto non é unha moción, isto é un rogo, e como rogo debería ser tratado, é dicir, porque cando falamos de respetar as institucións, respetar os reglamentos e respetar os turnos de palabra, tamén falamos de que non se fagan trampas, é dicir, isto non é unha moción, isto é un rogo de libro, e ao mellor temos que evitar que se presenten este tipo de mocións como mocións, deben presentarse como rogos e se atenden igualmente e o recorrido administrativo se lle dá aquel recorrido oportuno, pero non é unha moción. Entón temos que ser respetuosos coas normas e non facer trampas, porque isto é facer trampas. Porque todos os plenos ven algún rogo deste tipo, camuflado como moción, entón, bueno, estamos dando traslado, pero se isto segue así, pois teremos que solicitar informe e os rogos teñen que vir como rogos, non como mocións, porque, como digo, fai en barra o terreno de xogo. Gracias, Gregorio. Portavoz do BNG. Sí, grazas, alcalde. Bueno, pois un pouco o dito, non? Entendemos que, bueno, que o Partido Popular fai un rogo instando a instalación de unha marquesiña en Casalbito. Bueno, decir tamén que dende o Concello non solamente queremos centrarnos na instalación solamente dunha marquesiña, eso non significa que non sexa necesario, nin que non se vayan a facer, nin se estén facendo as xestións pertinentes para que así sea. De feito, constame que é así, se fixeron por parte do Departamento de Educación, pero non solamente non nos podemos quedar solamente no arranxo ou na colocación de unha marquesiña, senón que temos que ir máis alá, ter un plan máis ambicioso, se está elaborando un plan para a mellora non solamente de esa zona, senón de outras zonas, todo o que veñen sendo as marquesinas, e despois tamén non nos esquezamos, vostedes falan da marquesina neste caso de Casalbito, que iso está supoñendo, bueno, pois que non poidan estar resguardados cando están esperando o bus escolar. Ese mesmo problema, non sei se o sabe, nós tamén o vamos a solucionar, queremos solucionar o de Casalbito, pero tamén vamos a solucionar outro, que non deben de esquecer, que é que a Xunta de Galiza, en a PO 308, concretamente na zona de Raxó, suprimiu tamén unha marquesina. En este momento, pois son moitos os rapaces que tamén teñen que estar esperando o autobús escolar, bueno, pois en poder ter ese mesmo cobiso. Entonces, para nós, non solamente é importante a marquesina de Casalbito, que tamén acollemos ese rogo, estamos traballando para podela instalar, estamos traballando tamén noutras, pero tamén que saiban ustedes que tamén non solamente esa, senón que tamén a que suprimiu a Xunta, pois tamén a vamos a colocar, porque consideramos que
pois todas as crianzas teñen os mesmos dereitos. E para nós son todas iguales, sexan da zona que sexa. Entonces, bueno, cando falamos de Marquesinas, entendo que o Partido Popular non solamente lle importa as que forman titularidade do Concello, senón que tamén lle importarán aquelas que a Xunta retira e non coloca, pois provocando os mesmos prexuicios que ti, Rocío, expoñías nos motivos, bueno, acompañando este rogo, porque eu tamén entendo que non é unha moción, pero, bueno, estades no voso dereito de presentalo, non será o BNG quen diga o contrario. Nada máis. Sí, el seguinte grupo, que neste caso sería ponente da moción. Vale. Vamos a ver. Reitero, non é un rogo porque o rogo xa o fixemos. Xa o fixemos e non se atendeu. Tamén fixeron as peticións os veciños e non se atenderon. Entonces, como todos esos pasos que son os normales para que se ejecuten as peticións non se tiveron lugar, pois por eso traemos a petición a pleno, a través dunha moción. Entón, é moi claro, é que non é unha moción, non é un rogo, perdón, é unha moción. É que nós o que falamos é do abandono de Casalbito. Aquí había unha marquesiña que se retirou e non se colocou, non se reemplazou no seu lugar. Os veciños hai máis de 2 anos e medio que levan pedimpa, non solamente a marquesiña, tamén o acondicionamento do vial, da zona, que se atenda a zona de Casalbito. Claro que non é a única parada que está sen marquesiña. De feito, pois no plan do propio Concello xa di que hai máis de 40 paradas de autobús que non teñen protección, pero esta en concreto pediuse en infinidade de ocasións, por eso traémola como moción. Xa falando de cousas que non se realizan, non se ejecutan, e xa non falamos da Xunta que tanto lle gusta, pois vamos a falar do que lle compete a vostedes. Si tamén en comisión, tamén en rogos, máis de 3 veces os rogos, as papeleiras das marquesiñas de Samieira de Covelo. Onde están? Os veciños poñen bolsas de basura. Eso é competencia da Xunta? Non, retirárnoslas e non as puxeron. 3 veces pedímolas. E nada, pois, a ver, o ano pasado empezaron o curso no instituto pedindo papeleiras. Acabaron o curso pedindo as papeleiras. O Concello. Nós vimos aquí o pleno de apoio a facer as peticións, apoio. O goberno de apoio. Eu entendo que se non lles guste, pois falen da Xunta, pero neste caso é moi sinxelo. É unha demanda moi sinxela, pero moi importante para os veciños de Casalbito. A marquesiña do autobús que levan 2 anos e medio sen contestación, esperando que se lle coloque, e o acondicionamento do vial e da zona. Hai que posicionarse, se sí ou se non. Nada máis. Se o van a votar, o van a facer. Que me di que o estén estudiando, pois xa é unha maravillosa noticia. E os veciños estarán encantados de sabelos. Agora necesitan que se ejecute. Gracias, Rocío. Damos por rematado. Eu, sin embargo, como se fan referencias á contestación de escritos e demais, ou con respecto a de Casalbito, que é realmente onde está o ruego ou moción, para min é, sinceramente, é un ruego, pero é indiferente que sea ruego que moción. En calquer caso, é unha petición. Eu que si non concordo no que se está dicindo de que non se atendeu. Os veciños, eu estuve máis dunha vez con eles, e se lle explica por activa e por pasiva, o problema que surgiu cando se retirou. Non se retirou por un capricho, eso se retirouse cando se ampliou a carretera do Pereiro, e na zona onde estaba, agora é zona de rodadura de vehículos. Non sei a dificultade, ainda que parece unha cousa sinxela, a dificultade é o espacio, ou ben vamos pola cesión, que está complicada, de algunha propiedade que nos ceda donde meter a marquesiña, ou teríamos, en todo caso, ir pola expropiación. É dicir, no punto onde estaba esa marquesiña e os veciños cos que eu estuve falando, porque saben que estuve falando, é inviable poñer a marquesiña, porque cando, repito, se ampliou a estrada que suba ao Pereiro, se comeu ese cachiño de terreno que había aí onde estaba a marquesiña para ampliar o vial.
Ahora é inviable ese espacio. E a única alternativa é a que acabo de dicir, ou ben hai unha cesión voluntaria de algún veciño, e se localizou unha parcela que é a ubicación que realmente debía estar ao lado do Corceiro, un señor que non temos a localización da parcela, pero o señor non reside aquí, e sería ou ben unha cesión voluntaria para o espacio necesario para meter aí a marquesiña ou expropiación. Personalmente, a min non me gustaría ter que expropiar a ninguén un terreno para colocar a marquesiña. Pero o que si é certo é que eses veciños cos que eu falei varias veces con algunha nai, eles saben do que se falou, a dificultad, a veces dice, é unha cousa sinxela, pero a dificultad está que a ampliación do vial que vai ao Pereiro fixo inviable o sitio da marquesina, porque foi ocupado por vial. Eu creo que todo o mundo está de acordo que esa ampliación foi favorable para a carretera en sí e para o servicio de todos os veciños que transitamos e transitan, e sobre todo os que viven ali. Pero tuvo como contrapartida este pequeno problema que efectivamente a xestión inténtase facer ou ben pola vía da cesión voluntaria para poder instalar aí a marquesina ou senón por a vía da expropiación. É que non hai outro espacio, porque é moi bonito estar falando, eu estou de acordo, pero tampouco non vexo ao Partido Popular que diga unha alternativa, porque sinceramente é que non hai. Na carretera non a vamos a poñer. Eu expliquei moitas veces este tema. Nós non vamos a poñer a marquesina no carril de circulación. Só hai unha posibilidad que sería esa finca de comerlle aí os 2 metros aproximadamente que se necesitarían para meter a marquesina e poder resolver o problema. Estamos falando dunha propiedade privada. Só hai 2 posibilidades, ou a cesión voluntaria ou a expropiación. Eu con isto que quixera aclarar que non é que non se falara, efectivamente, fai un ano, fai 2, eu máis que 2 anos, non sei, falo por cursos escolares, e sí que se falou con algunha das nais que teñen os seus fillos, tanto na Sierra da Riestra como no instituto. Pero a veces unha cousa tan sinxela, pois resulta que ten a certa dificultade, e non o vamos a negar porque a ten. Non se retirou a marquesina por capricho, retirouse no seu momento para favorecer e executar a ampliación do vial da carretera que sube ao Pereiro. E iso foi o que provocou esta cousa que parece tan sinxela, pero que efectivamente ten a súa dificultade, claro. Bueno, é unha aclaración simplemente e agora procedemos á votación. Eu se collo como referencia as palabras dos portavoces, creo que é unha aprobación unánime. Se os parece, recollémolo así ou votámoslo individualmente cada un. Estamos todos de acordo, por unanimidade, pois obviamos ter que facer a votación nominal. Se estás de acordo, claro. Na instalación da marquesiña e no acondicionamento da zona de Casalbito. Apróbase a moción no seu conxunto. O vial a poñer a marquesiña e a acondicionar a zona, non? Porque, digo, polo discurso do alcalde, pois non sei, non se entende eso. Non sei, perdón, é que a mellor non... Os escritos dos veciños, e se non atenden os rogos non teñen debate. Por lo tanto, claro que isto é unha moción. Respetemos o reglamento, por favor. Pero está... Eu creo que non hai... Vamos a ver, eu creo que será unha cuestión para aclarar. En este momento é unha moción, está incluído no pleno, se vota a moción. Ben, vale. Perfecto. Eu creo que estamos todos de acordo, porque así o manifestaron cada grupo, ahora que podemos facer a votación nominal, ou se recolle como aprobación unánime da corporación. Perfecto. Estamos de acordo? Se vai a facer, a executar. Estamos de acordo, sí, non? Sí, estamos de acordo. Recóllese a aprobación da moción por todos os grupos e pasamos ao seguinte punto. El siguiente punto, incluir en el orden del día si corresponde a las posibles mociones y proposiciones urgentes. Ben, aparte desta, hai algún máis, secretaria? Hai algunha moción máis? No se oye, alcalde. Sí, perdón, estaba ya preguntando á secretaria que me está dicindo que
a parte da moción que fai que retiráronse dúas de dous grupos e hai unha alternativa para ahora tratala, que é unha moción conxunto dos 3 grupos do Goberno. Pero hai, é o que estaba a preguntar, hai máis mocións urxentes. Entón, vamos por orden. Empiezase por la de sanidad. Sí, da igual, por la de sanidad. Empezamos para a moción dos 3 grupos da corporación, dos grupos do Goberno. Se vos remitiu a todos, eu creo que tendes agora podestela compartir todos. Ten 5 ou 6 apartados e a secretaria dará lectura. A secretaria dará lectura aos pronunciamentos, máis que nada, non? Eu creo que non, a exposición de motivos é bastante largo, eu creo que cos pronunciamentos que é suficiente, non? Todos coñecedes o texto da moción? Todos os grupos tendes o texto? Entendo que sí. Ángel, le llegó el texto, se lo mandamos por correo electrónico, alcalde. Sí, Ángel. Sí. Todos os grupos tendes o texto. Sí, a nos non foi o que nos reenviaron fai unha hora ou así. Sí, sí, sí. Bien. Bueno, pois a secretaria dará lectura aos puntos. Ben. Como punto primeiro, pronunciamento primeiro, constituir a Mesa de Defensa dos Dereitos Sanitarios do Concello de Poio, presidida polo alcalde en calidad de portavoz. Entre os obxectivos a acadar incluirase exixir da Consellería de Sanidade a construción dun novo centro de saúde en Poio, sendo irrenunciable o mantemento dos consultorios de Combar Raxó. Segundo, convocar a Mesa de Defensa dos Dereitos Sanitarios do Concello de Poio tras a aprobación polo Pleno Municipal para acordar o calendario de accións e mobilizacións para reclamar unha atención sanitaria digna para os veciños e veciñas de Poio. Iniciar unha campaña informativa con fin de trasladar a plataforma da sanidade de Poio ás asociacións, aos colectivos sociais e a veciñanza de Poio no seu conxunto o estado da situación sanitaria do noso concello. Terceiro, exixir dos Sergas que dé as respostas ás consultas realizadas ata o momento e que traslade ao Concello de Poio información detallada de cal é a situación da cobertura de baixas e permisos do persoal de atención primaria do noso municipio. Cuarto, exixir da Consellería de Sanidade a restitución da atención médica presencial reservando a atención telefónica para a xestión daquelas cuestións relacionadas directamente coa pandemia da COVID-19. Quinto, dar traslado destes acordos á Presidencia da Xunta de Galicia e á Consellería de Sanidade. E sexto, sumarnos ás mobilizacións e demandas da plataforma SOS Sanidade Pública Galega en contra das limitacións de acceso á atención sanitaria. Bueno, o primeiro paso sería votar a urxencia da moción e entendo que hai que votar nominalmente, verdad? Estamos de acordo, alcalde. Estamos todos de acordo? Sí. Ben, pois entonces se recolle a inclusión na orden do día. E agora abrimos, unha vez que a secretaria recolla en acta, abrimos o turno de intervencións. Empezamos por os, como recollemos no reglamento, de menor a maior. Silvia Díaz. Bueno, pois unha vez máis traemos unha moción referente á sanidade, porque, bueno, por desgraza sabemos todos que a atención primaria que temos no noso concello está moi lonxe de ser a atención que necesita unha poboación de máis de 17.000 habitantes. Sabemos perfectamente que non é suficiente para cubrir as necesidades e hai, bueno, casos e probas a diario para conseguir cita en Anafans sin ter que agardar varios días, incluso unha semana, de ter que desplazarnos a Pontevedra para facer calquera proba rutinaria ou para acudir ao PAC da Parda porque nos consultorios de Poio non temos servicio de urxencias. Ou ter os servicios pediátricos totalmente desbordados porque só hai 2 prazas de pediatra para máis de 1.500 menores que temos no concello e ainda por riba estas prazas cando están de baixa ou de permiso non se cubren a praza. É bastante palpable a desatención dos veciños e veciñas, pero tamén a situación na que teñen que traballar o persoal da atención primaria.
e xa sabíamos antes da crise do coronavirus que xa era unha situación de desbordamento e xa era insostible antes da pandemia e sabemos tamén, ou podemos comprobar, que é o resultado do deterioro do Servizo Galego de Saúde que ven se dando dende hai máis de 10 anos, cos recortes que leva feito o Partido Popular, recortes nos fondos, recortes no investimento para a sanidade pública e un deterioro que é un deterioro calculado e un desmantelamento premeditado dos servicios públicos que únicamente favorecen a sanidade privada e que causan graves prexuicios á saúde, pero tamén á economía das persoas, porque cada vez máis nos vemos obrigados a acudir a consultas privadas si pedimos cita na atención primaria e tardan varios días ou incluso unha semana en darnos unha cita. Como decía, se esta situación era xa bastante insoportable antes do mes de marzo, agora en medio dunha crise sanitaria, curiosamente, pero ainda pode ir a peor, non? Durante o estado de alarma, como sabemos, suspendéronse as citas de seguimento, suspendéronse os tratamentos, suspendéronse as revisións, e o propio Sergas así o recoñece no seu plan de reactivación asistencial, pero ainda por riba vemos como se usa esta crise sanitaria como unha excusa para seguir recortando servizos, para implantar o que se chama a consulta telefónica, que de consulta, a verdade, ten bastante pouco e que é xa a maneira de acabar de estragar totalmente a atención primaria. E podemos imaginarnos como pode ser esa consulta telefónica con calquera persoa, pero tamén con unha persoa maior, cun médico facéndolle un recoñecemento ou facéndolle un diagnóstico ou prescribíndolle unha medicación simplemente co relato dunha conversa telefónica. Sen os recoñecementos presenciais, pois está claro que se lle impide aos profesionais sanitarios facer o seu traballo de atención primaria, que o seu traballo na atención primaria é fundamentalmente detectar de maneira precoz, detectar canto antes os síntomas e atallar a evolución das enfermidades e este estrago desta atención primaria, a derivación á cita telefónica, vai ter consecuencias das que xa empezan a avisar os profesionais da saúde. Eu creo que calquera podría entender que en plena crise sanitaria todos os medios se volcaran en impedir a propagación do virus, porque ten que ser a prioridade neste momento. Pero, sen embargo, o que non se pode admitir é que a Xunta poña o COVID como excusa para desatender precisamente a saúde da poboación. E máis aínda cando entre as medidas que pon en marcha a Xunta para atallar a propagación do virus, pois non está a de reforzar a sanidade pública, non está a medida de contratar a máis persoal, de ampliar as plantillas dos centros, de aumentar os horarios de atención ou de poñer a disposición máis medios materiais e humanos para controlar e para atallar o contaxio da poboación. As medidas pola contra, as medidas que impón a Xunta, cargan sobre todo o peso da responsabilidade na cidadanía, nas persoas, mentras seguimos agardando a saber onde están eses rastreadores ou onde podemos poñernos en contacto con eles. Como decía, a situación na que se atopa a atención sanitaria de apoio e de emerxencia inaplazable, e así consideramos que hai que facer saber unha vez máis a Xunta, e digo unha vez máis porque raro é o pleno onde non tratemos un asunto reclamando mellor e maior calidade na atención primaria para apoio. Os veciños e as veciñas estamos desatendidos polo Sergas e a mellora da situación sanitaria, como se sabe, é unha prioridade para este equipo de goberno e nós sabemos tamén que é unha preocupación das máis acuciantes para as persoas que vivimos en Poio, e de aí os acordos que propoñemos, como decíamos, é o texto refundido das dúas mocións que presentamos, e nela se propón constituir unha mesa de traballo municipal onde se deseñe
unha folla de ruta con un cronograma planificado, un cronograma de actuacións con obxectivos concretos para conseguir arrancar ese compromiso da Consellería de Sanidade e poñer remedio a estas necesidades sanitarias que vimos padecendo en Poio pola falta de atención dende fai moito tempo. Gracias. Ten a palabra Gregorio. Bueno, xa se ten falado, o problema non é un problema que surxe hoxe, é un problema que ven de longo, hai un desgaste continuo do sistema sanitario, hai un gran problema de dedicación de orzamento a cousas concretas e, de feito, no tema da atención primaria parece que o que se busca precisamente é anular a primaria ou que sexa de iniciativa privada, porque vemos que a degradación da primaria ahora mismo é completamente alarmante. Xa antes da pandemia dimitiron 23 xefes de atención primaria en protesta polas condicións lamentables e a falta de reposición de persoal e a situación pola que estaban vivindo os facultativos, pero ahora coa esta crise sanitaria, inda que os propios facultativos dan todo de sí para poder manter unha certa dignidade do servizo, a realidade é que isto se complicou de maneira alarmante. Comunican que teñen que facer máis de 50 consultas diarias, cousa que é completamente imposible. O problema da atención por teléfono, porque ademais de ser inoperante, porque non sei como un médico pode resolver problemas de atención médica a través dun teléfono, me resulta difícil, pero moitas veces nin se collen o teléfono, hai esa dificultade, non? Tense comentado que para atención primaria a veces hai que esperar non unha semana, sino 2 semanas para que che den cita. Está pasando en Anafans, está pasando en Pollo, está pasando en Combarro. O que propicia isto, a degradación absoluta da atención primaria, o que propicia precisamente que a xente vaya a urxencias, se colapse urxencias, recursos que teñan que estar destinados a outros fins, pois están ocupados por a falta de cobertura na atención primaria. Logo está o problema da cronificación, é dicir, se está verificando que a falta de atención primaria, moitas das enfermedades que antes se atallaban con unha simple pastilla, ahora se cronifican e supón un gran problema de cara a gasto, a problemas de saúde da poboación, porque aquelo que era sinxelo de resolver, ahora se ten que resolver ou a veces non se pode nin resolver. Polo tanto, defendemos a importancia que ten a primaria, especialmente en Pollo, porque en Pollo, ademais, está especialmente degradado. Xa temos falado 1000 veces do ratio médico por habitante, que en Pollo é dos máis escandalosos da provincia. Temos o problema dos pediatras, ahora mesmo falta unha pediatra, pero leva faltando meses. É dicir, Pollo é dos concellos máis novos de Galiza, ten moitos nenos, e ahora mesmo está unha persoa atendendo a todos os nenos de Pollo, cousa que é completamente unha absoluta locura. E logo temos o problema histórico de Pollo, que é dar uns servizos completos, porque cando hai un servizo que vai pouco máis alá dunha atención básica e sinxela, hai que ir a Pontevedra. Creemos que é fundamental para Pollo, ademais por ratio de habitantes é completamente necesario, que teñamos un centro de saúde perfectamente equipado e perfectamente dotado para atender as necesidades do noso concello. E ademais que con tempos de resposta importantes, porque cruzar Pontevedra moitas veces coa situación da PO 308 as urxencias a veces demoran máis en chegar ao hospital do que é recomendable. Por lo tanto, exiximos un centro de saúde, e dai que estes puntos que se propoñen nesta moción, que de crear unha mesa de defensa dos dereitos sanitarios no Concello de Pollo e impulsar precisamente iniciativas para acadar ese obxectivo de ter un centro de saúde e ter unha atención primaria razonable, porque ademais é unha das maiores demandas que nos fan os propios veciños de Pollo. Si hai algo que realmente botan en falta e demandan con enerxía, é o gran problema da atención médica no noso municipio.
Marga Caldas polo BNG. Sí, Marga. Sí, estou aquí, alcalde. A verdade é que é unha mágoa que teñamos que un tema tan importante para a veciñanza de Poio, para a nosa saúde, pois que ao mellor teñamos que estar debatindo ahora ás 23:11, porque non sei se un tema que merecía un debate extenso, dada a situación alarmante e emerxente. Eu creo que todos os que estamos aquí seguramente que temos algún familiar, coñecido ou nós mesmos que podemos acceder neste momento á atención primaria e ser conscientes do que está sucedendo. A situación é crítica, é unha situación de clara emerxencia. É dicir, o que está pasando neste momento é que para unha primeira cita de atención primaria tes que agardar alo menos 10 días. Pero esa primeira cita que che dan en atención primaria vai a ser unha primeira cita telefónica para que logo teñas unha primeira cita presencial. É dicir, aquí se están levando os médicos, están facendo labores de rastreadores COVID. Entonces, isto que está supoñendo? Está supoñendo que calquer persona que queiramos acceder a unha primeira cita de atención primaria teñamos que esperar alo menos 15 días ou máis. Iso se non teñamos ningún síntoma que poida ser sospeitoso do cribado de COVID, co cal, primeiramente, teríamos que acceder a unha PCR. Evidentemente, pois, é moi grave esta situación, porque todas aquelas persoas máis vulnerables, todas aquelas persoas que sufren enfermedades graves ou que teñen calquer tipo de doenza, teñen que agardar máis de 10 días para poder ter unha cita presencial. É dicir, iso está poñendo ao noso sistema de saúde nunha situación crítica. Evidentemente, a situación crítica se asistía antes da pandemia. Se quitamos recursos, se quitamos persoal, evidentemente afectamos a calidade do servizo. Se afectamos a calidade do servizo, pois que pasa? Que a resposta da atención primaria non é boa e todas aquelas persoas que poidan e teñan recurso están fuxindo para a privada, que neste momento está claro que o goberno de Feixóo e o goberno do Partido Popular fixo unha clara aposta pola privada e a vista está que un 40% das demandas sanitarias se están movendo dentro da sanidade privada. Concretamente, ademais, é curioso, vou a ocupar todo o meu tempo porque eu creo que a sanidade ben o merece. É curioso, e creo que tamén o apuntaba Gregorio, que a situación da sanidade xa é mala, pero que a situación da sanidade en Poio é moito peor que mala. É dicir, nós, antes do COVID, xa partíamos con ratios de médicos, e creo que o decía o compañeiro, e podo poñer exemplos que eu creo que xa se deron noutro pleno, pero compre recordalos igual. É dicir, un facultativo en Poio lle corresponderían 2.117 habitantes. Un facultativo no Concello de Ponte Caldelas lle corresponderían 1.830 habitantes. Un facultativo no Concello de Marín lle corresponderían 1.522 habitantes. E a un facultativo en Poio ten que atender unha cota de ratio de 2.117, que é o cupo que ten asignado ese médico. A maiores, para unha poboación de 17.000 habitantes, con unha poboación menor que podíamos estar rondando os 3.000, temos asignados 2 pediatras, dos cales fai 2 semanas solamente estaba un, porque non se están cubrindo nin as baixas nin os permisos, pero é que a maiores se nos está instando a que a sanidade, a súa atención vai a ser por vía telefónica e concretamente en Poio non se está nin reforzando nin se está cubrindo o personal que ten que facer esa cita de atención telefónica. Co cal, a min me parece moi grave a situación. A mí me gustaría tamén escoitar que ten que decir o Partido Popular sobre isto, porque miren vostedes, eu escoitei decir aquí neste pleno que, bueno, que o Partido Popular efectivamente o debeu de facer moi ben porque logrou a maioría absoluta, pero miren vostedes, a democracia non remata nas urnas, empeza aí. A sanidade é un dereito básico, extraordinario, que temos todas as persoas. En este momento, de verdade, a situación da sanidade de Poio é crítica. A maiores, e tamén hai que decilo,
hai profesionais que están asumindo máis traballo do que poden, hai profesionais que non solamente teñen que estar asumindo todas as demandas de atención primaria, senón que están facendo de rastreadores, porque todos esos rastreadores que se prometeron non se puseron en marcha, ahora sí, ahora parece que van a empezar a comezar a facer as labores os militares, o mellor igual é que sobran militares e faltan sanitarios, algún político que admiro bastante dixo iso, ten bastante razón, e neste momento é o que lle está sucedendo aos nosos médicos de apoio, que teñen que facer de rastreadores, porque teñen que levar a cabo un protocolo COVID. E iso non permite poder estar atendendo pois todas as doenzas e as necesidades de atención privada. A situación de todos os profesionais en este momento de estrés absoluto, están totalmente desbordados coa situación. Eu creo que isto ten que ir máis alá desta moción que presentemos aquí, de moi boas intencións. Temos que comezar a actuar e a min, de verdad, me gustaría que o Partido Popular, de verdad, se implique co tema da sanidade de apoio. Gracias, Marga. Están gobernando na Xunta e algo terán que decir, e non é vir aquí votar a favor e poñer boas intencións. E, de verdad, se teñen que mollar neste tema. E teñen que empezar a petar en Santiago. Gracias. Siguiente grupo. Voceiro do Partido Popular. Sí, vamos a ver. Desde o Partido Popular vamos a votar a favor, como se anunciamos, pero non compartimos moitas das cousas que aquí se dixeron. Vou empezar pola última. E antes de decir nada, prefiero decir a postura do Partido Popular. Desde o Partido Popular queremos agradecer durante esta pandemia a labor dos médicos, dos sanitarios, dos policías, da Garda Civil, de Policía Local, de Protección Civil e dos militares. Para o Partido Popular de apoio non sobran militares, porque os militares viñeron a apoio en moitas zonas a facer controles de vixiancia e en outras a facer labores de desinfección e demais. Logo, eu creo que foi desafortunado, igual debería pedir disculpas a señora Marga, porque eu creo que non sobran militares, primeiro, porque moitos deles viven incluso no noso concello. Dito isto, nos, repito, non vamos a politizar nesta moción. Nos vamos a ser moi prácticos. Existe un problema sanitario en Poio? Sí. Hai problemas cos pediatras en Poio? Sí. Hai xente que non se está collendo o teléfono en Anafans? Sí. Que parece que en Combarro o teléfono se colle un pouco mellor e que hai menos problemas? Tamén. Que necesitamos que os pediatras que están aprobados para apoio que traballen eses dous pediatras? Sí. Que necesitamos que a xente teña asistencia presencial? Tamén. Logo, nós non nos apartamos nin disimulamos. Nos é indiferente que na Xunta este o PP, este o Bloque ou este o PSOE. Nos dá igual. Hai un problema en Poio e nós queremos que se solucione. Logo, que sucede? Que despois está a parte política. E non quería entrar neso. Vostedes sempre falan coa mesma matraca. Cando falan de educación e de sanidade é o argumentario do Bloque. Mire, canto máis operacións se fixeron na privada foi cando gobernou o PSOE e o Bloque na Xunta. Cando máis operacións se fixeron e cantos máis cartos recibiu a privada. Pero ese non é o debate. O debate hoxe é os veciños de Poio. Os veciños de Poio teñen un problema? Sí. Van a contar co apoio do Partido Popular? Tamén. Que o conten desde o primeiro momento, como fixemos sempre, non hoxe. Podemos, cando vostedes din que o Partido Popular de apoio non é constructivo e demais, resulta que somos os que máis mocións votamos a favor. E a moción de ter un centro novo en Poio, a moción de que teñamos un pediatra en Poio, que se mellore a sanidade, non é que a vamos a votar así de casualidade, é que as votamos todas as veces que a presentaron, sempre o votamos. Logo, tamén hai outra cousa. Vostedes tampouco se trata de vir aquí, instar a Xunta, non, tamén teñen que facer algo de autocrítica e mirar que o que están facendo vostedes, pois a ver se funciona ou non, ou se están facendo todo o que teñen que facer. Nos o que lle dicimos é unha cousa a todos os veciños, que nos teñen o seu carón, que nos teñen o seu lado, e o dixemos moitas veces e o demostramos con feitos. Nos non facemos o que fixo vostede fai un pouco, que anunciou un voto a favor e despois se abstuvo. Non, nos anunciamos desde o primeiro momento que íamos a votar a favor. E vamos a manter ese voto, porque se en Poio hai un problema, nos queremos que se solucione. E se en Poio hai un problema sanitario, queremos que se solucione. E se en Anafans non responde o teléfono, nos queremos que lle collan o teléfono. E nos queremos que atendan a xente de forma presencial. E nos queremos que se mellore a asistencia sanitaria, os pediatras. E por eso vamos a votar a favor. Non anunciamos unha cousa e votamos outra. Nin presentamos enmendas para disimular. Non, non.
o facemos de forma clara. E se algunha consellería ou se algunha área ten que mellorar a prestación en apoio, que o faga. Logo, eu creo que, de momento, nós non somos nada sospeitosos de poñernos nunca en perfil ante nada. No seu día, que non ten nada que ver con isto, pero é un sector moi importante, cando tuvemos que poñernos e manifestarnos en Santiago co sector do mar pola lei de acuicultura, o fixemos. E se temos que salir á rúa para defender a sanidade en pollo, o vamos a facer. Logo, nós o temos claro. Outra cousa é que non teño tan claro que vostedes o fagan. O que máis? Teño certas dudas que vostedes desexen que sigan os problemas en pollo. Porque eu creo que vostedes o que desexan é a confrontación política e pensan que isto lle vai a dar un rédito político. E mire, reflexionen, nas últimas autonómicas, todos isto, o que vostedes van facendo e todo o que intentan facer, parece que non lle do resultado. Aposten por outra cousa, aposten polo diálogo, aposten polo traballo e aposten por facer máis cousas que traer simplemente unha moción a este pleno. Logo, vostedes o que se teñen que poñer é a traballar. Lle vou utilizar unhas palabras que utilizou o señor Feijóo na seu discurso de investidura. En moitos concellos hai alcaldes que se esconden detrás de plataformas, pero a día de hoxe non poñen a disposición os terreos da Xunta de Galicia. Pero poñelos a disposición non é falar de boquilla, é compralos, é aprobar unha partida presupuestaria e poñelos a disposición da Xunta. Logo, máis autocrítica, menos charanga e menos publicidade, que nós xa sabemos que a moitos políticos do noso concello lle gusta a prensa. Xa sabemos que nos vai a tocar moitas visitas de diputados e demais, pero póñanse a traballar, póñanse a traballar. Nós lle reclamamos a Xunta de Galicia, sí, pero tamén lle reclamamos a vostedes como concello. Que é o que están facendo vostedes para que a nosa sanidade mellore no noso concello? De momento, parece que nada. Pero, lle repito, a todos os veciños de Pollo, que polo Partido Popular de Pollo non vai a ser, e que nos van a ter o seu carón, e que para nós o primeiro vai a ser Pollo. E se temos que criticar a Xunta en calquera aspecto, sea sanitario, sea en infraestructuras, o vamos a facer como xa fixemos. Non somos sospeitosos de decir unha cousa e facer outra, cousa que vostedes fixeron hoxe neste pleno. Anunciaron un voto a favor para axudar aos veciños de Pollo, para axudar ás melloras das novas tecnoloxías e, ao final, parece que non levaron a cabo e que se quedan cun perfil baixo e se absteñen. Nós non, nos vamos de cara. Votamos a favor, se nos temos, en este caso, apoiamos punto tras punto, seguramente non compartimos moita da exposición de motivos, nin a parte política que lle queren dar, pero sí que compartimos unha cousa. En Pollo hai un problema sanitario e nós queremos que se resolva. Gracias, Ángel. Bueno, procedería a un segundo turno. Por alusións. Sí, un segundo turno. Vale, un segundo turno. Vale. Un segundo turno de intervencións. Empezaríamos de novo de abaixo arriba. Silvia, se queres engadir algo. Sí, claro, home, a ver, non querer politizar con unha cuestión como a sanidade pública é un pouco complicado, porque iso é a política en si mesma, non digo partidismo, senón a política e o eterno debate que está en riba da mesa sempre do público e o privado. É dicir, está na base de calquera posicionamento político. Entón, e ademais a sanidade é un dos temas políticos que máis preocupan as persoas, pero no seu día a día, vamos, onde que se levantan pola mañán, un mesmo ou alguén do teu entorno ten esa necesidade que políticamente hai que cubrila. E pódese cubrir con unha sanidade pública de calidade ou podes estar empurrando as persoas a que vayan a unha consulta privada, a unha clínica privada ou que faga un seguro de saúde privado, que é o que está sucedendo últimamente. Comentaba tamén Ángel Molde, sacaba un dato que debe ser de 2008, do bipartito. Comentabas que canto máis concertos se firmaron coa sanidade privada foi durante a xestión do bipartito. Home, non teño aquí o dato para comparar, o dato que si teño é que no ano 2017, fai apenas 3 anos, o Sergas gastou 202,5 millóns de euros na sanidade e nos concertos coas clínicas privadas. 9 millóns de euros en Pontevedra para pagar as facturas dos hospitais privados a donde se derivan os pacientes cando unha persoa na súa casa recibe unha chamada porque está nunha lista de espera dunha operación e lle din isto vaiche tardar X meses, se vas pola privada operámote en 3 días. E obvio que calquera persoa que está doente e que está enferma pois dice que sí, e iso é totalmente comprensible. O que non é comprensible é destinar tantísimos millóns de euros públicos
a sanidade privada cando poderían estarse investindo en mellorar a calidade da sanidade pública, en contratar máis persoal, en aumentar plantilla e en aumentar a instalación e máis recursos. Vamos a ver, cando se trae esta moción é para poñer encima da mesa, como decía antes, unha folla de ruta clara con obxectivos concretos e definidos para avanzar cara a solucionar a situación. Levamos moitas mocións presentadas poñendo de forma manifesta cales son as necesidades e as carencias sanitarias que temos no Concello. Unha mesa de traballo, xa anunciáchedes que o PP votaría a favor e co consenso de todos os grupos políticos marquémonos eses obxectivos e empecemos a dar os pasos para facer realizables os obxectivos e, sobre todo, o primeiro ten que ser que o Sergas nos escoite, porque lembro que en xullo de 2019 temos unha solicitude de reunión solicitada co xerente do Sergas, que ainda estamos esperando que nos conteste, así como innumerables consultas que lles temos feito desde o Concello para que nos conteste que prazas se cubren, que prazas non se cubren, que nos permita facernos unha idea e saber cal é a situación real, non sobre as fichas e sobre o papel, sino cal é a situación real e se non chamamos ou acudimos directamente aos centros de saúde a preguntar, pois tamén a transparencia do Sergas deixa moito que desexar, pero bueno, como decía, este acordo por un acordo construtivo e empezar a traballar cara a buscar solucións. Gracias, Silvia. Gregorio. Ben, ben sabido é que a vostede non lle costa nada votar unha moción, porque xa yo teño dito varias veces, é dicir, votar a moción non ten maior relevancia, o que importa é o que hai detrás e as iniciativas que se leven a cabo. Vostedes que iniciativas levou a cabo como grupo municipal para a mellora da sanidade en Pollo? Porque cando un tema é do Concello ou non necesariamente do Concello, vostede manda notas de prensa, porque claro, aos concejales lle gusta a prensa, a vostede non. E vostede sistemáticamente está na prensa reclamando. Que reclamacións lle fixo vostede para esta sanidade tan lamentable que vostede mesmo describe? Que fixo? Que xestións? Falou cos seus compañeiros de partido? Cal foi as iniciativas que levou a cabo? Manifestouse? Non fixo absolutamente nada, verdad? Porque votar unha moción non só é mover un dedo, non ten maior trascendencia. Votar unha moción, xa lle dixen en moitas ocasións, non vale nada. A vostede non lle costa votar a favor. O importante, o teño dito moitas veces, é acompañar eso con iniciativas concretas para desenvolver accións concretas. E no tema da sanidade tan sangrante e tan notorio, é un problema tan preocupante para os veciños de Pollo que usted, claro, non se pode poñer de perfil. Bota un discurso moi bonito, estupendo, pero temos que ver que hai detrás dese discurso e que iniciativas adopta vostede para forzar a que os seus compañeiros fagan algo dunha vez en Pollo. Fala vostede do centro de saúde. Unha iniciativa que si fixo vostede, e xa yo teño dito en algunha ocasión, foi recoller firmas cando tiñamos un acordo co gerente da zona sanitaria de Pontevedra para desenvolver o centro de saúde, onde lle puxemos en riba da mesa un terreno cun acordo co propietario para desenvolver esa actuación, e vostede a iniciativa que fixo foi recoller firmas para dinamitalo. Antes, noutro punto, facía referencia a Xulo Barreiro a como vostedes xogan para dinamitar iniciativas que son beneficiosas para Pollo. Vostede ven aquí con un discurso estupendo, moi bonito, a min emocionoume, pero logo resulta que detrás as accións que levan a cabo son completamente as contrarias. E isto é moi significativo. Como vostede empezou a recoller firmas e se mobilizou para dinamitar o acordo que tiñamos co gerente da área sanitaria de Pontevedra. Polo tanto, é importante que se implique, é importante que nos acompañe, é importante que lle reclame a seus compañeiros iniciativas concretas. E creemos que Pollo non é de segunda nin de terceira. Pollo merece un tratamento polo menos análogo ao resto dos concellos, polo menos, que é lamentable no resto dos concellos, porque hai, xa que non lle gusta a prensa, me gusta ler a prensa, e hai unha nota moi significativa, teño aquí,
que fala no Diario de Pontevedra, a atención primaria estalla en Pontevedra, non va máis. Isto ilustra perfectamente a situación na que estamos. Pero que Pollo é dos peores de Pontevedra. Polo tanto, lle digo que faga algo, que non boas palabras, pero que se movilice e que reclame a Xunta de Galicia que faga algo en Pollo para mellorar a sanidade. Gracias, Gregorio. Pasamos a portavoz do BNG, Marga Caldas. 3 minutos, como todos. Sí, grazas, alcalde. Moi breve para poder contestar a todas as alusións que fixo o portavoz do Partido Popular. Mire, Ángel Moldes, eu na moción anterior me abstive porque non contemplaba a emenda, pero unha cousa é a abstención, outra cousa é facer o ridículo, que foi o que fixeron vostedes. Mire, outra cousa máis, decir que poño en tela de xuicio pola miña frase o traballo dos militares e como se eu lle digo a vostede que está poñendo en tela de xuicio os traballos dos sanitarios. A que me diría que non, verdade? Iso é o que se chama enredar. E precisamente vostede é un profesional en enredar. Decía tamén que, bueno, que vostedes están aquí, que a sanidade está desmantelada e que poden facer vostedes por ela. Bueno, dende logo, vostedes non teñen peso ni no Partido Popular ni na Xunta de Galicia, porque se tiveran peso, dende logo, terían feito algo ata agora, e polo de pronto non fixeron nada. Outra cousa tamén, nos preguntaba, que fixemos nós pola sanidade? Pois mire, eu lle vou a poñer algún exemplo a nivel de concello. Mire, o primeiro que fixemos, entre outras cousas, e lle podo poñer varios, é asumir unha desinfección que, por certo, non estaba asumindo a Xunta de Galiza, en todos os centros médicos, asumila co noso personal, asumir ese sobrecoste do personal para que todos os centros de saúde poñan ter unha desinfección, porque sabe ata agora quen estaba facendo as desinfeccións a todos aqueles pacientes que se tiñan que aislar nas salas? Pois os tiña que facer os propios profesionales dos centros. Entón, nós o que estamos facendo é a desinfección e presentamos, por parte do Concelleiro de Sanidade, se presentou unha proposta para enviar á Xunta para ver se temos a sorte de que nos revirta ese gasto, porque ao final estamos asumindo todas as competencias do Concello. Pero tamén fixemos unha cousa, igual vostede non a fixo, pero nós fomos a falar co personal dos centros médicos para ver cal era a situación, pero fixemos algo máis tamén. Non solamente fomos a falar, senón que nos preocupamos pola situación que estaban tendo neste momento os veciños de Poio. E sabe que estamos en coordinación cos 3 centros médicos, concretamente dende onde está a coordinación, que é de Anafans. E sabe por que estamos coordinados? Porque cada vez que un veciño de Poio necesita un servizo de recollida de lixo, necesita unha xestión para ir a un supermercado, para ir a unha farmacia, se coordinan con nós. Eso é un pequeno chanzo do que estamos facendo. E sabe por que estamos aquí presentando estas mocións? Porque escoitamos as demandas dos profesionais. Mellor, igual tiña que ir vostede, escoitar as demandas e trasladalas en Compostela. Eu sei que a sanidade neste momento non solamente está mal en Poio, está mal en todo o país, pero mire vostede, é triste que en Poio este peor. E vostedes terán algo que decir. E vir aquí, levantar a man, enredar, que é o que fai, enredar, logo fai cortas e pegas, enreda, ao final é a política de enredar. E mire, yo dixen antes, aquí tivemos que traer un regulamento porque o único que fai vostede nos plenos é enredar. E mire, o sinto moito, pero é o rei da confrontación e do enredo. E aquí temos que facer oposición seria, veraz e rigurosa. Entonces, poñernos a traballar de verdade. A sanidade non é unha broma. E se, por desgracia, algún de nós temos que acudir a atención primaria, o sabremos. E moitos, pois, o mellor temos familiares que os están pasando. Entonces, de verdad, o sea, non veña aquí con políticas de boas intencións. E peten tamén onde teña que petar, que é en Santiago, porque se son parte do Partido Popular, eu, mire, de verdade, se formo parte dun partido que está consentindo isto, desmantelando a sanidade do meu municipio, de verdade que rompería as siglas. O mellor igual é o que teñen que facer vostedes. Vaya rematando, que acabo... Gracias. Te rematei. Gracias, Marga. Para rematar, o voceiro do Partido Popular, 3 minutos. Marga Caldas, eu non son de dar consellos. Que vostede me diga algo do meu partido que marcharía se estuviera no partido, home, eu xa nunca iría cun partido que acompaña a Bildu nunhas listas. Logo, ese é o primeiro xa. Eu podo criticar moitas cousas das que fai o meu partido, pero que me diga que o meu partido non é bo, eu creo que é unha falta de respeto, e moito máis como digo unha persona que está nun partido que acompañou a Bildu nunhas listas, persoas que asesinaron
a moitos outros veciños de moitas outras zonas de España. Mire, presumía usted de coordinados. Moi coordinados non están. Cando empezamos agora con este problema en Pollo, saiu unha das teniente alcaldesas dicindo que non se informaba en Pollo. E resulta que o propio xerente da área sanitaria de Pontevedra chamara ao alcalde de Pollo. Logo, moi coordinados parece que non están. Despois, nos fala de que sería unha falta de respeto que eu dixera, mire, que a diferencia é que eu non dixen, como dixo vostede, que sobran sanitarios. Ao revés, eu digo que faltan, que fan falta máis, pero vostede sí que dixo que sobraban militares. Logo, ahora igual sabe que metou a pata, pero non emende. Logo, eu non lle faltei ao respeto aos sanitarios. Empecé a miña intervención agradecéndolle a súa labor igual que a dos militares. Resulta que vostedes, sendo goberno, tendo dedicacións exclusivas e demais, lle preguntan á oposición que é o que fai a oposición. Está ben? Eu sei que para vostedes a única esperanza que teñen é o que faga o Partido Popular de Pollo, porque de vostedes xa non esperen nada. Pero eu vou a decir, mire, o señor Gregorio, por exemplo, a día de hoxe, ainda están esperando, porque é outra problemática que existe en Anafans, para mellorar, por exemplo, os estacionamientos, que é unha competencia municipal e que vostedes podrían facer algo. Eu falei cos propietarios, lle dixen que se puxeran en contacto con vostedes. A día de hoxe, vostedes deso non fixeron nada. Nin ampliaron os aparcamentos, nin intentaron comprar a finca para mellorar, porque eso non é competencia da Xunta, eso é competencia súa. Igual lle molesta, pero eso tamén pode axudar a calidade sanitaria en Pollo. Porque moitos veciños, que igual eso tampouco saben vostedes, pero yo digo eu, porque eu tamén son usuario da Anafans, non hai onde aparcar. Eso, vostedes podían facer algo e comprar ese terreo, pero tampouco fan. Mire, vostedes incluso puxeron, vostede, señor Gregorio, como concelleiro de urbanismo, puxo a disposición da Xunta para ampliar a Anafans un terreo que non cumpría as condicións técnicas. Logo, eu vou dicir unha cousa. Poderíamos estar aquí cunha pelota de vostedes ou outro. Eu vou a ser máis práctico que todo eso. En Pollo hai un problema. E o que queremos desde o Grupo Municipal do Partido Popular é que se solucione. Eu, despois de escoitar as vosas intervencións, se tiña algún tipo de dúda, me quedan claras. Vostedes son os do non. Se enfadan se votamos en contra, pero tamén se enfadan se votamos a favor. Díganos o que quere que fagamos. Porque incluso lle molesta que hoxe votemos a favor desta moción, porque nos están criticando ese voto a favor. Oiga, hai que ser un pouco coherentes. Si queren que votemos no, non lo din. Xa tuveron que traer a moción a última hora e así pola porta de atrás. A votamos igual, porque para nós é un problema prioritario. Pero agora incluso lle molesta que votemos a favor de que se mellore a sanidade en Pollo. Eso é o claro exemplo que a vostedes non lle importan os veciños de Pollo, non lle importa a sanidade en Pollo. O único que fan é seguir as indicacións desde Santiago, tanto do señor Caballero como da señora Ana Pontón. Vostedes o único que queren é a confrontación política contra a Xunta de Galicia. O resto lle dá igual, e así o demostran cos seus feitos. Lle dá igual que existan problemas sanitarios, lle dá igual que haxa problemas na educación. Vostedes o único que pensan é que con isto, en vez de falar dos problemas de Pollo, se van a falar dos problemas da Xunta de Galicia. Pero para nós, este é un problema prioritario. E nós queremos que cando chamen os veciños de Pollo se lle colle o teléfono. Queremos que haxa pediatras, queremos que se incrementen os médicos, queremos ter un centro imprescindible e bo en Pollo. Pero para eso hai que ter un goberno local que traballe. E vostedes non traballan. E así queda demostrado despois de casi 25 anos no noso concello. Gracias. Isto daría moito debate, en calquera caso. Me gustaría comentar por alusións unha pequena reseña. Abriríamos outro turno. Pois non mencione no seu último turno de palabra, señor Moldes. No, eu por alusión. Vostede non me mencionou a min? Sí, pero non o mencionei no último. Usted ainda tiña capacidade de intervir. Eu non interrumpí e apechuguei. Eu tampouco interrumpí. Podo falar, alcalde? Só un minuto. Bueno, abrimos aí ese por alusións, pero entendo que pode haber máis ilusións por outro lado. Entonces, alcalde, estar... Vamos a ver. Abrimos outro turno de intervencións, 2 minutos. A ver, alcalde, eu entendo que por alusión se responde, non vexo a necesidade de abrir outro turno. Si te pide contestar por alusión brevemente... No os gusta que cierre el partido más votado. Eso no os gusta nada. No, vamos a ver. Aquí non cerra o partido máis votado. Chao, alcalde. Este é unha moción
é que, alcalde, é que non se poñen de acordo os tres partidos a ver quen é o promotor da moción e logo ningún dos tres é capaz de pechar. Por eso pechou o Partido Popular. Teñense que poñer de acordo cando presentan algo a ver quen é máis que quen. Logo parece que nin Silvia, nin Gregorio, nin Marga se poñen de acordo para ser os portavoces da moción e pechar a moción. Perdone, pero eu creo que esa é unha interpretación moi ao seu estilo, pero aquí do que se trata é unha moción que, en principio, parece que ten consenso dos tres grupos, pero se introducen, evidentemente, cuestións que eu creo que non debían de entrar no debate. O sea, eu creo que hai temas, eu non sei a que ven certas introducións no debate, cando se fala de certos referentes ou de certas organizacións ou de certas cuestións que mellor non veñen a conto, non? Eu creo que o debate debe ser centrado no problema da sanidade en pollo e evidentemente, pois claro, aquí parece que se foi a moitas máis cousas que non tiñan que ver co debate que tiña que ser. Entonces, claro, aí hai alusións. Eu creo que por alusións sí que podemos dar un turno de palabra, pero... A todos. Claro, por eso digo que é un turno de palabra, pero sería o último. E eu entendo que se seguimos dando turnos de palabra por alusións, pois podemos nos votar aquí hasta as 8 da mañá. Entonces, claro, porque as alusións todas son interpretadas. Vamos a ver, Nito, por alusións responde a palabra que se sinte aludida. Non é un turno de palabra para todos os portavoces. Bien. Turnos están agotados. Se tomamos como referencia, hai unha persona que solo pediu a palabra, Gregorio, que se entende aludido por algún tema concreto. Ti tamén estás aludida. Tamén. Claro, entonces haberá algunha persona máis. Eso é a dificultade de cando se... Alcalde, eu renuncio a miña... É igual, que máis dá? O BNG non se sentiu aludido. Renuncio ao meu turno. Sí, Silvia. Sí, nada, moi brevemente, como ten que ser a intervención por alusións, fixo referencia a Moldes a unha teniente de alcalde que manifestou a disconformidade con que a Consellería de Sanidade non compartira co Concello de Poio de xeito formal os datos e as medidas de restricción que se iban a implantar. Si eso se considera meter a pata, pois decirlle que esa pata vaise meter as veces que faga falta, si é para demandar máis información e si é para demandar a falta de transparencia tanto da Xunta de Galicia como da Consellería de Sanidade. O Concello de Poio entrou nas reunións telemáticas onde puntualmente se vai dando conta dos contaxiados e dos seguimentos que temos no noso Concello na semana seguinte despois de que o venres 11 se publicaran no DOGA as restriccións para o Concello, cando hai outros municipios do noso contorno que están participando nesas reunións sin ter implantadas as restriccións. E aproveito tamén para decir que consideramos que eses datos teríanselle que estar facilitando absolutamente aos 313 municipios de Galicia que puideran saber cantas persoas contaxiadas de coronavirus teñen os seus concellos, como vimos dicindo moitos equipos de goberno de moitos municipios, dende que comezou o estado de alarma, que era inconcebible e inadmisible que non puderamos ter os concellos esa información que nos é tan útil e si se lle estea trasladando á prensa e non se lle estea trasladando de maneira formal aos concellos. Comparto. Sí, alcalde. Gracias. Damos por rematado o debate, vamos a proceder á votación. Votación da moción. Alcalde. Procedemos á votación, cerramos o debate e creo que... Non se pode falar? Vamos a ver, un turno de intervención, unha persona que se sentiu aludida, pois contestou, eu creo que o debate está rematado. Creo que cada un... Na súa exposición, eu creo que, oye, tamén nos aludiu a nós e me gustaría facer unha pequena aclaración. Non de maneira directa, Ángel, non. Eu creo que cada un explicou... Sabes perfectamente que non te podes dar por aludido. Deixemos de enredar. Creo que cada un explicou ben a súa postura, creo que está máis que debatido, creo que todos coincidimos que hai un problema de sanitario en pollo. Alcalde, o que resulta curioso é que a única concelleira que ten un único concelleiro pode falar
e o portavoz que representa a 8 concelleiros se lle nega a palabra. Eso demostra un pouco a democracia que temos neste concello, pero non pasa nada. No, eu creo que máis democrático que isto non sei se pode ser. Eu me gustaría estar... Bueno, non vou a dicir nada porque igual me paso, pero dende logo aquí por democracia non vai a ser. Eu creo que é cuestión de eficacia de onde se din as cousas. Eu creo que quedou claro. Hai unha persona que ti aludes por unha información, esa persona ten dereito a explicalo. A ti non... Vamos a ver, alcalde. Perdón, a ela, ela a ti non te... chamar ao alcalde dun concello non é unha información ou non unha forma formal, me parece que é unha... Pero vamos a ver. O máis respetuoso. Vamos a ver. Logo, non sei se vostede... A ver, Ángel, non vamos a ver. Pero realmente hai unha alusión. Seamos serios, por favor. Despois, vostedes parece que despois lle molesta cando falamos dos tres alcaldes. Non ten turno da palabra, por favor. Vamos a ver. Non sei se o ten vostede. Eu o que creo é que esa alusión a faz ti interesadamente para provocar, evidentemente, para provocar debate, provocar certa tensión, que non sei por qué, pero sacaste eso, cando realmente a cuestión foi tan sinxela que, efectivamente, Silvia fai unhas declaracións cando a min ainda non me chamara. Posteriormente chamou, pero si é certo que hasta que se empezaron a ter as reunións os señores de Sergas, o señor xerente, o señor conselleiro... Señor alcalde, si sigue falando está deixando peor, porque si simplemente concretamos as horas, a que hora o chamaron a vostede? Ángel, estás interrompindo, me parece unha punta de... A que hora o chamaron a vostede, alcalde? Pois non recordo, hacia mediodía. A que hora o chamaron? Hacia mediodía foi. Parece escandaloso. A mediodía. E vostede sabe a que hora puxo Silvia Díaz ese comentario? Ás 6 da tarde. Logo, se o chamaron a mediodía, a ver, pero vamos a ver. Pero vamos a ver, e iso que terá que ver? Creo que hai que facer unha chamada a orde. Vamos a ver, eu creo que é tan sencillo como que é unha chamada que eu non trasladei directamente, que se trasladou a unha hora distinta, pero que non hubo ninguna intención de ocultar información ni nada. O que sí é certo é que hasta que se empezou a funcionar como comisión, os señores do Sergas non enviaban, hasta que se empezou a queixar os concellos, o noso incluído, non enviaban, agora sí, hai que reconocer que o están enviando porque é o que teñen que facer, non enviaban datos. E na primeira fase da pandemia, ni un solo dato deron ao concello, polo menos de Pollo, ni un solo dato. O Concello de Pollo se tuvo que ir informando e sabendo as cousas entre os veciños, pero ni un solo dato enviou os Sergas a te. Solo foi... A vostede a que hora o chamaron? No, a que hora o chamaron a vostede? Nunca. Aí non chamaron? Hasta ese chamaron día para informar dos números de casos positivos en Pollo? No, pero vamos a ver. Alcalde, por favor. Eu creo que está cerrado. Non llevo a seguir insistindo ni explicando porque este parece que entende solo que o que lle interesa. A chamada non ten nada que ver coas declaracións. É unha chamada que se fai en un momento que está, digamos, fora do debate con respecto a Silvia. Silvia fixo correcto, e punto, fai unhas declaracións, pero a min a chamada está en ese punto onde ela fai unhas declaracións e o xerente chama a unha hora que nós habíamos pedido a información que se nos enviara por escrito e non se enviou. E si chamou, pero chamou en ese momento, digamos, de intermedio onde esa persona, esa compañeira, fai unhas declaracións que para min son correctísimas. Pero tamén valen para que neste caso a xerencia e os Sergas se empeza a poñer as pilas e informe correctamente aos concellos, que aínda podría ser mellor a información. Aí coincido co que di a compañera Silvia. Ainda podría ir máis alá, pero bueno, é un debate que non creo que sean horas de dicilo ahora, porque é moi fácil dicir os números, teñen 56, e punto. E hasta aí chegan os datos. Bueno, eu creo que o debate está cerrado, cada un que opte o seu voto en consecuencia e procedemos á votación. A secretaria irá chamando para votar. Nós estamos a favor, Se hai unanimidade, entón recóllese por unanimidade e pasamos á seguinte moción. Ben, recordarvos que a secretaria tamén me apuntaba antes de empezar o pleno que, como sabedes, a partir das 12 entramos en un día diferente ao que empezamos e a opción é continuar
e a secretaria recollería os acordos que se tomen a partir das 12 como o día seguinte xa, que evidentemente estamos xa no día seguinte. Vale, simplemente para aclarar. Secretaria, cando queiras. Hoy se elevaba a consideración de la Comisión Informativa de Urbanismo y se dio cuenta, sí, se elevó a la consideración de Comisión Informativa de Urbanismo el informe de aprobación definitiva final do Plan de Mobilidade Sustentable. Someto a consideración al alcalde del concejal de área de urbanismo si desea someter por motivos de urgencia la aprobación del plan a pleno. Sí, neste caso Gregorio, tes a palabra. Sí, a ver, eu creo que sí, é importante, porque é importante ter o documento actualizado, se plantexan uns pequenos cambios que creemos que deben ser aprobados para remitir tamén a Diputación en plazo. Entonces, esto necesita votación. Ratificar urgencia, sí. Para a urgencia, iremos chamando, a secretaria irá chamando e pasamos a votación. Se acorda a urgencia, se inclúe no orden do día. Se procede, por tanto, a la votación de la urgencia de la inclusión en el orden del día de la aprobación del informe final definitivo del Plan de Movilidad Sustentable. Agis Gómez Gregorio vota A favor. Barreiro Lubián Xulio vota A favor. Pesada Lórez Chelo vota A favor. Caldas Moreira Marga vota A favor. Cochón Castro Rocío vota Abstención. Díaz Iglesias Silvia vota A favor. Domínguez Álvarez Manuel vota Domínguez Álvarez Manuel vota Oye. ¿Perdón? Abstención. Gracias, Manuel. Fernández González Rosa vota A favor. García Freijeiro Marcial vota González López Mariche vota Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis vota A favor. Moldes Martínez Ángel vota Abstención. Muiños Balea Cándido vota Abstención. Pereira Martínez Sergio vota Abstención. Rodríguez Alonso Raquel vota A favor. Torres Balea Natividad vota Abstención. Sobral Fernández Luciano vota A favor. Pues 9 votos a favor de ratificación de la consideración urgente del expediente frente a 8 abstenciones. Ten a palabra Gregorio como ponente da Comisión de Urbanismo. Gregorio. Bueno, o que se trae aquí é a modificación dos puntos concretos que foron requeridos por parte da Diputación, con basicamente son erros ou mapas que referenciaban viales como provinciales e que non eran provinciales, que eran da Xunta e demais. Hai esa fase de corrección de erros e logo hai a inclusión dunha ficha a maiores que son para poder darlle tratamento a aqueles núcleos de carácter tradicional. Isto nos dou pé a facer a solicitude da axuda europea de cara a aquel proxecto de empedrado no Subiño. Bueno, pois estos son os temas que se modifican con respecto ao que se había aprobado.
nós cada vez que atopemos unha orden, unha convocatoria e que necesitemos facer algún axuste para conquerir con máis posibilidades esa convocatoria e obter de maneira máis fiable fondos europeos, o vamos a facer. E neste caso matamos dos páxaros dun tiro, correximos os erros que nos plantexan dende Diputación en canto a congruencia do documento e incluímos esta ficha maiores que nos ven ben a hora de conquerir os fondos europeos. E pouco máis teño que decir. O Partido Popular estuvo vendendo a súa moto particular co sentido único da barca, lle viña moi ben mediáticamente, porque ademais o artellaba aí con polémica en Pontevedra, a Reina Victoria, eles van ao seu, a realidade, se non nos dá razón, a inventamos, o que nos tocou lidiar con este Partido Popular, que cando ten que inventarse unha realidade non ten o maior problema en facelo. Non se toca en absoluto a ficha correspondente ao tema da barca, polo tanto non hai ningún proxecto orientado para a dirección única da barca, non hai ninguna iniciativa nese sentido, non hai nada que supoña a alteración do sentido único na barca. Está exactamente igual co que se aprobou inicialmente, que é un compendio de moitas propostas en moitos sentidos e que establece moitas posibilidades de actuación en materia de mobilidade. O PP lle ven ben generar esa polémica, pero ademais é unha polémica completamente estéril, absurda, porque ademais o vial é competencia da Xunta, é dicir, o Concello nunca tería potestade de generar unha dirección única nun vial que non é noso. Pero bueno, eles siguen con esta matraca, tensionando os veciños, generando incertidumbre, ao mesmo tempo a ver se desgasta un poquinho o Concello, e, bueno, esa labor que a se lle dá tamén de enfangar o terreno de xogo. Gracias, Gregorio. Abrimos turno. Silvia. Sí, pois moi breve. Trátase desas modificacións puntuais que acaba de explicar Gregorio. Ten todos os informes dos técnicos pertinentes e vamos a votar a favor, non se trata máis que de eso. Gracias, Silvia. Gregorio xa falou, por tanto, Marga Caldas. Sí. Nada, moi brevemente, eu creo que xa quedou perfectamente explicado. É unha modificación puntual que se vai a facer por unha serie de erros. Tamén están aí os informes favorables, tamén van a permitir que podamos acceder a axudas. Eu creo que está moi concreta a información, o sentido de traer este punto ao pleno, e calquer outra cousa que se poida aportar, eu creo que xa que saia do concreto, do conciso e o que traemos aquí, pois é ganas de enredar. Pero, bueno, hai moita xente que se lle dá moi ben enredar, entonces, bueno, iso xa queda na acción de cada un. Gracias, Marga. Portavoz do Partido Popular. Sí, desde o Partido Popular, pois, vamos a manter, como xa fixemos na súa aprobación inicial, no seu día, o voto en contra a este plan de mobilidade polo tema do sentido único da barca. Quen escoite falar aos compañeiros de corporación, parece que o Partido Popular inventa as cousas ou non existe. Por suerte, este documento é un documento que está escrito, por sorte, porque senón, incluso, moita xente podría pensar, incluso chegarlle a creer, tanto que di o concelleiro de Urbanismo como a concelleira de Seguridade, de que todo o que di o Partido Popular se inventa. Bueno, pois isto é unha ficha que existe nese plan de mobilidade e que nos, no seu día, se anunciamos que queríamos que se tuvera contacto, en este caso, con todos os colectivos, non con algúns, que se falara cos veciños, pero eso é unha ficha que está nese plan de mobilidade. E mentras esa ficha este nese plan de mobilidade para poder, en este caso, crear ese sentido único na Ponte da Barca, na Avenida da Barca, pois nós o que vamos a facer é manter ese voto por coherencia, porque xa fixemos a primeira vez. Resulta curioso que se chega a decir que non existe, que o inventa o Partido Popular, xa se dixo no seu día. Por sorte, como donde hai documentos, as palabras xa pouco efecto fan, e aí, nese documento, sigue aparecendo unha ficha donde se mantén a intención de convertir en sentido único pois o que é a Avenida da Barca. E nós pois mantemos ese voto en contra. Eu creo que isto é posicionar a cada un dos grupos
o que é a súa intención. Vostedes poden ter unha intención de crear un sentido único na Avenida da Barca, seguramente podrán estar acertados, nós non compartimos, igual estamos equivocados ou non. Pero de aí a decir que parece que nos inventamos todo, eu creo que hai algún treito. Desde logo, o noso compromiso é claro. Mentras a situación é a que está sendo na actualidade, desde logo, nos vamos a votar en contra dun plan de mobilidade que contempla unha ficha de manter o sentido único na Barca. E se iso é mentira, vostedes fagan a afirmación e nos, pois, simplemente demostrar o documento, mostralo, onde aparece a ficha e a intención, en ese caso, que ten ese estudio para o que é a Avenida da Barca. É así de simple e así de sincero. O que non podemos facer é decir unha cousa e despois, cando temos desconfianza de que os veciños non poden estar moito pola labor e que ora coincide coa problemática que existe no Concello de Pontevedra e que os veciños ainda se lle preocupa moito máis, decir, bueno, que eso non é así ou que non existe. Non, a ficha está aí, é unha ficha que calquera persoa, ou incluso se alguén ten intención de vela, nos lle poñemos a súa disposición sin ningún tipo de problema, e está claro cal é a intención desa ficha de poñer o sentido único na Barca. Logo, hai que ser valentes. Igual vostedes acertan é unha medida correcta, pero que non podemos é estar na misa, tocar a campana, levar o santo e botar os fogos. Logo, todo non é posible. Logo, nos mantemos o noso voto. Mentres aparezca nesa ficha o sentido único da Barca, o Partido Popular de Pollo vai a votar en contra. Ben, abrimos un segundo turno. Si hai a intención. Sí. Bueno, estar na misa, levar o santo e botar os fogos, ti o podes facer perfectamente, non é ningún problema. Simplemente unha cousa despois da outra. Con respecto á ficha, ti mesmo, bueno, non se modifica tal ficha, vale? Por lo tanto, está claro. Pero nesta ficha di moitas cousas. Este plan de mobilidade está feito por expertos en mobilidade que propoñen un compendio de ideas para resolver moitos problemas. Por exemplo, tamén fala dun carril bici na Ponte da Barca, tamén fala dun itinerario peatonal, tamén fala da importancia que ten de facer unha alternativa viaria para dotar de seguridade ese entorno, tamén fala da importancia que tería circunvalar a Ponte da Barca e a zona da Barca para que non este sometido a tanta presión de vehículos e para que non pase o que está pasando frecuentemente, ainda recentemente atropelaron a unha persona. É dicir, o plan de mobilidade di moitas cousas, pero a vostede lle interesa poñer en valor unha determinada para generar unha incertidumbre e generar un debate absurdo. Aquí se plantexan moitas solucións. En esa ficha fala de moitas alternativas. E, por exemplo, fala de generar o vial do Vao, que a Xunta ten paralizado, para circunvalar ese entorno e generar uns fluxos de circulación moito máis seguros, compatibles coa vivencia do propio lugar, compatible cos negocios do lugar, compatible co funcionamento do propio entorno, porque na actualidade está sometido a tal presión de tráfico que é completamente unha tolería. Ben, entón plantexa unha serie de iniciativas e de compendios moi amplios, moi amplios. Vostede omite a parte que non lle interesa. Pero en calquer caso esa parte non está en debate, non se trae a aprobación esa parte. Se traen as partes que se modifican. En calquer caso, como lle decía antes, non ten maior problema, porque os xestores dese vial son vostedes. Por lo tanto, nós non podemos decidir, inda que fóramos tan malvados que estamos escondendo no caixón unha iniciativa para enganar os veciños e traer un proxecto que de repente peche esa rúa, non podemos facelo. Inda que fóramos tan malvados como vostede di, non poderíamos facelo, é imposible, porque é un vial que depende da Xunta de Galicia, non depende de nós. Pero en calquer caso, lle insisto e repito, non hai ningunha iniciativa nese sentido. Lle digo máis, estamos diseñando un anteproxecto para remitir a Xunta de Galicia para mellorar a accesibilidade e a seguridade dos peóns e dos propios vehículos nese entorno, a Barca, Andurique e Porteliña, para remitir a Xunta para que cofinancien nas mesmas condicións que fixo con Sanxenxo un proxecto de mellora integral desa zona, porque aquelo é unha verdadeira tolería. En ese programa, xa yo anticipo, non se prevé ni se planifica
ningunha dirección única, vale? Porque eso sería un suposto de futuro cando haya alternativas fiables e viables que permitiran, en ese momento se estudiaría se é conveniente ou non é. Pero non está aí dicindo que o Concello de Poio vai a facer iso. Vostede o sabe perfectamente. Moi ben. Pasamos á votación do proxecto. Pajís Gómez Gregorio, por favor. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lores Chelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. En contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra. González López Mariche. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea Natividad. En contra. Sobral Fernández Luciano. A favor. Bien, pues Queda aprobada por 9 votos a favor, 8 en contra. efectivamente, gracias, alcalde. E, se non me equivoco, e se non era a secretaria que o aclare, creo que non hai mocións máis urxentes. No. Alcalde, hoy daba traslado con la conformidad del concejal de nuevas tecnologías, como en el punto anterior, de que ayer finalizaba el plazo, Sí. y se comentó también en la sesión de trabajo de portavoces de la semana pasada, que finalizaba el plazo, ayer finalizó el plazo de participación pública del proyecto de ordenanza reguladora de administración electrónica, por si, por razones de, de agilidad y operatividad, para no demorarlo hasta el próximo pleno, si se podía someter a consideración, y de la misma forma, solicito, alcalde, que sea el concejal de área el que decida si eleva el expediente por urgencia. Sí, por favor. Sí, sí, Xulio, podes intervir un momento, sí? Sí, eu creo que dadas horas que son, se vai a suscitar debate, deixámoslo para a próxima sesión. No, Non sei. Xulio, estamos de acuerdo, podes presentalo, votamos a favor. Sí, eu creo que salirá por unanimidade. Sí. Ahora é a aprobación definitiva. Se é así, pois sacamos o trámite do medio. Sí, sin problema. Se estamos todos de acordo, facemos así. Sí. De acordo. Ben. Sí, completamente de acordo, sí. Tanto para urxencia como para aprobación da iniciativa. Aproba a urxencia. Non sei se vale a rapidez. Entonces, hai unanimidade de urxencia e se recolle tamén a aprobación Inicial, en este inicial caso. Eso é, inicial. Bien, entonces este expediente queda resolto. Non sei se hai algunha moción máis urxente. Non se pronuncia ninguna moción. Rogos e preguntas. Tampouco se propoñe ningún rogo, ninguna pregunta. Entón, damos por rematar. Sí, perdón. Ten máis, Rocío, creo que... Sí, non vi, non a vexo ahora, non. Sí, temos. Sí, Rocío. Temos dúas preguntas. Sí. Vamos a ver. Trasladamos a pregunta sobre por que non se informou aos colectivos sociais do Concello de Poio, nin por email, nin doutro xeito, das medidas adoptadas polo COVID-19. A los colectivos nos informó. Disculpa, Rocío, por favor.
¿Por qué no se informó a Sí. los colectivos? Por que non se informou os colectivos sociais do Concello de Poio, nin por email, nin de outro xeito, das medidas adoptadas polo COVID-19? ¿Se refiere a las medidas suplementarias del ayuntamiento? Sí, sí, sí. Esas. Ok. Perdón. Esta é unha pregunta que trasladamos dos propios colectivos. Bueno, eu podría contestar. Eu creo que se informou correctamente a través de todos os medios, tanto Facebook como do Concello, que os colectivos que utilizan locales municipales, instalacións municipales, están informados porque de feito as actividades se suspenderon, entendo que todo o mundo sabía que había que tomar esas medidas. Hombre, non sei. Si é certo que os correos electrónicos individualmente non se enviaron, pero que si información aos colectivos que utilizan Casa de Cultura, centros municipales, todo o mundo sabía que se tomaban esas medidas e que esas actividades todas quedaban suspendidas. E así quedaron suspendidas, evidentemente. Entendemos que a información entendo que foi a correcta, pero bueno, evidentemente se mide si non Bueno, se es una reclamación que hacen las asociaciones y nosotros la preguntamos y trasladamos. De acuerdo, recolle esa pregunta. Vale, a segunda e última, queren saber cales son os motivos polo que o Goberno Municipal non contesta ningún escrito presentado pola Asociación AVCR de Combarro, así como tamén pasa con outros colectivos. Inda que parecía ser que o Concello contestaba todos os escritos. Hoxe xa demos conta dunhas Rocío, cuantas. disculpa, ¿Vas ¿podría a repetir remitirlas el por nombre? escrito, Rocío? As asuntas por escrito ou solo queda recollida? É que como é tan breve, No, eu entendo que recolle a pregunta. hai unha grabación, quero dicir. No, antes, Se fose antes, sí, os motivos polos que o Goberno Municipal non contesta os escritos presentados pola Asociación AVCR de Combarro, e así como os escritos presentados por outros colectivos. Vale, gracias. Alcalde, ¿puedo preguntar algo más? Sí. Rocío, disculpa, ¿cabría la posibilidad de que pudieses precisar en qué ámbito para poder después dirigir esta pregunta al área correspondiente? Todos los escritos, son todos los escritos, quiero decir, que no se contestan, Paula. Bueno. No es uno en concreto, son los escritos que presenta la asociación en concreto, esta asociación en concreto y otras asociaciones. Gracias. Alguna pregunta máis? Non hai máis preguntas. Vale. Disculpad, me he despistado. En la parte de actividad de control estaban a disposición de todos los miembros de la corporación desde el momento de la convocatoria las resoluciones de alcaldía desde el 22 de julio al 22 de septiembre de 2020 y está incluido también entre la información puesta a vuestra disposición el estado de ejecución de acuerdos precedentes. Si así lo demandáis, bueno, pues le doy lectura al mismo, salvo que pues se conozca y se dé ya por los miembros corporativos ya por enterado de su contenido.
Yo creo que no es necesario, pero ¿qué opinen los demás portavoces? Le doy lectura, sin ningún problema, alcalde. Por nuestra parte no hai problema, Paula? Sí, E pola nosa tampouco, Paula. A documentación se envía, o sea, todos os grupos entendo que tendes a documentación. Sí. Estaba desde la convocatoria, el estado Vale. de ejecución. Bueno, se houber algunha dúda a respecto de algún dos asuntos do pleno anterior, pois aclaramos, e non damos por rematado o pleno. Moitas Algo máis? gracias, boas noites. Boas noites. Boa noite, Buenas moitísimas noches. gracias, boa noite. Casi días. Rematamos o pleno cando son no meu reloj as 12:15 da noite. Moitísimas gracias a todos. Hacemos récords. Sí, histórico.